¿no? Parece, los micros parece que nos están apuntando. Sí, ahí, sí, no, o puxei un pouco, porque senón... Bueno, va a ser informar porque no se va a tocar el himno. Ajá. Perfecto, pois benvidas e benvidos, benvidas sobre todo ao grupo de estudantes que estivestes facendo estes días este campus de emprendemento que continúa hoxe con estas xornadas. Espero que a experiencia ata agora vos este resultando grata. Xa vistes a parte teórica, tuvestes a oportunidade de coñecer iniciativas empresariais in situ dentro da sede das propias empresas e agora vamos a dedicar esta mesa a trazarvos unha ruta, un camiño que esperemos que vos axude a dar ese salto dende o entorno académico da universidade, ese entorno protexido e ese entorno tan enriquecedor que agora estades a vivir, para o entorno profesional. Vamos a facer ese camiño pensando nunha sucesión temporal, lineal, pero que saibades que ese camiño non é lineal e que é frecuente voltar á universidade cando precisamos a recoller coñecemento e competencias que nos van a axudar na nosa vida profesional, sexa esta por conta allea ou por conta propia, a través de un proxecto de emprendemento. Quería presentarvos, entón, en primeiro lugar, a Charo García, da área de orientación laboral e emprego da Universidade de Santiago de Compostela. Ela é licenciada en Pedagogía, di que hai máis tempo do que lle gustaría, pero que os seus intereses que empezaron na educación especial se foron dirixindo a través da súa vida profesional cara a orientación laboral, ámbito no que está especializada con máster da USC en Organización de Servicios de Orientación Profesional. Dende 1998 é orientadora laboral na área de orientación laboral e emprego da Universidade de Santiago de Compostela e traballa no apoio e asesoramento das universitarias e universitarios no seu camiño de incorporación á vida laboral. Este sería, digamos, a primeira oficina de referencia que queiramos que teñades para poder abordar con éxito esa transición. Charo, cando queiras. Hola, pois, en primeiro lugar, pois moitas grazas a Eva López, a Woman Emprende, a Carme pola súa presentación, por estar hoxe aquí. Bueno, para as que non coñezades, o mellor non te dá deña de referencia da área de orientación laboral, o obxectivo noso é desenvolver accións de orientación, de formación, de información, coa finalidade de aportar recursos, ferramentas, apoio, asesoramento, pois nese paso, nesa transición da vida académica, de rematar o grao, os estudos, á vida laboral. A nosa oficina, a nosa
A área vai dirixida tanto a recén tituladas como a estudantes de últimos anos. En orientación, o que facemos son, basicamente, ou principalmente, unha das nosas actividades diarias son as entrevistas individuais, entrevistas de orientación, as que falamos de moitas cousas, dende o que ir planificando, ir debullando o que pode ser o proxecto vital profesional, os intereses profesionais que se ten, ir marcando uns pasos a dar para chegar a eses obxectivos, ferramentas de busca de empregos, saídas profesionais, todo o que pode ser as dúbidas que vos poden xurdir, é que estou rematando ou acabo de rematar e non sei moi ben que facer agora, que camiño seguir, alternativas que podemos atoparnos á hora de rematar os estudos. Dentro de orientación temos tamén un proxecto mentoring, que a convocatoria vai ser inminente, no que é un programa no que temos unha parte tamén de orientación, pero que basicamente o que se trata de poñer en contacto a universitarias, universitarios con profesionais, para que a través da súa experiencia lles poidan axudar, lles poidan un pouco introducir en que a empresa, que pasos deron para chegar onde están. Eso, en calquera caso, se en algún momento queredes que falemos un pouco máis en concreto, falamos. Temas de información profesional, as demandas a través de teléfono, de correo electrónico son constantes, sobre todo moitas en relación a como facer o currículum, temas de mobilidade, temas de prácticas, tanto a nivel autonómico nacional como no estranxeiro, cuestións concretas, son mellor relacionadas con emprego público, este tipo de cousas. Temos un boletín de información profesional mensual que se manda a través de todos os decanatos, con moita información, moitas novas, ofertas de emprego, cursos, prácticas, de todo un pouquiño. En relación co tema de formación, traballamos en actividades de formación para a empregabilidade, tanto talleres, charlas que damos nós directamente, as orientadoras, sobre todo o que máis nos demandades, por exemplo, son temas de currículum, son temas de programas de prácticas, pero tamén facemos módulos de orientación laboral para a empregabilidade, módulos nos que se compoñen de distintos seminarios que van tamén o que vos comentaba, de currículum, prácticas profesionais, pero tamén de marca personal, de redes sociais, de habilidades profesionais, habilidades de comunicación, emprendemento, evidentemente, mesas de expertos para que profesionais nos poidan falar de saídas profesionais de unha determinada titulación. O ano pasado, este curso pasado, foi un curso no que empezamos a poñer en marcha estes módulos de empregabilidade, foron dirixidos en concreto a determinadas titulacións, porque foi así un proxecto piloto. Para este curso xa ímolo estender un pouco máis, xa vai a ser por áreas. Área de saúde, área de ciencias sociais e xurídicas, área de experimentais. Despois tamén, en temas de formación, hai facultades que dentro das súas actividades tamén nos demandan charlas sobre unha determinada temática e demais. E, por último, tamén, evidentemente, somos área de orientación laboral e emprego, tamén temos a nosa actividade relacionada co emprego. Na área de orientación laboral facemos difusión de ofertas de traballo, non facemos intermediación, non somos axencia de colocación nese sentido, entón o que facemos é difusión de ofertas de emprego. E dende o ano pasado dimos un paso importante que queríamos
apetecíanos dar, que foi poñer en marcha unha plataforma de emprego, a plataforma de emprego da USC, a través da cal fomos unificando un lugar específico dentro da página web da universidade no que se foran centralizando todas as ofertas de traballo, pero tamén é unha plataforma na que, aparte de poder consultar ofertas de traballo, pois subimos recursos relacionados coa empregabilidade, eventos de interese, hai unha newsletter tamén semanal que vos chega todas as semanas con moita información, e é unha plataforma na que tanto titulados como estudantes pois poden, da USC, poden inscribirse, piden as credenciais da universidade, contraseña, correo electrónico, simplemente con iso pois xa vos podedes rexistrar. E basicamente, é o que, en rasgos xerais, é o que facemos na área de orientación laboral. Moitas gracias, Charo. Eles non son a Axencia de Colocación, pero que sin é a Axencia Local de Colocación e o departamento que representa hoxe Rubén Anido, do Concello de Santiago. Ele é técnico de emprego, ten máis de 15 anos de experiencia. Temos a sorte, ademais, de que eses 15 anos foran casi sempre traballando para nós, traballando para o Concello, e el ten desenvolto funcións profesionais moi diferentes dentro dos programas de emprego, tanto de orientación, de investigación de mercado, atención tamén a persoas desempregadas, programación de actividades dirixidas. Entonces, bueno, pues dende a súa experiencia, agora mesmo como técnico do Centro de Excelencia Tecnolóxica en Emprego e Coñecemento do Concello de Santiago, contanos un poquinho que lle podemos aportar dende o Concello a este colectivo universitario. Ben, pois nada, bo día a todas e a todos. Antes de nada, agradecer o convite. Bueno, como comentaba a Carme, digamos que somos a área de emprego do Concello de Santiago, non? Quizáis alguén de vos xa vos soe un pouco a área de emprego do Concello de Santiago, ou quizáis vos soe algún dos nomes, por decirlo así, casi como marcas comerciais que temos. A que me refiro? A Axencia Local de Colocación, non? Quizás a máis coñecida, ten unha páxina web na que podes entrar e podes ver un pouco que o que facemos é xestión de ofertas de emprego, difusión de ofertas de emprego a través dun boletín semanal todos os luns, e despois diferentes cursos de formación e programas de apoio na búsqueda de emprego que imos desenvolvendo dentro da nosa área. Despois tamén hai outro, podemos chamalo programa, que é o Talentia, ao que me referirei despois seguramente, o Talentia Summit, que imos telo agora en novembro, que é un foro de emprego, non? Aí tamén se mezclan un pouco todo este tipo de cuestións de intermediación laboral, orientación laboral, etc., non? Favorecer o coñecemento do mercado laboral da cidade. E digamos que o proxecto máis recente viría sendo o CESTEC, non? Que ten un nome así longo, que acaba de dicilo Carmen, entón xa non vou repetir, e digamos que comezou a finais do ano 2019 e ven sendo un marco para diferentes actuacións de dinamización do mercado laboral. É unha iniciativa de emprego que o que busca é digamos, contribuir á xeración de emprego, dun emprego dentro dos parámetros de inclusión, de calidade e tamén de innovación, e tamén favorecer ou mellorar os procesos de xestión do talento nas empresas. Neste sentido, pois, do que se trata é de favorecer o que é a captación e a retención do talento e tamén o desenvolvemento do talento. Moitas veces, cando se fala da xestión do talento, basicamente ven sendo xestión de recursos humanos, ou cando falamos de talento, nos estamos referindo ao que comúnmente veñen sendo as competencias, as competencias que temos todas as persoas, persoais, profesionais, etc. O elemento central das actuacións do CESTEC, destinatarias finais, por decirlo así, son as persoas, que é o elemento central de toda a organización. As persoas, as traballadoras, son as que crean riqueza, e esa é a onde nos direccionamos. É verdade que moitas das actuacións que facemos chegan, por decirlo así, indirectamente. Son, o que dicía antes, un marco de cuestións que buscan favorecer esa xeración de emprego de calidade. Entón, por referirme brevemente ao tipo de actuacións que desenvolvemos, en primeiro lugar, o proxecto, digamos, comezou buscando xerar unha rede de empresas e institucións da cidade. Actualmente, digamos, que veñe sendo un medio cento de empresas e institucións como a propia universidade, que o que busca é ser unha ferramenta de colaboración, de comunicación de iniciativas, etc. Despois,
A outra idea é xerar coñecemento, non? Xerar coñecemento, favorecer a difusión de propostas innovadoras no ámbito do talento e do emprego e valorizar iso. En canto a este tipo de cuestións, está sobre todo o tema de difusión de iniciativas. Tamén temos unha página web e unhas redes sociais de cestec.com e fixemos algúns estudos que nos serven de diagnose para poder desenvolver outras actuacións nós ou outras entidades que lles poida resultar de interese. O ano pasado fixemos un estudo sobre a xestión do talento no que, contactouse con unhas 500 empresas. Finalmente, o estudo realizouse con 185 empresas, todas facturando máis de 1 millón de euros, digo, para que teñas un pouco a referencia de que tipo de empresas eran, para que nos deran un pouco a súa visión sobre o tema do talento e como xestionaban eles os recursos humanos, non? Nese sentido, deronnos diferentes claves que nos permiten poder planificar outro tipo de actuacións. E tamén no ámbito da xeración do coñecemento, o ano pasado tivemos unha iniciativa que era uns estudos, uns premios sobre estudos académicos sobre a temática do emprego, xestión do talento, etc. Favorecer que o estudantado desta universidade, estudantado e persoal investigador, traballara estas temáticas, tamén para xerar coñecemento, propostas innovadoras, etc. O ano pasado, digamos que as categorías que habían eran para persoas de traballo fin de grau, traballo fin de máster, tamén teses de doutoramento e persoal investigador. Houve, finalmente, 6 candidaturas que foron premiadas no ano pasado. Neste ano, aínda non sabemos se vai convocar edición agora ou non, pero tamén é unha iniciativa que temos previsto continuar. E despois a terceira liña sería, indo un pouco máis ao concreto, promover proxectos e realizar actuacións concretas. Promover proxectos ven sendo facendo solicitudes de proxectos europeos relacionados co ámbito do emprego. O ano pasado presentáronse varias candidaturas, algunhas delas tamén en colaboración coa Universidade de Santiago, e despois fixemos actuacións, estas sí, xa máis próximas ás persoas, por decirlo así, ou máis visibles nese sentido, como este mesmo ano, un ciclo de xornadas sobre o talento, chamamos así, o talento como motor do crecemento, no que convocábamos a varias empresas para ter unha charla moi próxima con un grupo de persoas no edificio Cersia. Digamos que nesas charlas tratábase un pouco de dar a coñecer a empresa, pero sobre todo que tipo de competencias, que tipo de perfis buscan, como son os seus procesos de selección, facer incluso simulacións de entrevistas reais para ver o xeito en que eles a realizan. Este ano, digamos que nos últimos meses estiveron Finsa, Gadisa, Begalsa ou Bricomar. O proxecto, por último, o proxecto máis maior, o máis grande que temos é o Talentia Summit, que é o que me refería antes. Despois, quizás me estenderei un poquinho máis, que é o que imos ter agora en novembro, que é un foro de emprego, e tamén o impulsamos dende o CESTEC. Un pouco esta é a perspectiva xenérica, así a perspectiva de futuro, por completar esta visión. Eu penso que a idea, aparte de reforzar estas cuestións que comentaba, sería ir un pouco máis ao próximo, a relación directa coas persoas, favorecendo, ou realizando labores de información e orientación máis personalizada, máis especializada, intermediación laboral dun xeito máis especializado ou dirixido, cando menos, a outros perfis, a diferencia do que se fai desde a Axencia Local de Colocación. E despois tamén promover actuacións, algo parecido ao que comentaba Charo, en relación a temas de proximidade á empresa, mentorías, formación para o desenvolvemento de competencias un pouco en diálogo coas empresas, visitas a empresas, prácticas, etc. Esta sería un pouco así a perspectiva xeral. Moitas gracias, Rubén. Podedes seguir o día a día tanto da Axencia Local de Colocación como deste proxecto a través das redes sociais, que veredes que son moi activas e moi enriquecedoras. Entonces, invitarvos a unirvos a estas súas iniciativas, a participar nas actividades da área de orientación da vosa universidade, que é un privilexio telas, que non todas as universidades fan un traballo tan extenso nin tan completo dende o principio, e tamén xa a irvos sumando ás actividades do Concello de Santiago, que moitas poderedes participar, aínda que non estedes nese proceso xusto de salto ao mercado laboral.
E para saltar ao mercado laboral, habitualmente sempre se nos dice que hai dúas maneiras de facelo, por conta allea ou por conta propia. Temos unha representación aquí de cada unha delas. Aínda que o certo é que nun futuro probablemente teredes que combinar eses dous modelos de actividade profesional e incluso vos tocará ser emprendedoras dentro dunha empresa na que traballades, non? Entón, esas son competencias e actitudes que está ben que sempre teñades presentes. Imos empezar, entón, esta parte xa a dimensión profesional con Diego Suárez Pousa, que é técnico de transferencia da área de valorización, transferencia e emprendemento da Universidade de Santiago de Compostela e que, ademais, realiza ese traballo de acompañamento e valorización das empresas tendo en conta a perspectiva de que ele tamén foi emprendedor. Contanos, Diego, que podedes ofrecer dende a vosa área da Universidade? Sí, moitas grazas, Carmen. Bo día, agradecer inicialmente esta oportunidade de estar aquí contando o que facemos na nosa oficina. Somos a área de valorización, transferencia e emprendemento da Universidade de Santiago. Estamos situados no edificio Emprendia e, basicamente, facemos dúas cousas. Por un lado, apoiamos a toda a comunidade universitaria en temas de emprendemento. Cando se plantexan, pois, decir, bueno, eu quero mirar que podería ser isto de montar unha empresa ou traballar por conta propia, non? Como dicía Carmen. E, por outro lado, xestionamos todo o que ten que ver cos procesos de transferencia de tecnoloxía da universidade. Que é isto de transferencia de tecnoloxía? Pois, cando finaliza un proceso de investigación, cando hai un resultado de investigación, o que buscamos é a forma de que chegue á sociedade, de trasladalo. Básicamente, por dúas vías, ou transferíndoselle a unha empresa xa existente, o que se coñece como a licencia, ou senón, montándonos tamén unha empresa para explotar ese coñecemento, que son estas empresas que se coñecen como spin-off universitarias. Pero, bueno, hoxe me vou centrar máis no apoio que damos a toda a comunidade universitaria. O que ten que ver todo relacionado con traballar por conta propia, temos o convencemento de que cando se finaliza a etapa universitaria, unha persoa que se plantexa estas opcións non ten tanta información do que pode implicar traballar por conta propia como por conta allea. Quizáis porque non ten tantos referentes no seu entorno familiar ou amigos. Entón, dentro dos programas que vou falar agora, 3 programas distintos, hai un programa que é precisamente para aprender un pouco ou ter un pouco de esa vivencia de que implica montar unha empresa. Este primeiro dos programas que temos, que é un programa anual, chamase Programa Argos, o que trata é de poñerte na pel do emprendedor, sen necesariamente ter por que montar unha empresa. Entón, o que facemos é, todos os anos, convocamos este programa para que poida participar xente que estea estudiando na universidade ou xente que recentemente finalizara esta etapa. Iniciamos xa cunha reunión onde a todo o mundo se lle plantexan distintas oportunidades coas que poderíamos tratar de arrancar unha empresa. Estas oportunidades veñen de resultados de investigación destes que traballamos na universidade que consideramos que terían un potencial no mercado, pero non o contrastamos. Entón, precisamente deso se trataría. En esa reunión, cada participante pode priorizar aqueles coñecementos ou investigacións que diría eu me vexo traballando neste tema. Entón, montamos equipos multidisciplinares, pois, por exemplo, se temos un proxecto de bioloxía, é razoable que estea alguén de bioloxía, pero tamén alguén de administración e dirección de empresas, igual algún máster de marketing ou comunicación. Entón, montamos ese equipo que sempre van a estar apoiados por un consultor experto, con unha persoa con coñecemento, e durante uns meses imos traballar todos os temas que ten que ver si quixéramos montar unha empresa relacionada con eso. O tratamos de facer dun xeito meramente práctico, é dicir,
Se identificamos posibles clientes, pois imos falar cos clientes. Se coidamos que vai facer falta captar inversión, pois falemos con inversores. Todo isto nun formato concurso, é dicir, ao final toca facer unha proposta de unha presentación dos proxectos, dese análisis de viabilidade das tecnoloxías a un xurado profesional e finalmente pois se premian aquelas iniciativas, pero para nós o premio é chegar ao final dese camiño, non? Entón, se coidades que podería ser unha oportunidade profesional para vos montar unha empresa, pero nin sabedes de que montar a empresa, nin contades cun equipo de persoas, se non sabedes por onde tirar, esta podería ser unha boa oportunidade para ter ese primer contraste. A raíz deste programa hai xente que incluso acabou montando unha empresa. Nese análise de viabilidade, bueno, pois os números daban moi ben e acabou montándose unha empresa con esa tecnoloxía. E hai outra xente que, despois de pasar esta etapa, informáronnos pois, que no prazo dun, 2 anos, acabaron montando a súa propia empresa. Entón, este quizáis sería o primeiro programa máis de inmersión no mundo do emprendemento. Logo temos outros dous programas anuais que permiten completar estas etapas. Un deles, que é o programa Explore, todos os anos, para alguén que quizáis sí xa teñen claro esa idea, non? Eu quero montar unha empresa que teña que ver con isto. Bueno, pois tamén co apoio de asesores, consultores, todo un itinerario que llevamos dando para poder contrastar a súa idea. Este contraste sempre é o mesmo, non? Todos os temas que teñan que ver co proxecto empresarial é conveniente analizalos antes de lanzarse. Pois, que vou facer? De que maneira vou facelo? Con que recursos? Necesito máis recursos? De onde os vou sacar? Todo isto, máis ou menos, hai que telo previsto para logo poder lanzarse ao mercado cunhas certas garantías. Logo, a realidade sempre te bota por outro lado, pero polo menos xa tes as cousas bastante claras. E por último, un último programa que iniciamos este ano, xa levamos facendo algunhas probas piloto, pero este ano fomos un pasiño máis alá, que vamos a centrarnos na etapa final da experiencia da xente que estuda na universidade. Propoñémoslles que nos presentes os seus TFGs ou os seus TFMs para analizalos, porque hai algúns que están moi enfocados a un nivel de investigación básica, de investigación teórica, pero hai outros que sí que poden ter ese perfil máis de aplicación práctica, non? Entón, neses casos, lle demos tamén un formato concurso, propoñemos facer unha revisión por parte dun xurado de expertos para que nos identifiquen aqueles proxectos que consideran que poden ter un potencial de mercado. Decir, vale, isto que se estudou, isto en sí mesmo sí que podería ser a orixe, quizáis, dun proxecto empresarial. Entón, desa maneira, é unha forma, bueno, pois de dar un premio máis a xente que pasou todo o proceso de estudo na universidade, pero tamén é unha forma de dar un pouco de feedback, de decir, mira, hai un grupo de profesionais que opinan que isto podería ter sentido traballalo. Entón, a partir de aí, pois sí, ofertaríamos os nosos servizos nos outros programas, de decir, queres que te acompañemos neste proceso? Mais ou menos isto é no que estamos traballando actualmente. Evidentemente, quen queira aparecer a petar a nosa porta o imos atender, independentemente se non están algún destes programas abertos, e sentámonos con eles e falamos de todas as súas inquedanzas e tratamos de axudarles. Moitas gracias, Diego. Me imagino que hoxe te sentirías moi prezado precisamente ao ver nalgúns dos stands desta feira proxectos que pasaron por distintos programas que acabas de comentar, non? Especialmente algún argonauta temos hoxe con nós do proxecto Argos.
E, por último, quería presentarvos a Antía Blanco, que é responsable de Recursos Humanos de Galquimia. Ela defínese como psicóloga por vocación e xestora de talento de profesión. Formouse a través dun máster nunha escola de negocios en Madrid, onde medrou profesionalmente entre consultoras de selección antes de poder regresar a Galicia para embarcarse nun proxecto a grande escala. Actualmente, traballa en Galquimia, que é unha empresa especializada na investigación para a industria farmacéutica, e ademais contounos algo moi bonito, que ten cumpridos a meirande parte dos seus obxectivos profesionais. Ser responsable de recursos humanos, traballar en Galicia, non sei se na profunda ou na que non, dedicar parte do seu tempo á formación e á orientación profesional e seguir sendo psicóloga a tempo completo. Gracias por acompañarnos hoxe, Antía, cando queiras. Bueno, pois gracias a vos por invitarme, porque me sinto como moi estrana, non, nesta mesa na que son dun entorno totalmente diferente, non, do mundo da empresa, que ao final pois é o punto último, non, é outra opción máis que se abre para unha persoa que está rematando a súa carreira e bueno, e que está buscando pois traballar dentro de un proxecto empresarial como pode ser o de Galquimia, non? En Galquimia, ademais, pois tamén vimos nacemos a raíz de proxectos de emprendemento da universidade, así que temos un vínculo moi forte. Carme Pampín e Jacobo Cruces, cando remataron a súa tese doutoral, decidiron formar a empresa que naquel momento foi unha estrategia de supervivencia, eles así o definen, non? Para atopar un emprego, e que hoxe pois, é xa unha empresa mediana, non? Con sedes en Galicia, en Barcelona e aquí en Galicia, que é a sede máis grande. Nos dedicamos á investigación máis pura, acompañamos a industria farmacéutica no desenvolvemento de novos fármacos a través da síntese de moléculas que non están descritas na bibliografía. Isto é un área moi concreta que admito que sei recitar, pero non comprendo na súa complexidade, non? Porque non son química, son psicóloga. Pero bueno, dende a miña posición, sobre todo dende a miña traxectoria, o que trato tamén é de acompañar a moitas veces a estes estudantes que igual que cando eu rematei a miña carreira, non, pois sentíronse sós ou perdidos para entrar no mundo profesional. Entón, por un lado, pois está toda a miña función dentro do Departamento de Recursos Humanos de Galquimia, da xestión do talento que temos, non? Que é un talento moi investigador e moi vinculado á academia en moitos sentidos, e por outro lado, pois participo en moitos proxectos tanto de formación como de orientación profesional, en foros de emprego, pois tamén estamos no Talentia, que a verdade é que moitas das cousas que vin recollendo de todos os ponentes, pois tócanme moito no meu día a día, non? Por outro lado, pois participo tamén incluso con ONGs pois para dar formación de empregabilidade para a xente que o precisa, non? Creo que é importante esta conexión constante, por un lado, entre a universidade que forma a grandísimos profesionais e a empresa que os emprega, non? En moitos casos, e por outro lado tamén pois en todos estes programas que se xeneran de orientación, que haxa esa visión dos que estamos ao outro lado da mesa, non? Os que facemos esas entrevistas todos os días, que vemos esos currículums todos os días, e ao final, que recibimos ese talento e que temos que saber como encaixalo nas nosas empresas, non? Entón, intento facer un pouco, ter esas dous vertentes. Moitas gracias. E agora quería lanzarvos preguntas. Vamos a falar de 3 temas. Vamos a falar de talento, vamos a falar de mulleres e vamos a falar de futuro. Talento foi unha palabra que saliu xa nas vosas intervencións. Entón, a min gustaríame que compartirades dende os vosos postos que tratades con mulleres en fases moi diferentes da súa experiencia vital, cales serían as vosas recomendacións para mellorar esa capacitación, eses talentos, para coidalos? Que lle diríades? Pois, a ver, o que di Carme, está saindo moito a palabra talento. Vos teredes escoitado falar moito de talento, programas de captación de talento, empresas que o que fan son programas de captación de talento. O emprego leva coa aparición das redes sociais, cambiou moitísimo. Nuns anos pegou uns cambios tremendos. Entón, agora mesmo, xa non solamente como antes, ti tiñas o currículum, tiñas os teus estudos, e o que estaba ali, que se supoñía que era o que sabías facer, pois hasta non te iban pedir máis, non? Pero hoxe en día se vai algo máis alá. Xa non solamente que ti
sepas, que teñas eses coñecementos técnicos, senón que sepas poñelos en marcha, que sepas poñelos a andar, senón que demostres tamén, que demostres que o sabes facer. O talento vai por aí, o talento, o potencial que poidades ter, amosando, esas son as vosas capacidades. Entón, é moi importante, polo menos nós na área de orientación, insistimos moito en que aportedes valor no voso currículum a través destas competencias. Como reflectir estas competencias, este talento que tanto sai? Pois o que decíamos, hai que saber como demostralo. Entón, aproveitando todas aquelas oportunidades que vos poidan xurdir no entorno da universidade en canto a cursos, en canto a temas evidentemente hai cousas que son básicas, pois, por exemplo, a posibilidade de facer prácticas, todo o que son os idiomas, o desenvolvemento de tecnoloxías, utilizar redes sociais, o LinkedIn, por exemplo, Twitter, Instagram, que agora mesmo é tamén dos que máis desenvolvidos están, pero as empresas tamén van querer ver en vos como vos desenvolvedes, como traballades en equipo, como reaccionades ante un determinado problema, se sodes alguén que creativas, que aportades ideas, e esas cousas que en principio no que é o currículum tradicional do grao non van a aparecer, son as que temos que ir coidando, que ir traballando. Como reflectilas nese currículum, como irdes demostrar ese valor que tedes engadido, ese talento que tedes, pois o que vos comentaba tamén. As que estades estudando, tedes feitos traballos en grupo, quen non, pois, o mellor combina os estudos pois no fin de semana que sirve copas, ou na miña casa hai un negocio familiar, e axudo, son monitora nun grupo de pandeiretas da miña parroquia, ou entreno a unha equipa de patinaxe. Eso dá moita información. Non sei se despois, por exemplo, Antía, o mellor, tamén como valorará isto. Dá moita información, pois de que sabedes eso, traballar en equipo, que sabedes planificar as vosas actividades, que podedes o mellor traballar baixo presión, cando estades a último curso, nos últimos momentos do curso, que tedes que compaxinar o TFM, o TFG, o TFM, os exames e tal, que tedes que organizar, tedes que compaxinar, pois, ao mellor co traballo que tedes facer, ese traballo que facedes ao mellor fora porque servides copas as fines de semana, vos leva a unha orientación, a ter unha orientación de servicio, unha orientación cara ao cliente. Esas cousas tedes que telas moi presentes, porque iso é o que vos aporta ese valor, é o que vos vai aportar ese talento. Entón, calquera cousa que poida diferenciar un pouquiño o voso currículum da outra persoa, da outra chica, iso é o que vos vai a aportar talento. Entón, tampouco, porque a nos pasa ás veces, que chegades a algunha de vos, co currículum, que quero facer o currículum, bueno, pois contame, non sei que non teño nada. A ver, non tes nada. Empezas a falar, van aparecendo todas estas cousas. Entón, o meu consello, aproveitade, estade coas orellas abertas, cos ollos abertos moito, en todo o que tedes ao redor, en canto ás posibilidades, pois, o que vos decía, pois temas de voluntariado, cursos que se poidan facer, a Oficina de Igualdade de Xénero, o Centro de Linguas Modernas,
o que está comentando Rubén de Talentia Summit, por exemplo, é un momento moi bo para ir vendo empresas, contactando con elas, vendo que tipo de ofertas están facendo, para ir comparando perfis, para ver que tipo de perfis están pedindo. Aproveitade, abride moito os vosos sentidos cara ao exterior. Ese sería un pouco o meu consello en canto a como dar valor e como incorporar ese valor ao voso currículo e como fomentar as capacidades, as competencias e ese talento. Ben, pois, eso, un poquinho complementando o que comenta Charo, así de primeiras, volver un pouco a repetir iso de que é o do talento, non? Eu digo o que dicía ao comezo, non? O talento, ainda que ahora é a palabra que todas utilizamos frecuentemente en programas de empresas, de administracións públicas e demais, no fondo non deixa de ser eso, as competencias que temos de todo tipo para realizar unha tarefa, non? En algúns casos, asocia o talento a ese valor diferencial que comentaba Charo, non? Pero eu creo que, en definitiva, o fundamental é que son as competencias que temos, pensando no que estamos tratando, que é a entrada no mercado laboral, pois para iso, non? Que tipo de competencias hai? Hai, pois, competencias propiamente técnicas, que serían, pois, esos coñecementos, os estudos que temos, datos que coñecemos sobre unha materia, etc. Logo tamén temas de competencias a nivel de o saber ser, non? As actitudes, as motivacións, o responsable que son, etc. Ese tipo de cuestións son fundamentais. Incluso ata me atreverei a decir que son das máis valoradas polas empresas, non? Hai algunhas que son obvias que as tens que posuir, non? Para poder realizar determinados postos, pero a cuestión actitudinal é fundamental, o querer mellorar. O talento tamén non é unha cuestión estática, de decir, pois, moitas veces se dice, non, ten un talento innato para X cousa, pois a nivel, non sei, unha persoa ten unha capacidade de comunicación extraordinaria, xa desde que era pequena, tiña unha capacidade de comunicar, perfecto, ten iso, quizáis se estanca aí, outras persoas que quizáis pois tiveron sempre dificultades para comunicarse en público ou en determinados ámbitos, é unha competencia que poden ir desenvolvendo. É dicir, iso non nos ten que paralizar nunca en ningún caso. Incluso, cando planificamos un pouco ou pensamos un pouco que nos gustaría no futuro, que iso tampouco que non vos limite, non? Porque a todas nos ten pasado, non? O tema de autolimitarnos con determinadas cosas, isto non é para min, e despois pasa un tempo e daste conta que, bueno, non era para min relativamente. Podo facelo, ou os demais tamén partiron da miña mesma situación, non? Despois, outro tipo de competencias son as competencias, por decirlo así, aplicadas, non? O saber facer. Tú tes uns coñecementos e a cuestión é poñelos en práctica e ver esas habilidades que tú podes poñer en práctica. E despois teñen outros que están un pouco tamén relacionados co tema das actitudes, que sería o de saber estar nos sitios, non? Saber adaptarnos aos contextos, saber colaborar con outras persoas, traballar en equipo, ter, pois, bueno, ter empatía, etc. Entón, en definitiva, hai algunhas cuestións que son innatas, seguramente. Hai outras cuestións que seguramente estades aprendendo ou levades toda a vida aprendendo dun xeito informal, non? Na vosa casa, aprendedes da vosa mai, do voso pai, do veciño, dun amigo, aprendemos constantemente cousas que son competencias non técnicas, probablemente, ou algún, ou mellor sí, pero esas competencias que imos poñer en práctica nas empresas e que van ser as fundamentais para aportarnos tamén un valor diferencial. E despois estaría o tema, xa pensando no que sería a nosa futura entrada no mercado laboral ou reincorporación no mercado laboral, de planificar o que queremos facer, non? É dicir, facer unha aprendizaxe de competencias, un desenvolvemento dun xeito máis sistemático, máis planificado, non? Entón, aí, creo que anteriormente mencionaba Charo o tema da construción do proxecto profesional e tamén, en paralelo, vital, non? Pero o proxecto profesional supón planificar o que queremos facer. Depende como xamos, podemos facelo dun xeito máis sistemático,
por escrito, etc., ou dun xeito un pouco máis intuitivo, digamos, nos nosos pensamentos, non? Canto máis sistemático, mellor. O tema, fundamentalmente, sería definir un pouco o objetivo profesional, ao mellor, a maioría das que estades aquí, estades estudando unha carreira determinada, ten algunhas profesións asociadas, ao mellor despois acabas traballando noutro ámbito diferente, todo vai mudando, non? Pero definir un objetivo profesional e despois, en función diso, valorar dúas cousas. Por un lado, a nós mesmos, autocoñecernos, saber un pouquiño, e a veces parece unha obviedade dicir eu xa me coñezo, xa sei un pouco como son, pero non é tan obvio, non? Autocoñecerse significa ver os nosos límites, ver as cousas que se pode dicir as nosas debilidades e tamén as nosas fortalezas. E isto está en continua evolución, co cal é unha cosa que habría que ir construindo día a día. E logo, sobre todo, coñecer o entorno. E iso é fundamental, coñecer como é o mercado laboral ao que nos queremos dirixir, cales son os sectores económicos aos que nos queremos dirixir. Ao mellor o ámbito que máis nos gusta non está aquí desenvolvido. Saber como son as profesións as que nos queremos dirixir, as empresas, coñecer as culturas empresariais, etcétera. Esas dúas cousas, o coñecemento de nós mesmos e do entorno, é o que temos que contrastar, non? Eu teño isto que me está pedindo o entorno para desenvolver isto. Se non, en función diso, ir vendo o que vou facendo. Ao mellor, por decir unha cosa así, moi simple, non unha oferta de emprego que ao mellor dis, bueno, cando eu acabe a carreira tal, gustaríame traballar nesto, a ver que é o que piden. Nesas ofertas de emprego xa estamos vendo un pouco que é o que nos piden. Ou ao mellor vemos unha persoa vendo o seu perfil de LinkedIn naquilo que nos gustaría traballar, que é o que ten, que é o que fixo esa persoa para chegar aí. E vemos un poquinho por onde ir tirando. É o que nos pode permitir eso, tomar unha decisión, pois vou facer isto e planificar. Planificar, ao final, significa establecer prioridades, establecer unhas temporalizacións do que quero facer, e tirar con iso para adiante, non? Despois hai diferentes subproxectos de cousas que imos facendo, pois, non sei, a nivel lingüístico, pois, un proxecto de aprendizaxe de linguas que me poden ser interesantes para o meu futuro profesional. Ao mellor, no vosso ámbito profesional, o tema de linguas non é relevante, ainda que siga sempre que o inglés é fundamental, ou calquera outra lingua. Ao mellor, en algunhas cousas é importante, en todo é importante, lóxicamente, pero ao mellor non é o prioritario, igual hai outras prioridades. Entón, sería un pouco ir valorando iso. E despois sempre ter plans B, non? Por decirlo así. Porque nunca se sabe, todo vai mudando. O tema do proxecto profesional tense que adaptar á realidade do mercado laboral, que é dinámico, constantemente cambiando, entón os proxectos profesionais teñen que estar cambiando continuamente, non? O desfacer un proxecto profesional é en sí mesmo unha competencia. Quen ten capacidade para avaliarse a sí mesmo, coñecer o mercado laboral, que son montóns de datos, montóns de cousas, planificar, está desenvolvendo unha capacidade neste entorno cambiante, de anticiparte o que pode ser, de readaptarte ante os cambios que xurden, e, sobre todo, de actuar, non? Porque tampouco, evidentemente, non se trata só de planificar cal sería a teoría, senón de facer. Todo isto que digo, tamén quero matizar unha cousa. Moitas veces pode parecer un pouco que é casi un pouco mecánico, que temos que asumir un pouco que, pois eso, estas son as regras, non sei. Eu gustame a publicidade e sei que onde máis se move o ámbito de publicidade e marketing é en Madrid e en Barcelona, non? Nos últimos anos foron entre esas cidades en ese ámbito. Entón, teño que resignarme demais? Pois non ten por que ser tan así, non? Despois están, como comentaba agora Diego, proxectos de emprendemento e demais, que se poden, sempre hai esa marxe para a creatividade, para a innovación e demais. E despois, por outro lado, as transformacións do entorno, cando a veces vemos un entorno que non nos gusta, sendo realistas, non? As transformacións do entorno reais son colectivas. Individualmente vai ser moi complicado que tú puedas mudar o entorno, non? É dicir, eu, por exemplo, isto é unha opinión persoal, non? Pero estou bastante en contra de cando se lanzan mensaxes do tipo se ti queres podes, a resposta está sempre en ti a nivel individual, sal da tua zona de confort. A veces, eso pode dicir dun xeito constructivo, pero por veces é personalmente moi destructivo, non? É deitar a responsabilidade sobre unha persoa a nivel individual que non ten posibilidades de cambiar un entorno, non? Un entorno, pois eso, a estrutura económica, o modelo que temos.
Entón, eso, por iso me refiro, con certas precaucións, non? Igual que tamén cando se nos transmite a idea de que, digamos, de que temos toda a capacidade nós para mudar. Outro día, por poñer un exemplo, non escoitaba a varias persoas comentando o tema de que na actualidade pois as traballadoras son cada vez máis poderosas, entre aspas, no sentido de que poden estar traballando por proxectos, mudar un pouco en función de perspectivas individuais, persoais. Penso que a nivel xeral, aínda que ten parte de verdade, é unha idea bastante falsa, esa flexibilidade dependerá do tipo de persoas, Despois hai persoas que teñen unha vocación dun ámbito determinado, de estar continuamente mudando proxectos e demais, pero eu creo que a nivel xeral a maioria das persoas buscamos máis estabilidade, que nos guste o proxecto, pero máis estabilidade. Esa outra cousa non é tan así. Igual cando a veces se dice que hai persoas que non sei, están tan a tope co tema da flexibilidade que teñen 2, 3 traballos simultáneos por proxectos. Eu creo que se tes 2, 3 traballos por proxecto é que cada un dos proxectos individualmente probablemente non está tan ben retribuído, porque senón preferirías ter tempo libre. Entonces, digo un pouco por ese tipo de mensaxes que moitas veces se lanzan desde determinados ámbitos. Por recapitular e xa case acabar, entón, como, digamos, mellorar as nosas capacidades, mellorar os nosos talentos. O que digo, o tema dos proxectos é probar, é actuar. As accións é mellor sempre actuar, que teña un sentido dentro dese proxecto que falamos, pero incluso en calquer caso, ante a dúbida, sempre que os nosos recursos nos lo permitan, facer cousas. E hai cousas que ao mellor non implican un gasto, por dicir así, que ao mellor accións desde ámbitos públicos, de administracións públicas, que podemos acceder, xa sean determinados programas, cursos, o tema do talento, etc. E probar. E tamén o digo sempre a usuarias que traballan con nos na área de emprego, o tema de que, por exemplo, hai veces que ao mellor un curso determinado, unha conferencia, o que sexa, pois é un tostón. Ou ao mellor estamos ali e dicimos, madre mía, para que me metí aquí? Tampouco me está aportando nada. Pero algo pode aportar no sentido que ao mellor indirectamente faz un contacto ese día. Igual a persoa que se sentou ao teu lado, falas con ela. E esa persoa igual, pasado mañá, mandache un correo e di, tú non buscabas disto? Eu atopei este traballo, para mí non, pero para ti sí que tes isto e tal. Entón, sempre é importante, mellor actuar e non digamos, non facer. E tamén neste tema quería comentar dúas cousas. Ao principio falaba dun estudio sobre o tema do talento que fixemos con casi 200 empresas de Santiago e mencionaron un par de cousas que creo que tamén son interesantes, en canto ao que valoran eles. Se lles preguntaba que consideran eles talento, ou cal é o indicativo dunha persoa, esta persoa ten talento, podemos contratala. De forma abrumadora, algo que vos mencionaba antes, o tema da actitude e a motivación, máis do 30% das empresas mencionaban eso, esas ganas, esa actitude, esa motivación. E en moita menor medida, outros temas, pois como capacidade de traballo, creatividade, innovación, que tamén son moi valoradas, pero en moita menor medida. O fundamental, o tema actitudinal. E despois tamén, ou por lo menos a mí chamou a atención, o tema de fontes de recrutamento, de cales se utilizan. Unha delas, a principal de feito, que mencionaban, eran os contactos persoais. Isto funciona así, contactos persoais, podemos entendelo no tema de quen ten padriño perfecto, pero tamén é o que vos comentaba antes, que tú estás nun curso, coñeces unha persoa, faz contactos, e son os que permiten acceso ao emprego. E despois, a mí chamou a atención unha das cousas que mencionaban, que era o tema de candidaturas espontáneas. É a terceira que máis valoraron, as empresas, xa digo, empresas grandes de Santiago, que valoraban iso. Entón, moitas dos seus recrutamentos iban candidaturas espontáneas, persoas que cumprían cos requisitos, cos perfis, non había unha oferta aberta, mandaban, quedaban con ela e dicían, bueno, cando teñamos un proxecto, esta é a persoa que nos pode interesar. E despois, e agora sí que xa finalizo, mencionar o que xa dicía antes, neste facer, un pouco barrendo para casa na área de emprego, o tema é poder participar en programas nosos ou a través da Axencia Local de Colocación que vos comentaba ao principio, e sobre todo agora nesta época temos, que se mencionaba antes, o tema do Talentia Summit. Este é un evento, un foro de emprego que se fai desde fai xa moitos anos, nos últimos anos ten este nome, Talentia Summit. Ímolo ter este ano 2 semanas, do día
do 16, bueno, as 2 semanas a partir do 16 de novembro, do 16 ao 25 de novembro, e vai ter un formato de feira de emprego virtual, igual que ano pasado, un pouco polo contexto en que estamos. Que cousas se van a facer nesa feira virtual? Pois vai haber casetas virtuais de empresa, é dicir, todas as empresas participantes, o ano pasado houve 80 empresas participantes, este ano por aí anda a cousa, van a facer unha atención directa, non é enviar un correo electrónico, senón que a atención vai ser, neste caso, por medios telemáticos. Utilizaránse, de feito, os aplicativos de videoconferencia que teña cada unha das empresas. Eso vai se pedir citas, é dicir, o tema de estar pendentes, nestes días van sair publicadas, pois, todos os cursos de formación, as citas que se poden citar coas empresas, estar pendentes, porque a verdade que as prazas voan, non? Va moi rápido, como é todo a través de internet e tal, vai moi rápido o tema das inscripcións. Contanos a web na que se teñen que inscribir para que a teñan presente. Exacto, talentiasummit.com. Bueno, tamén teñen redes sociais, hai redes sociais propias e demais. Aí tamén se van publicar ofertas de emprego. Todas as empresas que participan, digamos que unha das condicións que se dispón as empresas para que participen é que presenten, que teñan ofertas de emprego activas e que cando menos 2 días estén disponibles a través dunha caseta virtual para ter citas con persoas. As citas son máis ou menos de 15-20 minutos. É dicir, é un diálogo con persoas, pode estar, vanse subir os currículos, bueno, pues plantexar dúbidas, é dicir, non tedes por que estar, ao mellor, en busca de emprego neste momento. Ao mellor non estades, pero credes que vos informe. É dicir, eu que teria que facer? Isto que comentábamos antes, non? Planificarnos. Igual, dicir, isto non é para agora, pero para dentro de 2 anos, que vou ter que facer? E que mellor que poder falar con persoal de recursos humanos, como comentaba Antía, que, por exemplo, ela vai estar, etc. A mellor información posible ven a través de aí. Despois tamén, no Talentia, hai moitas máis actividades. Vai haber moitos cursos de teleformación, hai centos de prazas que se van a activar en curso de teleformación, algúns son aulas virtuais, outros por teleformación, os menos serán de tipo presencial, que algúns polas súas características teñen que ser presenciais. E despois tamén hai certificacións oficiais, por exemplo, nos últimos anos estánse facendo sempre, persoas que a mellor teñen un determinado nivel de inglés que queren acreditar, está sendo para o nivel B2 de Oxford, e podense presentar directamente ao exame oficial para acreditalo. No de Oxford, pois, bueno, se ao final non acreditas, pois queda acreditado o B1 ou o que sexa. E, bueno, por último, tamén hai citas con persoal orientador profesional e con profesionais de diferentes empresas que actúan como mentores, ou diferentes empresas ou diferentes entidades da universidade, etc., que actúan como mentores. E despois, por último, bueno, hai un foro de emprego que este sí é presencial, que será o día 18, no que, bueno, basicamente serían relatores que van a tratar este tipo de cuestións de xestión do talento e emprego, vale? Pero, bueno, toda a información está no talentiasummit.com. A día de hoxe, se entrades na páxina, e de saber que se anuncian algunhas cousas, pero aínda non están publicadas nin as prazas, nin as ofertas. Nos próximos días é cando vai a sair todo publicado. E cando se publica, prácticamente se publica todo de golpe, vale? Entón, está dependentes nestes días, porque vai ser moi, vamos, nestes días, agora a final de mes, cando se publique todo. Ben, eu coincido moito co que están a comentar Charo e Rubén. Vou ir nesa liña tamén. Para adquirir talento, coido que son 2 patas, non? Formación e experiencias. Formación é o que se está a levar a cabo cando se estuda unha carreira universitaria, pero coido que o plantexamento debe ser pensar que durante toda a vida podemos ir formándonos. Quizáis no momento da carreira universitaria é o momento máis intensivo e ao mellor ás veces non se disfruta tanto porque están os exámenes, os traballos, o estrés de teño que acabar. Pero se realmente vos interesan as temáticas polas que estuvistes estudando, isto é un continuo, un curso, unha charla, igual ver un documental, estar pendente de igual publicacións en blogs. Todo isto son coñecementos que pode un ir incorporando e que cada vez o van facendo máis experto nunha temática. E vos corresponde elegir as temáticas que vos interesan.
E tamén vos adianto que isto é algo que, a medida que te vais aloxando da etapa universitaria, e realmente se che interesa eses temas, cada vez se disfruta máis, porque esa etapa que agora é tan intensiva, logo como que a botas en falta e disfrutas o momento de poder estar enriquecéndote, non? Eso en canto ao tema de formación. En canto ao tema máis laboral, quizáis o que decía de experiencias, pero experiencias que trascenden, é dicir, por suposto que é fundamental decir, bueno, pois traballei nesta empresa ou estiven facendo prácticas, pero en definitiva son experiencias que se van adquirindo no día a día na vida. Poder ter cantas máis experiencias, mellor. Entón, pois o grupo de pandeireteiras é unha experiencia perfecta, cada unha desas, voluntariado, traballos que se levaron a cabo no verán, pero tamén cuestións que, de alguna maneira, che van dando habilidades, capacidades, que che van fortalecendo. Eu, por poñer un exemplo, quizáis porque nunca recurrín a un servicio de orientación laboral que me creo que todo se pode meter nun currículum e pode vender moi ben, pero cando estiven estudando a carreira, paralelamente estaba facendo moitas cousas que ao final nunca reflexaban no currículum, pero no momento en que puiden ter acceso a unha primeira entrevista, as primeiras entrevistas, decateime de que todas esas cousas tiñan moito valor, porque me sentía moi cómodo facendo as entrevistas, podía falar de moitos temas, podía aportar as miñas experiencias, que non eran experiencias de ter un contrato ou ter un certificado, pero decir, sí, estou metido neste tema, sempre as conversas as podía enfocar para cousas que podía contar, non? E tamén me decataba que quen estaba ao outro lado tamén como que sentía cómodo que eu lle estivera contando esas cousas, o sea, que era valorado. Así que coido que por aí é por onde os próximos anos poden ser por onde tirar, non? Por un lado, seguir formándose sempre, sempre, e adquirir experiencias, as que sexan. Todo suma. Gracias, Diego Antilla. Perfecto, pois, bueno, a verdade é que nas grandísimas aportacións de todos os meus compañeiros trataron case todos os temas que eu tiña un pouco así como identificados, sobre todo que para min son prioritarios, non? Que dende outro lado da mesa vemos todos os días, valoramos todos os días e suman, non? Que o máis importante é eso, sumar. Eu creo que cando chegas ao punto no que tes que volcar nun folio en blanco a túa experiencia, o teu perfil, ás veces olvidamos unha parte importante do perfil. Comentábalo Charo antes, non? Cando falaba de todas esas experiencias informais ou todas esas... Tamén, bueno, a verdade é que son... Ás veces olvidamos... Eu sempre digo, non? Que todo o que dedicas tempo, esforzo, e que é importante para ti, tal vez pode xustificar parte do que ti és. Ese sirve para explicar quen és, entón ten que estar, non? Recordo unha vez, falando desto, que hubo unha persoa do público que me preguntou: Antía, eu corro maratóns, isto debería de estar no meu currículum? Eu lle dixen, por suposto. Cantas horas ao día entrenas? Cantas horas a semana? Eran tantas que dixen, imagina a maneira de poder explicar á empresa a túa capacidade de esforzo. Esta é unha evidencia clara de que tes esa capacidade, non? Entón, por un lado, recalcar eso, non? Que xa foi comentado, pero creo que recalcalo, como experiencias vitais que temos sírvennos para xustificar, para evidenciar parte do que nos queremos contar. Por outro lado, algo que me pareceu tamén moi interesante e que eu recalco moitísimo cando dou formacións en empregabilidade, a parte do autocoñecemento, eu son moi holística en isto, non? O ser psicóloga, quizáis, creo que todo o que somos ten que facer encaixe ca profesión que eleximos, non? Por qué? Porque se ti és unha persoa, outro día, onte falaba, tiña unha charla tamén na Universidade de Vigo, falaba con xente do sector bio, e lles dicía que se ti rematas a túa carreira universitaria como investigador, traballando nun laboratorio,
pero ti a nivel personal és unha persoa extrovertida, unha persoa que adora estar cos demais, que lle gusta comunicar, que non aguantan sentado nunha cadeira máis de 5 minutos. Entón, o mellor, estás te equivocando de carreira. E por que non, dentro da túa área de especialidade, dentro da túa área de coñecemento, buscas outras tarefas? Porque isto é cuestión de investigar, é todo investigación. De xente no ámbito científico que o mellor trate máis con outras persoas, tarefas de asesoramento científico, tarefas de comercialización ou de desenvolvemento de negocio científico, por exemplo. Entón, cada vez que crecen máis os tipos de emprego que existen, falta xente con esos perfis híbridos, esos perfis multidisciplinares. Eu estou convencida de que cada un deberíamos de atopar o noso lugar. Eu creo e síntome moi a gusto na profesión que escollín, e gústame acompañar a xente para que tamén sinta o mesmo. E creo que eso parte, por un lado, do autocoñecemento, de saber como somos, de preguntarlle aos nosos amigos, a nosa familia, porque ás veces olvidamos isto, mamá, papá, ti en que crees que eu podería ser boa? E o mellor sorprendeste con cousas. Eu recordo unha vez un amigo que me dixo, tía, a túa especialidade é contar historias. E pensei, contar historias, en serio? Pero unha persoa que me coñece máis tamén como profesional. Digo, será por cousas, non, que fago? Contar historias. Dice, sí, contar historias. E cando recibes ese feedback, o mellor que podes facer é utilizalo para poñer en valor o teu perfil, as túas destrezas, os teus talentos. E, por último, esa parte tamén de planificación, de mirar cara adiante, de pensar, bueno, pois, se este é o meu perfil, se estas son as miñas fortalezas, se isto é o que podo aportar, onde está no mercado ese oco para min. Bueno, non me quero alongar moitísimo máis, pero sobre todo eso, que pensedes ben antes de arrancar, antes de arrancar esa búsqueda, que creo que pode ser moi emocionante a búsqueda de emprego, sobre todo se a facemos sabendo o que queremos e onde está o noso lugar. E por último, que tamén foi nomeado ademais, din que o 80% dos traballos que se consiguen en España, polo menos, están centrados ou teñen vinculación cos contactos. Non co enchufe, senón cos contactos. Aproveitade para coñecer xente con talento sempre, sempre. Non só en ferias, non só en sitios que están creados para eso, senón en todos os contextos. Eu sempre digo, se estás a buscar emprego, tes que dicilo ata tomando unha caña, porque nunca sabes a persoa que está enfrente que te pode ofrecer, ou que coñece a alguén, ou que pode transmitir a alguén que ti estás en busca, ou que ti tes ese talento porque sabes que o tes ou porque o contaches. Entón, os contactos profesionais son moi importantes, e din tamén os estudos que as mulleres os facemos menos. Quizás, creo eu, e igual estou meténdome un pouco nun terreo pantanoso, porque ás veces non está igual de ben visto que unha muller se achegue a un home e lle diga imos tomar un café, falemos. Entón, todavía temos algunha barreira e temos que poder derrumbala para atopar os contactos que nos permitan chegar a onde queremos chegar. E xa está. Pois, precisamente de barreiras por razón de xénero do que vos quería preguntar, non? Porque, efectivamente, ahora que comentas a importancia dos contactos, unha empresa norteamericana que tiña unha páxina para captación de un xestor de perfiles profesionais fixo un estudio e observou algo moi curioso, e é que as mulleres non se candidataban a unha oferta de emprego se non cumplían todos os requisitos. Sin embargo, os homes sí que facían, aínda que non cumplisen algún. Asumían que, bueno, podían intentalo, non? Entonces, sí que é verdade que cando nos acercamos ao mundo profesional con perspectiva de xénero, pois esta non é a única cuestión que se observa, non? Hai falta de directivas en moitos espacios, hai profesións moi feminizadas, hai profesións moi masculinizadas, hai unha evidente brecha salarial que coas cifras na man non se pode negar. Entón, a miña pregunta ahora vai por aí, e a parte difícil, non? Este melón que acaba de abrir Antía. Vos detectades que as mulleres teñen retos específicos no acceso ao mercado laboral e ao emprendemento, e se os detectades, dentro da vosa organización, hai algunha ferramenta para impulsalo? Unha ferramenta da nosa organización, por exemplo, sería organizar, non? Coa universidade este tipo de xornadas. Sí, vamos, aí non vou decir máis do que xa ten comentado Antía e Carmen, porque aínda que considero que estamos
nun momento bo, ou empeza a ser bo, porque xa hai cada vez máis visibilidade, estamos nun momento máis reivindicativo, agora xa non se cala tanto como antes, cada vez que vemos algo, pois se denuncia, se publica, se di o que hai, evidentemente, segue habendo pois o que está a sair agora, non? Segue habendo problemas, unha brecha de xénero importante pois a nivel salarial, a nivel de conciliación, seguen sendo as mulleres as que máis piden os permisos para compaxinar, para reducir a xornada, o tempo parcial segue sendo tamén algo máis exclusivo son as mulleres as que principalmente o piden. Se nos vamos a postos de directivos é moi complicado atoparnos directivas ocupando eses postos. Non hai moito, por exemplo, saía tamén, leía en redes con uns premios de investigación nacionais que en todas as categorías todos eran homes. Os nomes das categorías dos premios de investigación nacional todos eran homes de nomes, o sea, como que non hai mulleres investigadoras con currículum, con trayectoria e demais. Entón, a nivel de universidade, bueno, vou empezar por unha cousa. Na área de orientación laboral, desde que empezamos, sempre fomos e somos mulleres. Tamén falando, por exemplo, porque estamos falando dunha profesión, orientación laboral, que do ámbito social, que son carreiras máis feminizadas. Pero, bueno, que nese sentido sempre foi como algo natural. O sea, non plantexábamos temas de igualdade porque como que era algo que xa era implícito e tampouco é verdad que, aparte do que pode ser o que estamos comentando, a nivel concreto nos, por ofertas ou así, non temos detectado así cousas ni nos teñen chegado. Tamén é certo que vos decía ao principio, nos facemos difusión, non hai intermediación, co cal tampouco tes ese feedback tan grande que queremos ter algo máis, porque fago aí un pequeno inciso, empezamos coa plataforma de emprego o curso pasado e para este curso queremos ampliar a súa operatividade e xa facer un traballo máis exhaustivo coas empresas e coas ofertas. Pero que sí é verdad que a nivel de universidade, por exemplo, pois a nivel de investigación, as investigadoras, pois, aínda que teñen o seu recorrido, sempre vai a chegar un momento que en cando te empezas a pensar na posibilidade pois de un proxecto familiar, unha maternidade, aí vas a toparte barreiras e iso se está vendo día a día, porque é o que comentamos, non? O sea, non é de decir igualdade por igualdade, entón hai que meter aquí a unha muller porque hai que ter igualdade. Entón, aí o que estamos facendo son guetos, hai compartimentos estancos de cuotas que non vai máis alá do que é a cuota. A nivel tamén nos de universidade e en relación coas carreiras feminizadas, masculinizadas, as STEM, as ciencias tecnolóxicas, enxeñerías matemáticas, están bastante masculinizadas e que sí que se está a facer un traballo bastante grande agora por promocionar, por visibilizar, por captar mulleres para todas este tipo de carreiras. De feito, agora nuns días se pon un programa en marcha tamén no que colabora o Concello, que ningunha escola sin enxeñeiras nin químicas, me parece, ou algo así. Agora foiseme o nome, precisamente para ir fomentando dende primaria ningunha escola sin enxeñeiras ou científicas. Pero que, precisamente para ir promocionando dende primaria xa este tipo de vocacións e que non chegue un momento en que
pois, como decir algún xeito, non quero decir a cobardes, pero é a palabra que me sae, non? Me repliego porque aquí son todos chicos, aquí todos son homes, aquí o que fan é isto, o que fan son outras cousas. Entón, precisamente, nós, agora, en relación con tema de STEM, para os primeiros do mes de decembro, temos prevista unha charla, porque tamén, dende a Administración Xeral do Estado, pois, para o emprego público, queren fomentar a presencia e a captación da muller dentro desas ofertas de postos na Administración Pública que están máis ou tenen perfil máis tecnolóxico, máis enxeñeiro. E vai haber pois unha charla da Administración Xeral do Estado sobre emprego público para fomento entre as mulleres universitarias destos postos. Saíndonos xa máis no entorno da universidade en xeral, pois a universidade contempla a igualdade nos seus estatutos e temos a Oficina de Igualdade de Xénero que dende logo pois vela por todos estes aspectos, fai formación tanto dirixida ao alumnado como ao persoal de investigación, como a comunidade universitaria en xeral para facendo guías para a docencia con perspectiva de xénero, xornadas de incorporación da perspectiva de xénero no ámbito de investigación, programas, por exemplo, de prevención do acoso entre o alumnado e este tipo de actividades. Moitas gracias, Charo. Quedan unos 10 minutos para pechar, co cual pido vos un poquinho de brevedade nestas intervencións. Por non repetir o tema dos datos, eu penso que é evidente, non? As maiores barreiras que teñen as mulleres no ámbito do mercado laboral, desde moitos puntos de vista, niso non vou repetir máis, non? Entón, simplemente eu comentar, vamos, que igual que antes comentaba que as transformacións máis globais non poden responsabilizarse, digamos, individualmente cara a unha persoa, nisto tamén entendo que acontece o mesmo, non? Que o desafío nese sentido é de todas as mulleres, non? E que as mudanzas reais que pode haber nese sentido teñen que ser colectivas e non puramente individuais. Isto poño como marco para digamos, estar a favor de medidas proactivas nese sentido. É dicir, non entendo que a cuestión sexa unha cuestión de reivindicar a igualdade xurídica e despois dai a meritocracia. Non entendo esa reivindicación individualista que moitas veces se escoita case dos méritos de algún persoal executivo, non? Senón que hai moitos outros condicionantes, non? O condicionante fundamental que atravesa a cuestión é o condicionante de clase. E despois xa non digamos aquelas outras persoas pois que por cor de pel, orixe, identidade sexual, etc., que se poden ver moito máis condicionadas. Co cal, nese sentido, que implica que é necesario, según eu entendo, que haxa discriminacións positivas, é necesario que haxa medidas activas en canto a servizos públicos que desfagan algunhas desigualdades, como no que se refire ao tema de cuidados, crianza, etc., que habitualmente non se asume maioritariamente polas mulleres, e iso non... Se tú podes contratar a alguén que che faga ese traballo está moi ben, pero o tema ten que ser un servizo público que garanta iso, non? E iso está vinculado co tema do acceso ao emprego, porque se tú non tes eses servizos cobertos, vas ter moitas máis dificultades, non? De feito, de aí que a maioría dos empregos temporais, a maioría dos empregos a tempo parcial son ocupados por mulleres, e aínda así o maior desemprego está en mulleres. Os menores índices de emprendemento están en mulleres. Entonces, eso é significativo, non? Entón, todo ese tipo de cuestións, penso que hai que levarlas a cabo. Desde a área de emprego en que estou, nesto do CESTE que vos comentaba antes, o ano pasado presentamos unha solicitud dun proxecto porque entendíamos que hai determinados sesgos, algúns deles inconscientes nos procesos de selección das empresas, e, fixemos unha proposta dunha
a través duns aplicativos tecnolóxicos e demais, tamén en colaboración como socio colaborador con Woman Emprende, finalmente o proxecto non saiu adiante, saíron outros proxectos, pero foi unha iniciativa e penso que por aí hai que tirar. Outras cousas que se fixeron o ano pasado, co tema este que comentaba Char, das disciplinas STEM, de promover que as rapazas que digamos, que realicen estudos relacionados co ámbito de ciencias, enxeñarías, matemáticas, etc. Entonces celebroso, digamos, o día 11 de febreiro, o Día das Mulleres e a Nena na Ciencia, cun evento que fixemos por streaming, no que participaron 4.000 alumnos, creo que era entre os 9 e os 15 anos, e digamos que no evento participaban mulleres que eran profesionais neses ámbitos. Penso que é moi importante o tema das referencias. E precisamente nesas disciplinas nos que hai menos referentes é importante tamén intentar romper ese tipo de barreiras. E despois, tamén do noso ámbito temos algúns programas que son, por decirlo así, exclusivamente para mulleres, por poñer un exemplo, o programa integrado dos últimos anos que temos no Concello de Santiago, que é un programa de apoio na búsqueda de emprego, están dirixidos para o 100% son mulleres. E hai, algunhas formacións específicas en cuestións de igualdade e demais. En calquera caso, eu penso que, de cara a futuro, tamén o ideal sería que houbera máis programas especializados, tamén con persoal, digamos, un equipo transversal, pero tamén persoal especializado, e despois favorecer a reflexión e difusión de boas prácticas nestes ámbitos. Gracias, Rubén. Importante o que comentaches da socialización dos coidados e entender que é unha tarefa de todos. Non se trata de aliviar dende recursos individuais moitas veces esa carga que teñen as mulleres en exclusiva, sino de socializala e abordala como unha necesidade que ten a nosa sociedade para poder subsistir. Diego? Sí, a ver, coincido plenamente. Quizáis o reto que máis vemos nas nosas usuarias é o da conciliación. Nos xa levamos anos traballando a través de Woman Emprende con unha iniciativa específica para poder abordar estes temas que evidentemente nos engloban a todos e que deberían de ser transversais. Nos o aplicamos en cada concurso, en cada iniciativa que temos, darlle este enfoque. Comentar que, precisamente, porque xa se leva traballo feito dende todas partes, que o que estamos a observar a día de hoxe que as empresas que montamos, a persoa que se pon ao frente da empresa, nestes momentos, nestes últimos anos, podería decir que 50-50 home-muller. Isto que en sí mesmo non debería chamar a atención, pero tendo en conta de onde vimos, é un avance considerable e probablemente gracias a todas estas medidas que dende moitos sitios se están a levar a cabo. Antí, a ti tocache unha parte difícil, non? Porque vos precisamente traballades con mulleres cando xa pasaron a fase estudiantil na que son as coidadas e cando empezan a afrontar precisamente todos estes retos. Sí. Bueno, eu creo que Galquimia, quizá pola súa área de actividade, que é o mundo da ciencia. Eu sempre digo que o mundo da ciencia, e quizá ves porque veño de traballar na industria, o mundo da ciencia é moi igualitario. Eu quero pensar que sí, polo menos eu o vivo así en Galquimia. E principalmente, sobre todo na carreira de química, que é a que máis estamos vinculados, é eminentemente feminina, hai moitos máis mulleres que homes. E, ademais, nós somos unha empresa que está dirixida por unha muller, que é unha fantástica referente que está en todos os foros que pode para falar como muller, como científica, como emprendedora. E, ademais, moitas das persoas que dirixen áreas clave da empresa tamén son mulleres, quizá porque están máis presentes tamén neste ámbito. Pero, Galquimia é unha empresa que dende o seu comezo traballou para tirar algunhas barreiras que está claro que existen, é unha realidade que existen. Traballamos sempre con horarios flexibles que permitan que unha persoa se ten que levar os nenos ao colexio, xa sexa home ou muller, dá igual,
poda facelo e incorporarse a unha hora precisa e logo sair pois a hora correspondente. Traballamos con horas de comida tamén flexibles para que se vives preto e podes ir pois dar de comer aos fillos, xa sexas home ou muller, que o podes facer e volver logo. En xeral, sobre todo traballamos, eu creo que dentro dun marco da máxima flexibilidade, porque estou convencida de que unha das principais, e xa comentaron os meus compañeros e compañeiras, pero unha das grandes barreiras é esta, non? É a conciliación, é esa sensación que ás veces xenera o cuidado de menores, non? De que esa é a prioridade, e sobre todo no eido femenino, e, polo tanto, pois, ten que sufrilo o eido máis profesional, non? Neste caso, para nos é unha loita persoal, temos moitas reduccións de xornada, ademais dunha xornada flexible aplicada a toda a nosa plantilla. Temos melloras sobre os descansos nos casos de maternidades e paternidades por encima dos que están establecidos na lei. Temos adaptacións de posto para que as mulleres, en canto saben que están embarazadas, poidan sair do laboratorio e non se teñan que expoñer a ningún risco que elas poidan percibir, aínda que inicialmente, aínda que non o sexan, que poidan percibir como un posible risco para a súa situación. É dicir, traballamos dende esa perspectiva, non? Para nós é a natural, e o raro sería que non fose así, non? Pero, bueno, creo que ademais do rol da empresa que ten que ser proactiva na implantación deste tipo de medidas, tamén é importante o rol de todas as mulleres que buscan ou buscarán traballo de intentar partir dunha situación de empoderamento buscando bons referentes, falamos tamén de referentes antes, para apostar por elas mesmas, non? Ás veces esa é unha barreira, comentabas o estudo das mulleres que candidatan menos de maneira proactiva, é certo. Antes estaba moito máis exposta a unha selección de perfis máis diferentes en outros sectores. A miña grande sorpresa é que os perfis de xente que chegan a unha posición alta dentro do seu ámbito de actividade e logo volven atrás e logo van para diante e perden moito no camiño, sempre son perfis femeninos, non? Que polo medio tiveron que facer sacrificios moitas veces pola súa parte persoal. Entón, creo que xa é hora de que tamén nós, fixándonos en mulleres que o conseguiron e que o consiguen todos os días, digamos, non, que por riba de todo está o meu, que axuda, pois, se hai unha parella ao lado, que axuda da persoa que teña ao lado, ou que axuda da miña familia, dos meus contactos, dos meus amigos, ou de alguén que me permita desenvolverme en todos os meus eidos, non? Entón, ese é un traballo da empresa, por suposto, con boas políticas, e tamén das que cada día presentamos currículums ou vemos currículums, de seguir traballando empoderadas, non? Eso. É unha reflexión maravillosa para pechar esta xornada, porque falastes do importante que é educar dende pequenas para empoderar a esas nenas, do importante que é a socialización desta cuestión, que toda a sociedade sinta a igualdade como un reto conxunto que ten que construir. Tamén falastes dos avances, e iso é moi bonito, detectar os avances, e que ti digas, bueno, que ahora xa temos igualadas as cifras, xa nos están chegando tantos proxectos de homes como de mulleres, e que ese avance nos dé impulso para reivindicar, como decían tía, e para exixir nos nosos entornos profesionais, nos nosos procesos de emprendemento, que esa igualdade e que ese contido se manteña. Quedamos sin máis tempo, temos que pechar aquí, pero, bueno, volveremos ás 4 da tarde para falar de sectores de futuro, e en Santiago de Compostela, aparte, o imos a facer comenzando polo da biotecnoloxía, co que Alquimia ten tanto que ver. Moitísimas grazas a todas e a todos pola vosa participación e por aportarnos este coñecemento experto que hoxe traedes e por facelo, ademais, con esa enerxía e con esas ganas de seguir construindo para o futuro. Moitas grazas. Grazas a vos. Simplemente, perdón, simplemente decirvos que eso sí que non o comentei ao principio, a área de orientación laboral, estamos no pabillón estudiantil, ali no Campus Vida, aí fora tedes información dos nosos servicios, ao noso correo electrónico, onde estamos e onde nos podedes atopar para calquera cousa que necesitedes. Gracias.
si vos parece, temos unha hora hasta 5 para empezar puntual a seguinte mesa. Perfecto. E van ir chegando, entendo que as alumnas que están facendo campus, e, bueno, pero se está retransmitindo. Cando o Servimam nos diga, empezamos. Olga, empezamos? Bueno, pois moi boa tarde. Seguimos con esta terceira feira de emprendedoras de Compostela que organizamos conxuntamente o Concello de Santiago e a Universidade de Santiago de Compostela. A mañá foi unha experiencia moi interesante, coñecendo todas as casetas que están aquí no claustro de Fonseca, e, de feito, moitas delas corresponden ao título desta primeira mesa faladoiro que temos hoxe pola tarde. Moitas delas son da biotecnoloxía. As persoas que me acompañan na mesa pois son persoas expertas neste eido. Non me toca tanto moderar, senón presentalas brevemente e darlles a elas a palabra, pero conxugan esa colaboración que desde fai moitos anos ten a Universidade de Santiago e o Concello, que en temas de emprendemento xa empezou fai moito tempo, alá no 1998-99, correxídeme, que alá con Uninova, a iniciativa que estaba no polígono do Tambre, e que sigue hasta o día de hoxe tamén con temas que nos unen, como é a biotecnoloxía. Se vos parece, vos presento brevemente, vos dou a palabra para que contedes cal é o voso traballo neste campo, e, bueno, pois despois tamén abrir un debate cas persoas que están aquí no público, incluso entre vos, porque facemos un traballo de colaboración e penso que este é o formato que ten que ter esta mesa faladoiro. En primeiro lugar, permitideme presentar o meu director, onde eu traballo, que é o director da área de valorización, transferencia e emprendemento da Universidade de Santiago de Compostela, José Luis Villaverde Acuña, que, bueno, é pioneiro na OTRI, porque penso que é das primeiras persoas que traballou na transferencia aquí nesta universidade, e penso que tamén era cerca de aquí, deste Salón Noble, onde estaba a primeira das oficinas. Frente, ao outro lado do patio, do claustro. E tamén creo que a OTRI de Santiago tamén das pioneiras de España. É dicir, que en temas de transferencia temos en Santiago moito e bo que decir. Entón, hoxe, José Luis Villaverde nos falará, bueno, da súa trayectoria da OTRI, e tamén de Bioincubatec, que é un dos grandes proxectos que neste momento se desenvolve no edificio Emprendia, que é onde está a área de valorización, transferencia e emprendemento. Tamén nos acompaña Carmen Casado, responsable de desenvolvemento económico, Oficina de Promoción Económica do Concello de Santiago, que tamén coñece desde o inicio esta unión co emprendemento entre a Universidade e o Concello. Entón, aquí están as dúas patas, Universidade e Concello, que, bueno, pois teñen a idea de visibilizar unha cidade tamén diferente. Esta é unha cidade turística tamén, unha cidade tamén universitaria e unha cidade con proxectos de base tecnolóxica como os que se amosan nesta feira, que era o motivo da feira, as emprendedoras e o emprendemento basado no coñecemento. Temos a universidade, temos o Concello e temos o mundo empresarial, que pecha un pouco este ciclo de colaboración de yoga, pois que tamén, seguro que con José Luis e con Carmen estuveche moitas veces reunida, debatindo desde o inicio os temas da biotecnoloxía e que fan de Compostela un territorio referente na biotecnoloxía. Se vos parece, doulle primeiro a palabra a Carmen Casado, porque seguro que ela enlaza con outros temas e outra reunión que mantivestedes, para que nos conte un pouco como Compostela é un referente na biotecnoloxía. Bueno, pois, aínda que en teoría lle corresponderá a Loli pechar este ciclo, o certo é que isto de ser un referente na biotecnoloxía empeza precisamente onde ela traballa, no sector empresarial. Efectivamente, a andaina no Concello de Santiago na promoción de iniciativas empresariais comenzou a finais dos anos 90, pero cando se fixeron unha revisión dos obxectivos acadados a principio dos anos 2000, marcábamos un novo reto que tiña que ser incrementar a participación da actividade industrial na actividade económica do territorio. Efectivamente, Santiago é unha cidade moi coñecida polo seu potencial turístico,
sobradamente recoñecida polo seu potencial universitario, e iso ás veces facía que outras dimensións da cidade, esa especialización que a cidade tiña en, por exemplo, no eido cultural, nos servizos avanzados a empresas, nas transferencia de tecnoloxía e na propia industria, quedase sempre un pasiño por detrás, non, desas capas tan fermosas de ser cidade de acollida. Entón, chamados polo sector industrial, e esta eu creo que é unha das claves de que este proxecto este hoxe onde este, chamados polo sector industrial, no ano 2015 unha serie de institucións nos sentamos xunto coa Asociación Área Empresarial do Tambre, que foi a promotora da iniciativa e a quen lle estamos sempre moi agradecidas polo seu compromiso con este proxecto, para debatir de que maneira podíamos seguir traballando, utilizando Uninova, utilizando a colaboración dos axentes que estábamos ali sentados, estaba a Universidade de Santiago de Compostela, a Cámara de Comercio, dúas consellerías da Xunta de Galicia, o Concello de Santiago, a propia Asociación de Empresarios, e o primeiro que pensamos era en volver a inventariar con ollos novos o territorio, non? A nivel industrial e o seu potencial de investimento. E foi nese proceso de reflexión, de inventario, de volver a recoñecer e a sondear en que momento estaban moitos dos proxectos e das capacidades do territorio, que a biotecnoloxía empezaba a salir en todos os ámbitos. Pola gran cantidade de iniciativas empresariais que xurdiran desta colaboración, Concello, Universidade, Xunta de Galicia, da Universidade de Santiago de Compostela, por todo o potencial de investigación que todavía quedaba por transferir, pola forte presencia do sector sanitario na cidade, pola propia capitalidade galega, que moitos dos clústeres relacionados con este ámbito estaban residenciados e operaban dende Santiago de Compostela, e tamén porque moitas das empresas do ámbito nos estaban manifestando a súa necesidade de medrar. E, ademais, non querían medrar emigrando a outros territorios, querían medrar aquí. Entonces, a consecuencia desta realidade, que é a realidade da necesidade das empresas, non dun desexo nin dunha vontade meramente institucional, sino da realidade das empresas, é cando se fai esta aposta que se formaliza en xaneiro do 2017, o acordo de colaboración entre o Instituto Galego de Vivenda Solo, a Asociación Área Empresarial do Tambre e a Cámara de Comercio para a reindustrialización de Compostela. E aí xa se escollen dous sectores. O primeiro deles é a biotecnoloxía e o segundo deles será a transformación da madeira, vinculado á industria do contra. E no marco desta mesa técnica e política donde compartimos información, donde nos contamos realidades diferentes, donde intercambiamos ideas e proxectos, na que empezan a xurdir grandes proxectos vinculados coa biotecnoloxía que hoxe son unha realidade. Un deles é o Bioincubatec, do que vos vai a falar José Luis Villaverde, e outro deles é o famoso Biopolo, que últimamente está moito en presa, que será unha primeira peza, un centro de servicios avanzados para empresas en biotecnoloxía que lles permita a moitas destas pequenas empresas que están en Santiago de Compostela medrar e chegar máis alá sin salir do seu propio territorio. Entón, se vos parece, José Luis, se queres contar un pouco o que é o proxecto e a tua área en xeral, que trascende. Trascende o ámbito do proxecto. Afortunadamente. Eu, xa que Eva doupeu ao principio que a presentación, vos faría un viaxe ao pasado a través de esa primeira oficina que tuvemos aquí enfrente no claustro de Fonseca e que se constituíu, empezou a funcionar no ano 1989. Non recordo mal, o sea que xa chove un pouquiño. E curiosamente, o noso primeiro director, en ese momento éramos dous técnicos, eu e outra persona, e o noso director era un docente, un catedrático de química, que ademais traballaba en procesos biotecnolóxicos aplicados sobre todo a temas medioambientales, que é un catedrático que hoxe está catedrático emérito, o profesor Juan Lema, pero acabo de ver así aí a vinculación da biotecnoloxía desde o principio ata hoxe, non? Bueno, para explicar un pouquiño a que nos dedicamos nós na oficina naquel momento se chamaba Centro de Transferencia de Tecnoloxía, que era un pouco
digamos así, a denominación máis coñecida a nivel internacional, e agora nos chamamos Área de Valorización, Transferencia e Emprendemento. Nese camiño, desde 1989, aí enfrente, hasta ahora que estamos no campus sur, cerca da rotonda do Hospital Xeral de Galicia, no edificio Emprendia, pois pasamos por 3 ubicacións diferentes e os nomes que tuvemos xa non os recordo, pero moitos máis de 3. O sea, por cada ubicación tocaban os 2 ou 3 nombres diferentes. E en todo ese proceso foron aparecendo especializacións, oficinas que collían algunha das funcións que inicialmente tiñamos nesta oficina que se orixinou aquí. E neste momento eu, cando explico que facemos na área de valorización, transferencia e emprendemento, sempre acostumo a decir que o noso traballo empeza cando acaba un proxecto de investigación. Por tanto, acaba un proxecto de investigación, hai novo coñecemento e, en algúns casos, ese novo coñecemento ten utilidade económica ou impacto social, digamos, potencial. En outros casos, pois, a maior utilidade é ampliar esas fronteiras do coñecemento necesarias para a actividade de docencia, para o avance da investigación, pero en algúns outros casos ten, ademais, un valor añadido que é ese posible impacto na actividade económica. Pero ese proceso de levar novo coñecemento a sociedade, ao mercado, a través, sobre todo, de actividade económica, non é espontáneo nin é fácil. O sea, pois, ter un resultado de investigación dunha nova molécula para tratar unha enfermedade e ter un fármaco para tratar esa enfermedade son cousas moi diferentes e separadas por anos de desenvolvemento e, en algúns casos, por millóns, incluso en algúns casos centos de millóns de euros de inversión en desenvolvemento, sobre todo en temas biosanitarios e relacionados ca saúde, no que os procesos regulatorios para garantizar a seguridade das novas moléculas que se utilizan en saúde pois é moi estricto. Entón, aínda que a ilusión que nos empezábamos no ano 89 pensábamos que o importante era, bueno, temos bons investigadores, temos resultados de investigación, o primeiro paso que en algúns sectores é imprescindible é ter un título de propiedade dese resultado de investigación. O máis coñecido deste tipo de títulos é unha patente, por algúns apreciadas e por outros denostadas, pero, bueno, nós o consideramos unha ferramenta fundamental en algunhas áreas de traballo porque é o que permite que as empresas se arrisquen a facer toda esa inversión de tempo e diñeiro en completar o desenvolvemento que a universidade fixo hasta un punto, pero que non pode facer hasta o mercado. E outro dos factores fundamentales despois é darlle difusión e poñerse en contacto cos potenciales usuarios de eses resultados de investigación. Eso, desde un inicio, pois, tiñamos máis ou menos idea de como facelo, porque cando tú fas unha solicitude de patente, tes que explicar cuáles son os usos potenciales de esa patente e, por tanto, a través das clasificacións incluso de patentes, podes ir localizando empresas que están neses sectores e, por tanto, buscar en bases de datos, buscar direccións, dirixirte a eles e decirlle teño este resultado de investigación, isto pode ser interesante para o voso ámbito de actividade e poderíamos establecer un acordo de colaboración, un contrato de licencia para que vos completedes o desenvolvemento e poñades no mercado. E así facíamos, e en algún momento se falou moito de que o que tiñamos que facer é salir máis, ir case como un comercial con o noso maletín e as nosas patentes por todas as empresas ofrecendo o que tiñamos, non? E en algún caso se nos acusaba de que non facíamos eso con suficiente intensidade ou con suficiente entusiasmo. Pero vos podo asegurar que eu asistín a unhas cuantas destas reunións con empresas todo entusiasmado
cos resultados de investigación, ca miña patente, con todas as reivindicacións ben redactadas, con todas as aplicacións ben explicadas. E, normalmente, ninguén cuestionaba o valor da ciencia que había aí, das novedades que había aí, pero non acababa eu de percibir ese interés en, vale, quero unha licencia, facemos un contrato, facemos un acordo, e acabamos nós de levar isto que parece que, na miña misión, estaba no seu mercado, estaba no seu ámbito de actividade. Entón, que é o que fomos descubrindo neste tempo? Pois, eu tuve un viaxe destos reveladores que non foi a Jerusalén nin a outro centro de peregrinación religiosa, porque xa estaba en Santiago, xa tiña esa forza religiosa dentro, pero que foi unha viaxe a Boston, onde tive unha oportunidade por avatares do destino, pois a vicerreitora de investigación naquel momento, María José Alonso, estivera ali facendo parte da súa investigación, e entonces coñecía, tiña contactos no Massachusetts Institute of Technology, que para nós en aquel momento e hoxe en día sigue sendo un referente nestos ámbitos de como facer chegar esa investigación de referencia a nivel mundial ao mercado e ao benestar dos ciudadanos. Creo que este último ano alcanzaron máis de 80 millóns de dólares de ingresos por licencias de patentes, o cual para nós é unha cosa como anos luz. O sea, non se ve nin con o mellor microscopio podemos ver ese tipo de dimensións. Pero, bueno, eu cheguei ali, me estou enrollando, pero me parece que temos tempo, non? Cando vos aburra moito, empezades a levantarvos, e entón entendo que vos aburrín demasiado. Cheguei ali e tuve unha oportunidade de reunirme con esta persona, con Lita Nielsen, a directora desta oficina, e explicarlle a miña preocupación. Oye, pois mira, teño reunións con empresas, eu teño a impresión de que a investigación que se fai na universidade ten nivel científico, porque vexo en que revistas se publican, vexo as referencias de outros investigadores científicos de todo o mundo a esas investigacións. Entón, me parece que non é o problema o calidade de investigación, pero vou ás empresas e non acabo de percibir interés. E ela me mirou así como se fora un bicho raro e me dixo, pero eso é normal, eso pasa tamén aquí no MIT. E entón eu dixen, pero isto que é? O sea, facturades centos de miles de dólares por licenzas de patentes do MIT, me dís que non é tan fácil licenciar. Entón, unha cousa que agora é moi obvia para min e para todos os que traballamos en isto, porque en aquel momento parecía que non estaba tan claro, é que a investigación, cando acaba na universidade, está nun estadio de desenvolvemento que, para que sexa interesante ás empresas, require desenvolvemento adicional, un proceso de maduración. Entón, pois, hai 15 ou 20 anos empezaron a aparecer o que se chamaron programas de proba de concepto. Un deles foi o University Challenge Seed Fund que xestionaba a Universidade de Oxford, e cando nos tivemos coñecemento dese programa, vimos o efecto que tiña sobre a transferencia na Universidade de Oxford e fomos alá a ver se nos contaban, a ver como podíamos facer algo así. E un proxecto deste estilo implantamos aquí na Universidade de Santiago, evidentemente non cas dimensións económicas de Oxford, que contaban con 3 millóns de libras para facer isto, nos empezamos aquí con 200.000 euros, pero facendo esas probas de concepto que nos permitían achegar un pouco os resultados de investigación ao mercado. E logo, outro dos aspectos fundamentales de esa maduración de resultados de investigación e de achegalos á sociedade, encontramos, e así nos lo transmitiu Lita Nielsen nesa visita a Boston de 2009, que en algúns entornos, como era este entorno de Boston,
ese proceso de desenvolvemento non se fai tanto ou non se basaba tanto en programas de proba de concepto como no tecido de pequenas empresas que iban xurdindo no ámbito da investigación e que captaban fondos para facer ese proceso de desenvolvemento. E entón, inda que non xa empezáramos con este proceso de creación das empresas, eu penso que alá polo finales dos 90, cando empezamos estas colaboracións co Concello, no 2009 incluímos este programa en Campus Vida, no proxecto estratégico da Universidade de Campus Vida, e empezamos tamén a ter, digamos, un enfoque diferente para a creación de empresas tamén como unha ferramenta de transferencia de coñecemento que se xenera na universidade por esa capacidade que teñen de desenvolver, madurar resultados de investigación que se xeneran na universidade. E entón, en este momento, eses son os dous focos máis importantes do noso traballo. Tratar de madurar resultados de investigación a través de programas de probas de concepto, algún propio, outros da Xunta como o Inicia, que, se non recordo mal, empezou a funcionar sobre o 2012 ou 14 ou por aí, algúns de entidades privadas, como a Fundación Botín, ou outras, incluso aquí a Fundación Barriga en Galicia, que foi a orixe do programa Inicia despois. E outro campo de traballo importante para nós é a creación de empresas de base tecnolóxica baseadas no coñecemento e baseadas nestes resultados de investigación que se xeneran na universidade. Toda esta trayectoria e toda esta experiencia deron lugar tamén á creación e a que a universidade apostase por este tipo de iniciativas e, de feito, aí temos o edificio Emprendia, que é unha infraestructura da Universidade de Santiago no que se acolle as primeiras fases de crecemento deste tipo de empresas e que conta, ademais, a partir do programa Bioincubatec, ao que facía referencia fai un momento Carmen, pois tamén ben sido dotado nos últimos meses de infraestructura científico-técnica de apoio a eses desenvolvementos iniciales que teñen que facer estas empresas de biotecnoloxía. Entón, un pouco aquí foi a orixen de que esa experiencia, esas infraestructuras, algunhas que se foron xenerando nos últimos anos e outras que xa viñan de moito tempo atrás, toda a capacidade de xenerar coñecemento en torno á biotecnoloxía da Universidade de Santiago a través das diferentes titulacións que veñen funcionando desde fai centos de anos na universidade, foi, digamos, o que foi o xérmolo deste proxecto Bioincubatec, que é unha incubadora de alta tecnoloxía, así resumindo, no edificio Emprendia se dotaron algunhas infraestructuras adicionais para apoiar este perfil de empresas do ámbito da biotecnoloxía e abrimos esta actividade que nós tiñamos exclusivamente dirixida á Universidade de Santiago, pois a abrimos a toda Galicia a través deste proxecto Bioincubatec. De maneira que eso, ligando despois de non sei quanto tempo levo abandos, igual 20 minutos, ligo Compostela territorio da biotecnoloxía. Entón, neste programa, que dura 2 anos e medio e que está financiado por INCIDE, que é a fundación que asocia as cámaras de comercio de España, recibimos unha financiación en torno a 1,5 millón de euros para facer eso, por unha parte, complementar as infraestructuras dese edificio para dar apoio a ese tipo de empresas e, por outra parte, accións directas de apoio a ese tipo de empresas. Algúnas que a través de 2 convocatorias eran seleccionadas para entrar nesa incubadora e outras a través de accións moito máis horizontais, pois accións formativas, accións de apoio á búsqueda de financiamento, apoios en programas de internacionalización
e outro, digamos, variedade de programas que o que fan é contribuir como un elemento máis a que este ecosistema se fortaleza e esas empresas que vai xurdindo se vayan consolidando. Por aquí teño algúns datos que nestes 2 anos e nestas 2 convocatorias que hubo de proxectos empresariais no ámbito da biotecnoloxía se chegaron a constituir 14 novas empresas. Isto non quere decir, sempre va claro, porque logo alguna xente xa me replica, oye, pero eso non é todo de Bioincubatec. Non son as 14, se non existira Bioincubatec, pois a mellor 7 existían igual. Pero o caso é que desde aquí se contribuiu tamén a que continuaran ese camino e a mellor, en certa medida, a aceleralo un pouquiño o proceso. E logo, por ir rematando, para deixar algo de tempo para que fale Loli, o que queremos tamén é facer esa integración non só resultados de investigación, empresas e ese proceso de transferencia, sino tamén integrando outros moitos potenciales que a universidade pode aportar neste ámbito a través de unha das súas comunidades máis importantes que son os alumnos. Entón, esta mañán estaba nun xurado no que tratábamos de premiar traballos de fin de grado e de fin de máster que tuveran certa orientación ao mercado. Evidentemente eran traballos que xa estaban feitos e, por tanto, non lle podíamos pedir como nun plan de empresa tens que facer todos os números para que che salga aquí un resultado do que se pediría nun plan de empresa, pero sí que vimos que todos os finalistas, que, se non recordo mal, eran 14, Loli estaba tamén comigo esta mañán nese xurado, todos os proxectos que vimos teñan moito nivel e, ademais, se veu que todos os estudiantes que presentaran os traballos de fin de grado e de fin de máster se preocuparan de buscarlle un pouco esa aplicación ao seu traballo académico desde un punto de vista que a nós nos interesa, que é ese traballo de ver e isto para que sirve en el mercado, ou para que sirve na sociedade, ou para que sirve no meu entorno inmediato, no sector da agricultura, acuicultura, na sanidade, etc. E con isto fixen, iba a decir un pequeno resumen, pero non, un resumen. E nada, e agradecervos a atención e pasar ya a palabra a Loli. Supoño, non? Me toca cerrar o ciclo, non? Coa promoción económica e capacidades da cidade con todo o ámbito do coñecemento. Bueno, pois, nos presentamos e realizamos o papel do tecido empresarial, non? Bueno, son a xerente de Bioga. Bioga tamén é a entidade máis xoven que está aquí sentada, nace no ano 2010, tamén nace con esa necesidade por parte das empresas de poñer en común iniciativas ou buscar solucións ante problemáticas que tiñan. Entón, en 2010 se funda esa asociación con 3 empresas fundadoras. Somos unha asociación empresarial sin ánimo de lucro, pero que a día de hoxe somos 75 socios. Entonces, nestes últimos 11 anos sí que medramos un montón. Medramos tamén en paralelo ao crecemento das iniciativas que iban salindo, das universidades, de centros de coñecemento. E un pouco que o que realizamos desde a asociación é cubrir servicios principalmente ás empresas, pero, bueno, tamén destacamos sempre que entre os socios de Bioga están as universidades e centros tecnolóxicos. Eu recordo cando comecei en Bioga e me comentaban que Bioga era unha asociación empresarial e me decían que as universidades e os centros tecnolóxicos tamén eran socios, non o entendía. Cando empecé non o entendía. Hoxe en día, cando empezamos a traballar, si entendín o papel fundamental que teñen todos os axentes dentro do ecosistema. Non solamente podemos traballar nunha liña específica. Bueno, somos empresas e traballamos no noso campo. Non. Somos un ecosistema, hai que entender, sea a nivel Santiago, sea a nivel Galicia, que o ecosistema traballa de forma conxunta, de maneira colaborativa, e que hai que poñer sobre a mesa todas as capacidades, sea do coñecemento, da promoción económica e das empresas.
Dende a asociación, nós sí que ofrecemos 5 áreas de actuación para dar solución ás empresas, principalmente todo relacionado con coñecernos e toda a rede de networking. Unha das grandes necesidades que tiña o sector fai anos era que, bueno, se estaban desarrollando en Galicia iniciativas moi interesantes, grandes labores, pero non se acababa de promocionar ou visibilizar dentro de Galicia. Entonces, bueno, aí desde a asociación houve unha labor moi importante, que parece obvia, pero houve que intensificar, era coñecernos entre nós, o sea, que se estaba facendo en Galicia, que se estaba facendo en Santiago, que se estaba facendo en Vigo, en Coruña, en outras cidades de referencia, e como as empresas podían colaborar entre sí. Entonces, temos toda unha línea de actividades enfocadas a ese ámbito, que, bueno, lle chamamos bioalmorzos, vale? Entonces, nos bioalmorzos o que potenciamos é entidades que poidan presentar que fan e como poden colaborar dentro do ecosistema biotecnolóxico de Galicia. Tamén ofrecemos ás empresas solucións en canto á xestión do talento, vindo o caso da feira na que estamos hoxe de axudar nas liñas de emprendemento, sí que empresas científicas, que, bueno, comentar que dentro de Bioga a maioría das empresas nacen das universidades, vale, con unha componente tecnolóxica moi alta. Entón, bueno, pois esas primeiras iniciativas que nacen desde Bioga, o que axudamos é a que busquen complementar os equipos de traballo, os equipos técnicos, vale? E tamén equipos comerciais. Comentaba José Luis que, bueno, hai científicos con altas capacidades que deciden emprender, pero, bueno, como se conforma un equipo dentro da empresa? Ese organigrama moitas veces incompleto, non? Que nos falta? Bueno, pois desde Bioga o que buscamos é conectar profesionais do ámbito empresarial con profesionais do ámbito científico para que as iniciativas empresariais que se poñen en marcha pois funcionen e teñan pois un equipo multidisciplinar, non? Que saquen adiante pois a empresa. Tamén axudamos na búsqueda de financiación, aquí tanto pola parte privada como parte pública. Toda empresa necesita da parte privada de inversión dun fondo de inversión que axude a poñer en marcha a iniciativa, ou de socios industriais, outras empresas de gran calado que apostan por pois pequenas spin-offs ou pequenas iniciativas que están arrancando e que necesitan apoio tanto económico como de coñecemento, non, para arrancar. Entonces, aí temos desde a asociación unha rede de fondos de inversión que constantemente están vendo que iniciativas están nacendo en Galicia e tamén que iniciativas pois queren medrar e necesitan financiación para eso. E, por outra parte, ofrecemos apoio ás empresas na búsqueda de financiación pública, pois cando a Xunta de Galicia ou un programa como Vincubatec ou o Concello lanzan unha convocatoria para financiar empresas, pois nós identificamos esas axudas e as comunicamos ás empresas para que se poidan presentar, incluso moitas veces, pois axudamos como enfocar, non? A súa solicitude en ese sentido. Tamén facemos unha labor de colaboración en canto a vincular a innovación que se fai no sector das ciencias da vida ou da biotecnoloxía con outros sectores tradicionais. Somos un sector moi transversal, a innovación biotecnolóxica aplica en moitos campos. Entón, tamén nos últimos anos nos demos conta que empresas biotecnolóxicas poden colaborar con empresas de outros sectores, pois con empresas alimentarias, con empresas do sector da saúde, con empresas do sector medioambiental. Entón, tamén temos un programa moi focalizado a motivar esa innovación biotecnolóxica en sectores máis tradicionais e que poidan chegar á sociedade pois, a través de mellorar produtos de alimentación, en mellorar pois, tratamentos médicos nun hospital, mellorar pois, aplicacións para a saúde. Entón, nese sentido, hai infinidade de aplicacións que hai que traballar, que, como decía, parece obvio, pero non é tan obvio, en fomentar esa hibridación entre sectores. E, por último, como quinta área de actuación, todo o plan internacional. Hoxe estamos poñendo foco en Santiago, pero, bueno, como podemos visibilizar a capacidade de Santiago para o mundo. Aquí, desde a asociación, tamén intentamos axudar as empresas para visibilizarnos, tanto dentro de Galicia como fora de Galicia, de maneira conxunta. E tamén a par con outros axentes do ecosistema. Recentemente, é un exemplo que vos vou a poñer, pero recentemente participamos nunha feira a nivel nacional en Pamplona, nunha feira referente no sector da biotecnoloxía, e participamos baixo unha marca e unha delegación Galicia Bio.
que significaba durante os días da feira a marca Galicia Bio? Bueno, que durante esos días ti podías encontrarte na feira con diferentes entidades, as 3 universidades galegas, a administración pública con apoios ás empresas e con empresas da propia asociación Bioga. Esas todas as entidades promocionaban as capacidades que podíamos ofertar desde Galicia a outras entidades. Entonces, bueno, os resultados sempre son máis positivos, sempre que se colabora de maneira agrupada. Seguramente, se fósemos de maneira individual, Bioga solamente coas súas empresas, a universidade solamente cos seus investigadores, non tendríamos ese potencial de visibilidade. Entonces, todas esas accións internacionales tamén de maneira conxunta, pois as potenciamos desde a asociación para ter ese maior impacto e maior visibilidade fora de Galicia. E, por último, tamén é importante que conecta todas estas 5 áreas de actuación que temos na asociación e cos axentes que estamos hoxe aquí sentados, é esa interlocución que ofrecemos desde a asociación. Moitas veces nos describen como conectores, facilitadores. Un pouco que facemos desde o clúster é recoller as necesidades que teñen as nosas empresas, sea en instalacións, sea en I+D, sea en liñas de investigación, e o trasladamos. O trasladamos á administración pública, o trasladamos ao Concello, o trasladamos ás universidades. En plan, as nosas empresas necesitan ou que demandan, que necesitan, que demandan. Pois nós facemos esa labor de recoller todas as peticións e necesidades das nosas empresas e buscar solucións, buscar proxectos, buscar financiación de maneira conxunta con todos estos axentes. A nivel para o público que nos estades vendo, dende Bioga, temos unha plataforma web actualizada no día a día, temos un montón de actividades abertas ao público, tanto emprendedor e incluso tamén estudiante. Desde que eres un estudiante hasta unha empresa de gran magnitude, ofrecemos servicios personalizados. Entón, non nos importa quen veña a Bioga, porque sabemos que cada entidade que ven a nós, sea dende unha gran empresa a un investigador, pode necesitar axuda, obviamente de diferente maneira, pero sí que desde a asociación podemos ofrecer solucións en ese sentido. Entón, vos invitamos a todos a que esteades o día na web de Bioga, nas nosas redes sociais, porque no día a día ofrecemos un montón de actividades e información aberta ao público, non solamente aos socios, pero que podedes coñecer de primeira man e poder interactuar e informarvos acerca do sector. Tamén, xa por último, recalcar a maiores da empresa como ecosistema. Levo casi 9 anos no sector e comentaba antes que o sector non se parece en nada a fai 9 anos o que é hoxe en día. Tanto as capacidades que hai no sector da biotecnoloxía como as ferramentas das que dispoñemos para poder poñer en marcha novas iniciativas son totalmente abismales. Creciu un montón o sector. Si é verdad que houve unha aposta tamén por parte de todo o ecosistema a través da Xunta de Galicia dun apoio a través dunha estrategia do sector. Somos, creo que, a nivel de España, o sector biotecnolóxico que ten unha estrategia propia de definición e de consolidación e que é unha estrategia que nos permite marcarnos unha folla de ruta, definir entre todos que pode aportar unha rexión como Galicia, que necesidades temos na rexión e como podemos traballar nun marco temporal, sean 3, 5 anos, de maneira conxunta para potenciar máis a biorrexión desde Galicia. Entón, o crecemento do sector foi moi alto, entón tamén transmitirvos esas capacidades, esas ferramentas e ese entorno no cal quen queira desenrolarse no ámbito das ciencias da vida, pois hai moitas oportunidades e capacidades en ese sentido. Vale. Moitas gracias, José Luis. Moitas gracias, Carme. Podemos abrir un turno de preguntas. Temos aquí un micrófono de man. Temos aquí parte das alumnas que fixeron este campus de emprendemento previo á feira. Son alumnas da Universidade de Santiago e que, probablemente elas e moitas outras persoas non coñezan ou non coñezamos ben todo isto que estamos aquí expoñendo, que era unha das finalidades da feira, era tamén dar a coñecer a comunidade universitaria e a cidadanía o que dentro desta cidade, desta universidade ocorre, que a veces damos por suposto que estes temas de transferencia, de investigación e incluso de docencia son de sobra coñecidos e non son tanto, e creo que hai que achegalos máis e desta estupenda forma, con estas historias que nos contou
Carmen, desde a reindustrialización de Compostela, ese interés polo biopolo, por a bioincubadora, ou José Luis, que nos falou desa historia tamén da transferencia, vinculada tamén á docencia e investigación, o Loli, todo este ecosistema. Non sei se tedes algunha pregunta que, bueno, ou agora ou tamén despois en algún momento de descanso. Eu gustaríame preguntarvos, para abrir un pouco, romper este tema, sin as áreas de coñecemento nas que está especializada a Universidade de Santiago, que é unha universidade, bueno, 5 veces centenaria, pero moi forte, como decía José Luis, hai un campus que se chama Campus Vida, a Facultade de Medicina ten a súa importancia, farmacia, química, todas estas áreas do coñecemento influíron nesto que hoxe estamos aquí debatindo na mesa, que medrara tanto o eido da biotecnoloxía. E, por outro lado, son áreas do coñecemento profundamente feminizadas, onde as mulleres nos vemos máis chamadas a estudiar estas carreiras vinculadas cos coidados, ca vida. E que tamén notades que neste campo hai moitas máis mulleres liderando empresas, cousa que non ocorre noutros sectores máis tecnolóxicos, aínda que Bioincuba leva a parte tecnolóxica tamén na palabra. José Luis, Carmen, Loli. Eu creo que dixen antes na miña intervención que o proxecto nace da necesidade do territorio, non? E nace da necesidade, pero tamén nace da experiencia do territorio. Entonces, sí que creo que o potencial de investigación que tiña a universidade era moi alto neste ámbito e que quedaba moito coñecemento por transferir, non? Que hubo un proceso de aceleración, como comentaba Loli, nos últimos anos, é obvio, e penso que ten moito que ver co feito de pôr o foco en aliñar actores e aliñar recursos nunha mesma dirección. Eso incide no concepto que contaba José Luis, que era tan importante en Boston, non, para acelerar procedementos. Entón, os procedementos aceleráronse porque hai moitas institucións metendo recursos e metendo esforzos nese ámbito. Con respecto ao tema do sesgo de xénero nestas profesións, hai de todo. Efectivamente, si podes asociar a biotecnoloxía con profesións tradicionalmente moi feminizadas, pero é verdade que o ámbito é tan amplio que sí que xa hai unha parte de TIC, o mellor onde eso xa non está ocurrindo tanto, ou unha parte de tecnoloxías médicas na que eso non está ocurrindo tanto, e despois tamén quitar un pouco o estigma da biotecnoloxía das carreiras de ciencias, porque as carreiras de ciencias sociais, que despois hai unha mesa dedicada a eso, tamén aportan moito en temas de biotecnoloxía. Porque un proxecto de biotecnoloxía, por exemplo, pode ser estudiar o porqué, e hai proxectos de investigación na universidade ahora mesmo que están traballando con eso, como nos comportamos as persoas con respecto ás pautas de adhesión a unha medicación que condicionan completamente a eficacia desa medicación, e iso ten unha parte que se fai a través dunha aplicación tecnolóxica, ten unha parte que se fai a través do estudio do impacto da medicación sobre o organismo, e ten unha parte que é puramente psicología e comportamento social. Entonces, que tendemos ás veces a sectorizar demasiado cando realmente os proxectos máis exitosos suelen ter hibridados áreas de coñecemento diferentes e tamén equipos de xestión, como apuntaba Loli, con perfiles moi diferentes. Sí, estou completamente de acordo con o que acaba de comentar Carmen, e quizá por engadir algo e reforzar tamén un dos seus argumentos. Estou de acordo en que moitas veces non se visibiliza tanto o impacto das ciencias sociales e humanidades nos procesos de transferencia, probablemente polo seu orixen. Vos decía ao principio que cando nos nacimos como oficina nos chamábamos Centro de Transferencia de Tecnoloxía. Hoxe, en xeral, as oficinas que nos dedicamos a isto nos gusta falar máis de transferencia de coñecemento, e ese coñecemento tamén está en outras áreas. E, por outra parte, vinculando un pouco o que decía Carmen, co que apuntaba Loli fai un momento, me parece que neste ámbito da biotecnoloxía non só ten aplicación en todos os sectores económicos, sino que todos os campos do coñecemento teñen capacidade de facer aportacións. A parte desto que estaba apuntando Carmen, pois se me ocurre que tamén hai implicacións legais ou éticas de algúns procesos biotecnolóxicos, que tamén pode haber achegas aí de outros campos de investigación
no ámbito da legislación, ou tamén, volvendo máis ao tema que apuntaba Loli, pois todas as aplicacións que pode ter a biotecnoloxía en sectores tradicionais e que moitas veces non somos conscientes porque son xa, digamos, procesos tan vividos desde sempre que non somos conscientes de que un obradoiro de panadería ten procesos biotecnolóxicos ou unha adega de viño ten procesos tamén de fermentación que incluyen a biotecnoloxía. Sí, bueno, complementar co que xa comentastes, que exactamente a biotecnoloxía o que nos permite en Galicia aproveitar moitos recursos naturais e tamén ten infinidade de aplicacións. Tamén que é un círculo cerrado, non? Ao final, se temos unhas boas tecnoloxías, un bo coñecemento, vai a desencadear maior atracción de financiación, atraer capital, atraer maior talento hacia Galicia, atraer outras empresas, atraer outras capacidades e, ao final, é un núcleo que vai medrando, non? E se vai autoalimentando. Entón, nese sentido, sí que ter unha boa base nos permite medrar en esa liña. En canto ás capacidades das investigadoras, no caso da asociación, todos os anos facemos un informe bio no cal se aparece reflexado o impacto do emprego e a división entre homes e mulleres, e, sí, aí sí que nese sentido, no noso sector, no noso caso, está moi igualado. Temos, referentes femeninas en xestión de equipos, en xestión de iniciativas, e que comentar, non? Que temos a presidenta de Bioga ao pé do cañón en ese sentido. Entón, intentamos tamén, a través desta estrategia que comentábamos, non? E destas liñas de acción, tamén seguir fomentando e igualando a labor tanto das mulleres e dos homes. Moitas gracias. Non sei se hai algunha pregunta. Convidarvos a visitar o claustro de Fonseca, porque moitas das empresas que aí teñen expostos os seus servicios e os seus produtos son do campo da biotecnoloxía e recollen todas estas reflexións que nos acompañaron con Carmen Casado, con José Luis Villaverde e con Loli. Xa nos deixan o campo aberto, a porta entreaberta para a seguinte mesa, porque xa se fala aquí das ciencias sociais, das humanidades, de romper esas dicotomías que a veces separamos tanto, como ben decía Carme, e que ao mellor temos que xuntalas máis, seguir con estas reflexións que o emprendemento e a transferencia é de todos os campos. Moitísimas gracias. E, se vos parece ben, daremos un aplauso ás 3 intervencións magníficas que fixeron aquí neste Salón Noble. Moi amables. Moitas gracias. E como a tarde é viernes pola tarde, ponte, vamos seguir esta dinámica, non? Para seguir falando, debatindo e compartindo. E agora toca cambio de mesa. Seguimos ca mesa Emprendemento Universitario en Compostela. Agora falaremos de humanidades, de ciencias sociais, de ciencias jurídicas, do eido cultural e do eido artístico. E para iso temos xa na sala a Mercedes Vázquez Bartomeo e Pilar Rodríguez Suárez, promotoras de Historia. Están aí dicindo cal das dúas sube, como se queren subir as dúas, porque esta mesa é unha mesa así grande e creo que podemos entrar perfectamente. Isabel Pernas, de Creativas Galegas, que seguro que xa coñecedes porque tamén está ao frente da decoración e, de distintos momentos da feira. Cris Mosteiro, de Abeluria, que tamén ten a seu stand, a súa caseta exposta aquí no claustro de Fonseca. O compañeiro da USC, Pedro San Pedro Magán, da área de cultura da USC, que nos vai amosar tamén, como desde a área de cultura tamén hai vinculación con emprendemento artístico e cultural. Benvidas. Gracias, José Luis. Hasta luego. Estamos. Moitas gracias. E, decirlle ás alumnas, principalmente, e ao público, que se tedes algunha pregunta, que non dubidedes en facela. Este tamén era un formato faladoiro que, claro, que dada a dimensión do Salón Noble, se perde un pouco esa cercanía co público, verdad? Que se estuviéramos aí no medio, que non é un espacio maravilloso, pero non é fácil para
e incluso pois impresiona un pouco. Se lles parece ben as compañeras, empezamos con Pablo San Pedro Magán, responsable da área de Cultura da Universidade de Santiago de Compostela. Seguro que nos sorprende que teñamos aquí a área de Cultura, xa que estamos falando de emprendemento, ou non tanto, verdad, Pablo? Porque seguro que da vosa longa actividade pois tedes recorrido suficiente para ter visto como moitas das iniciativas que se acercaron e que se dinamizaron desde a área de Cultura serviron despois para a creación de empresas. Despois pode falar Isabel Pernas, que Isabel, pois, de Creativas Galegas, están aquí cerca, ben cerquiña, Caldeirería, vamos dicir ben a Rúa da Caldeirería, é un espacio que as alumnas coñecen porque estuveron onte ali, tamén dedicado á creatividade, ao arte e ao emprendemento, como non. Tamén lle pasa o mesmo a Cris Mosteiro de Abeluria, o tema das cooperativas, da economía social, bueno, pois tamén moita vinculación coa Universidade de Santiago de Compostela. E, bueno, xa para empezar, pois empezamos con Pirusa, pareceche, para que nos contes, porque Pirusa sí que ven desde cerca, está aquí na Praciña de Fonseca, ten aquí a empresa, e aparte sale da Facultade de Historia. É dicir, que eu creo que xa hai alumnas interesadas no que facedes ti e máis Mercedes, porque é unha das primeiras empresas de base tecnolóxica, do que acaba de falar ahora principalmente José Luis Villaverde, que se crearon na Universidade de Santiago de Compostela, unha empresa de base científica, que, bueno, pois de dúas socias promotoras que, se te parece, Pirusa, pois nos contas a que vos dedicades e que facedes aquí na Praciña de Fonseca desde as vosas oficinas. Hola, buenas tardes. Como bien dijo Eva, somos una de las primeras empresas que se crearon hace ya 17 años, cuando empezó Uninova, Woman Emprende. No existía Woman Emprende aún, ¿no? No. No. Existía Eva, pero no, sí, pero no. Ya hace mucho tiempo. Bueno, y decimos crear De Historia, que efectivamente es una empresa de base tecnológica, pero en la que pretendíamos aplicar el conocimiento histórico y como una herramienta como un producto para vender, es decir, como una herramienta de dinamización de cualquier producto o lo que la gente demandase de la historia. Es decir, aplicar la investigación histórica como un producto. Y así empezamos. Han sido 17 años, bueno, han sido 17 años intensos y, como decíamos, es una empresa que aplica el conocimiento histórico, pero también una base tecnológica fuerte. Cuando nos creamos, de hecho, una de las primeras ayudas que pedimos fue la de base tecnológica de la Xunta, que nos la negaron, porque era una empresa de humanidades. ¿Y qué hacíamos una empresa de humanidades pidiendo una subvención de base tecnológica? Bueno, pues no hubo manera. Ahora sí que se entiende que en la historia y en las humanidades se aplican procesos tecnológicos, es decir, es muy necesaria la tecnología, las bases de datos, Internet y todo el mundo de las ciencias de la información, pero en ese momento pues, no concebían que una empresa de historia, una empresa de humanidades, fuese de base tecnológica. Y además también, cuando registramos la empresa, se nos reconoció como una empresa de I+D+I. En nuestro CNA, en nuestro código de empresa, somos una empresa de investigación, desarrollo e innovación. Es decir, aplicamos la historia para crear nuevos productos o nuevas cosas. ¿Qué hacemos? ¿Qué hacemos de historia? Bueno, pues de todo. Las ideas que teníamos al principio, en que podíamos haber trabajado, bueno, la realidad fue otra y descubrimos nuevos campos de trabajo que resultaron ser más interesantes de lo que nosotras pensábamos. Nos hemos dedicado, por ejemplo, muchísimo a historia de la alimentación. Cuando un producto necesita una denominación de origen o una indicación geográfica protegida, la Unión Europea siempre exige un estudio histórico un poco amplio, con una serie de características especiales, pero es basado en un estudio histórico para presentar ese producto. Nosotros empezamos haciendo la tarta de Santiago
y a partir de ahí hemos seguido, pues hemos hecho aguardiente, boivaca, hemos trabajado en varios productos para la petición de denominación de origen. Decir que la tarta de Santiago llegó a nosotros después de que gente les hubiese dicho a la Asociación de Reposteros que era imposible hacer la historia de la tarta de Santiago, que eso no tenía recorrido. Bueno, la tarta por lo menos, está documentada desde el siglo XVI. Bizcocho de almendra, para que lo sepáis. Lo dejo ahí. Dato. Non hai almendra. Por aquí non hai almendra. No, pero se importaba. Por eso era una cosa de prestigio. ¿Es como comer percebes ahora? Pues antes la tarta de Santiago. Lo mismo. Por ejemplo, la historia de la alimentación era un campo que no pensábamos dedicarnos. Otro campo que tampoco nos llamó al principio, ni teníamos idea de que fuera a resultar una línea de trabajo tan productiva, y que de hecho hay empresas que se dedican, hay historiadores y que son compañeros nuestros que solo se dedican a eso, que es la investigación y los peritajes en montes comunales para pleitos. Somos peritas y hacemos peritajes sobre todo para buscar marcos, lindes. En Galicia los marcos se mueven, tienen así unos movimientos para arriba, para abajo, te anchean. Y es un campo de investigación en el que además nos ha permitido colaborar con otro tipo de científicas. Es decir, colaboramos, de hecho, con ingenieras forestales, ingenieras agrícolas, con licenciados en Derecho, con arqueólogos. Es decir, formamos un equipo en el que todos tenemos que aportar nuestros conocimientos y construir una historia del monte. Y esos son trabajos, realmente son trabajos que llevan su tiempo, son trabajos liosos, pero sí que aportan un gran conocimiento y aportan a las comunidades que nos contratan, sobre todo también el reconocimiento de una historia que viene de lejos. Es decir, nosotros hemos encontrado documentos de montes desde 1350. Es decir, se puede documentar los lindes de un monte a lo mejor desde esa época. ¿Qué más hacemos? Es que, bueno, hemos hecho una serie de televisión sobre genealogía, también hacemos genealogía, es decir, hacemos desde lo básico que puede hacer un historiador hasta cualquier cosa o lo que necesite el cliente basado en historia. Es decir, necesitas una investigación histórica para poner en marcha una casa de turismo rural y quieres la historia de la casa, hacemos la historia de la casa. En este sentido, por ejemplo, hemos hecho la historia de la Casa Grande de Xanceda, la de los yogures, que tiene una historia muy bonita y están ahora a ver si... Pero bueno, la construyó un notario y siempre se dedicó a las vacas. Siempre, cosa que los actuales propietarios no sabían, pero sí. Siempre fue una explotación en donde hubo vacas. Entonces, bueno, cualquier cosa, la historia en este sentido da valor a los productos o a un producto que ya tienes, nuestra investigación le añade a un valor que antes no tenía. Y bueno, a eso nos dedicamos, a cualquier cosa que tenga que ver con la historia, nosotros la hacemos. Y despois ya, se queréis preguntar, me preguntáis. Claro. Eu creo que ya estou vendo por aí xente interesada. Investigación histórica baixo demanda, que é o que pon... Efectivamente, eso es lo que hacemos. Tú pide y nosotros te damos. Claro. Historia de percebes, molinos, todo... Lo que quieras. Hemos hecho percebes, vacas, molinos, xanceda, yogures, aguardiente, tartas, ternera, pan, requeixo, lo que queráis. Pero, bueno, o tema de pericia judicial seguro que asentou a empresa... Tardó en llegar los peritajes, porque en ese campo ya había gente trabajando. Es un campo difícil, además, meterse. Tienes que conocer a un abogado. Bueno, cuesta mucho hacerse un nombre también en el campo de los montes comunales y de este tipo de peritajes. Pero una vez que te metes y que entras, es apasionante. El momento más desagradable para mí de todo ese trabajo
es a la hora de presentar el trabajo en el juicio, porque te dan hasta en el carnet de identidad como no lo lleves bien preparado. A mí no me han dado nunca. También, sí, yo voy ahí con todo, es que hay que ir con todo, claro. Nosotros partimos de que somos rigurosas y somos científicas. Y cuando uno va con este tipo de proyectos, va con la objetividad y el rigor de la ciencia. No vale, es que yo creo que el marco está... No, Vale, por intuición. no. Es decir, yo voy y digo, el marco está aquí porque lo dicen este y este documento, y el arqueólogo tal, y la fotografía aérea del año 50, es decir, ante todo no hay que perder que somos científicas, es decir, y aplicamos la ciencia histórica a generar nuevo conocimiento y aplicarlo en lo que nos pide el cliente. Y ahora ya sigo. E ahora seguimos con Cristina. Digo, por seguir así a línea, Cristina Mosteiro de Abeluria, que aparte, como por a mañá víamos a máscara, pois é unha abeluria. É unha abeluria, sí. Pero vais de ter que explicar ao público que é unha abeluria, que o mellor está latote ou algo así, coñeceno máis. Exacto. E a que vos adicades desde a economía social? Moi ben, pois boas tardes a todas. Bueno, moitas grazas polo convite, participar nesta mesa tamén rodeada. A verdade é que normalmente eu estou ao outro lado da mesa, dedicámonos á comunicación e á asesoría de empresas, ora vos conto máis, pero normalmente estou aí, escribindo no Twitter, escribindo no Instagram, acabando notas de prensa, así que estar deste lado para min é novo e a verdade é que me fai ilusión estar hoxe aquí. Conto-vos un pouquiño que é a Abeluria. A Abeluria somos unha cooperativa de traballo daqui de Santiago, está formada por 4 socias, Rebeca, Ana, Alex e máis eu, e empezou pois no brau de 2018. Por eso levamos aquí unha Abeluria que depende da zona que sexades pois Estalote, San Xoáns, bueno, isto que explotamos, non, cando empeza o brau. Así que, bueno, como naceu aí en vísperas de verán, pois dixemos, pois veña, como imaxe para identificarnos. Tamén, de feito, se colledes a Abeluria, vedes que no capuchón hai como unhas pequenos puntiños, non? Que forman unha especie de rede. Nós somos unha cooperativa, entón a cooperativa pertenece á economía social, que é unha forma diferente de facer empresa. En que se diferenza? Bueno, pois diferenzas en que os valores da cooperación, en que as persoas que forman parte desas entidades pois tomamos as decisións en conxunto, aplícanse valores feministas, de cuidados, de flexibilidade. Dicimos, por así dicilo, que é unha empresa viva, non? Mantemos as persoas no centro e as decisións tómanse alrededor das persoas. Priorizas iso sobre o capital ou sobre outro tipo de intereses. Dedicámonos a 4 grandes áreas. Unha é a consultoría empresarial, desde a consultoría empresarial que levan principalmente os meus compañeiros Alex e Ana, o que fan é acompañar proxectos que están nacendo e que se poden constituir como cooperativa ou con outra fórmula empresarial, sempre moi ligada á economía social. E tamén proxectos que están en marcha, que en algún momento da súa vida necesitan darlle un xiro, reorientar eses negocios. Logo temos a consultoría de comunicación, que xestionamos Rebeca máis eu, que somos de formación xornalistas, e aí levamos a comunicación das entidades, é dicir, desde o punto de partida de como crear esa marca, como crear esa mensaxe alrededor, identificarnos, explicarnos as demais, porque se non podemos facer grandes cousas, pero se non sabemos explicalas e chegar ás demais persoas, vaise quedar en nós, ou ao mellor nese sector moi reducido. Entón, desde plans de comunicación interna, externas, campañas de comunicación, notas de prensa, redes sociais, que hoxe en día, calquera entidade, sexa máis pequena ou máis grande, ou un proxecto necesita desa comunicación. E logo temos o que sería a parte de investigación, facemos investigación social e sobre economía social. En que consiste? Pois levamos a cabo análises socioeconómicos, tamén estudos de contexto,
Como exemplo, o ano pasado fixemos un estudo para a CEGASAL, que é a asociación que reúne os centros especiais de emprego aquí en Galicia, pois para analizar en que momento estaban eses centros especiais de emprego, que características tiñan e que necesidades tiñan tamén. E logo, a outra pata, a cuarta pata do noso traballo, é a formación. É dicir, todos os coñecementos que temos dentro da área de emprendemento, de economía social, de cooperativismo, de comunicación, pois poñémola a disposición das demais persoas para que poidan adquirir eses coñecementos e aplicalos no seu día a día. Neste apartado de formación, de feito, pois estamos esta semana lanzando un programa de emprendemento que ven moi ben ha caído para esta feira de emprendedoras. É o programa Olimpe Emprende, que é un programa que poñemos en marcha xunto a outras dúas cooperativas, que é Tandem Social, unha cooperativa catalá, e Guazo, que é unha cooperativa extremeña. No mundo do cooperativismo e da economía social, pois sempre defendemos que uníndonos sempre somos máis fortes e o intercambio de coñecementos e de experiencias pois fai que as cousas vayan mellor, sexan máis fáciles e nos podamos nutrir todas. Este programa formativo é a segunda edición, estamos ca primeira, que empezou tamén no verán e rematará agora a finais de novembro, e está pensado para mulleres aquí en Galicia que queiran levar a cabo o seu proxecto. Pode ser que teñan unha idea, digamos, inicial, que precisen madurala, que xa, depende en que momento este ese proxecto, pero digamos que non está constituído. Entón é un programa formativo que se poñerá en marcha de febreiro a xuño, hai de prazo para inscribirse hasta finais de... Perdón, empezarase a poñer en marcha de febreiro a xuño, sí, dixeno ben, e hai de prazo para inscribirse hasta finais deste mes de decembro. Combínase tanto a formación, que vai haber unha parte que vai ser presencial, pequena, pero, xa que podemos volver un pouquiño á normalidade, pois creemos que sempre é bo vernos as caras, e o espazo que se crea non é o mesmo aquí, que a través dun Zoom, digamos. E despois, outra parte sí que será a teleformación e acompañamentos, tanto individuais como colectivos, e un apartado de networking, porque creemos que todas esas emprendedoras é ben que nos nutramos entre todas e tamén coñezamos proxectos que xa están postos en marcha dentro do noso sector e que nos poidan inspirar e que teñamos ese contacto directo de teño esta dúbida, como foi a experiencia real no mundo do emprendemento. E iso é un pouquiño o que facemos dende a Veluria, poñer toda a nosa capacidade a traballar polo cooperativismo, pola economía social. Por iso nos gusta dicir que somos unha identidade da economía social pola economía social. Creemos que outra forma de facer empresa e de crear vida, ao final, pois é posible. E así sería un pouquiño resumido o que facemos. Tedes moita vinculación coa investigación. Exactamente, temos moita vinculación, de feito Ana, que é compañera da Veluria, é investigadora, forma parte do Centro de Estudos Cooperativos da Universidade de Santiago, que a veces me confundo aí co nome. Ela, de feito, está facendo a súa tese sobre cooperativismo e mulleres, porque no mundo do emprendemento femenino, das mulleres e femenino, é certo que no eido da economía social e no cooperativismo se ve que hai é máis fácil que lideremos proxectos dentro desta área. Por que? Porque ao final os valores que ten a economía social, que é un valor de poñer no centro as persoas, de dar prioridade aos coidados, outra forma de ver a empresa, pois as mulleres moitas veces pola nosa socialización e porque moitas veces somos quen tamén levamos o peso dos coidados, para iso é moi importante este tipo de fórmulas. Pero despois desta crise económica, sanitaria, da que vemos, parece que os coidados, poñer a centro as persoas, é o máis importante, non? Sí, ao final creemos creer, non, que sí, que sin cuidados non hai nada, que non hai vida.
que podemos crear, obviamente, unha empresa de fórmula cooperativa, unha sociedade laboral, con todos eses valores, son fórmulas viables económicamente. É dicir, que o coidado non é incompatible coa viabilidade económica. E iso é moi importante tamén poñelo en riba da mesa. Ao final, todo se pode levar a cabo, todo se pode artellar. E incluso pode ser beneficioso na conta de resultados das empresas. Sí, por exemplo, se vemos como foi o impacto da crise de 2007, incluso a COVID, non fai falta ir tan lonxe, vemos que as entidades de economía social resistimos mellor, porque ao final, se as persoas é o que prioriza, ti a hora de reducir non traballadores ou traballadoras, ou coller e poder recortar algún salario, en fin, vai ser o último que vas ir por eso. Non vas priorizar que se manteñan os postos de traballo, que se manteñan as condicións e buscar outras fórmulas para poder facer fronte. En el campo de la cultura fueron las que mejor resistieron la crisis del 2008. Fueron las que mejor resistieron. Parece de sentido común que un lugar onde hai un bon lugar de traballo, non? E que as persoas forman parte, se sinten cómplices dese traballo, pois funcionaría mellor que cando estás baixo unha presión dun modelo máis piramidal, non tan colaborativo, non? Prima siempre el bien común por encima del beneficio. Entonces, es lo que dice ella. Siempre va a primar el que la empresa vaya adelante y que todos sigamos remando hacia adelante y que no se queda nadie detrás. Pues bueno, a mí se me olvidó decir que también somos economía social, no somos cooperativa, nosotros somos una sociedad laboral, que es una cosa diferente, después ya hablamos. Bueno, pero estamos ahí. Sí, pero bueno, cuando terminemos, ya hablaremos. Creo que encaixa perfectamente isto da cooperación e da colaboración e de facer equipo e poñer as persoas no centro co modelo de creativas galegas, verdad, Isabel Pernas? Como nacestedes, a que vos dedicades, quenes sodes, quenes estades detrás, aparte de facer esta preciosa decoración da feira? Bueno, pois o meu nome é Isabel, ante todo, moitísimas gracias polo convite para poder estar aquí hoxe presentando Creativas Galegas. Eu, ao contrario de Cristina, non me fai moita ilusión estar aquí detrás porque me impón bastante e, sobre todo, nun salón así. Salín un pouco da miña zona de confort. Pero teño que decir que ao mesmo tempo faime moita ilusión este encontro, é moi especial para min, porque fai 2 días, nada máis, que son moi xoven. Eu era alumna universitaria, perdida, porque, bueno, eu estaba estudiando, os exámenes era relativamente fácil sacalos, era posible, íbame licenciar en Biología Molecular, e de feito licenciéme en Biología Molecular, pero estaba vendo o futuro laboral, estaba o vendo un pouco negro, e cando cheguei a él vino negro. E cando empecé a falar de emprendemento, de como diferenciarme no meu traballo, que necesitaba aportar para que unha empresa me entrevistara e se quedara comigo, algo así, o tipo de reflexións que eu facía e cando as plantexaba, o que pensaban era que estaba un pouco tola, e cando xa dixen que quería emprender no mundo cultural, o sea, o primeiro que se lle poñía na cara a persoa que yo decía era perroflauta, hippie, ponte a traballar e fai algo de proveito na vida. Entón, empezamos a emprender, o primeiro que empecé a escoitar foron modelos de Silicon Valley, modelos de Google, modelos de Apple, pero eu vivía en Galicia. Eu decía, está moi ben, pero eu vivo en Galicia. E aquí como funciona? E o máis cercano que tiña era Zara. Digo, xa, pero un modelo máis real? Entón, a verdade é que me faltou ter ese modelo que me dera como certa confianza para que eu, cando me enfrentaba a ese entorno meu do cal saía da súa zona de confort, entón rexeitaba que eu seguira loitando pola miña ilusión, necesitaba ese modelo que me dera confianza de que é posible, que se pode conseguir, que non é necesario vivir en Silicon Valley para ter un proxecto, e un proxecto cultural é posible. Vale. Entón, a verdade é que se hoxe me apetece estar aquí e me fai ilusión para eso,
para ser un caso real, un caso cercano de que apenas con recursos, ao final, conseguín o meu obxectivo é conseguín ter un proxecto emprendedor que me ilusiona, que está funcionando, que é viable, un proxecto que é unha cooperativa sin ánimo de lucro, un modelo de economía social, como estábamos falando, e como dicíades, que no ámbito da cultura, ao final son a fórmula máis axeitada, porque é un sector moi vapuleado, un sector complicado, e as fórmulas de economía social, a verdade é que axudan moito. O meu proxecto é Creativas Galegas. Sandra, Bea e eu a finales do 2019 empezamos a desenrolalo. E a nosa idea estaba fundamentada nas necesidades que nos tiñamos. Tiñamos cada unha de nós os nosos propios proxectos creativos, un taller artesanal, outra era deseñadora de interiores e outros éramos ilustradores, tiñamos os nosos propios produtos no mercado, queríamos chegar ao noso cliente, éramos pequenas, era complicado, queríamos negociar con proveedores, non tiñamos poder de negociación, éramos pequenas, chegábamos a unha imprenta e o primeiro que nos decían era sí, e eu vou parar de imprimir traballo, vou parar unha empresa grande para facer as túas mingurrias de traballo cando eu me dedico a grandes formatos de impresión para grandes empresas. Entón, sentías que non te escoitaban, sentías que non tiñas poder de negociación ningún, sentías que cada vez que tiñas que facer un envío o primeiro que escoitabas era Dios mío, como vou comprar, como vou vender eu nada se para facerlo chegar ao meu cliente é máis caro un envío que o propio produto. Empezábamos a intentar buscar un lugar para alugar, ter a nosa propia tenda física para mostrar os nosos produtos e eran inasumibles os alugueres. É dicir, tiñamos unha serie de necesidades, unha serie de barreiras que de xeito individual non competíamos no mercado, non éramos ninguén e non tiñamos posibilidades de sobrevivir. Entón, aí foi cando nos as tres e outras marcas empezamos a dicir que tiñamos que xuntarnos, formar un colectivo e traballar baixo unha única entidade, baixo unha única imaxe, unha unidade que é o colectivo Creativas Galegas. Entón, Creativas Galegas é esa marca paraugas que reúne a creativos, a persoas creativas, persoas artesás, artistas das artes escénicas, pequenos produtores selectos, é dicir, pequenas marcas e persoas do eido cultural, do eido creativo, do eido da artesanía de Galicia, que nos xuntamos para ter precisamente eso, un poder de negociación, sumar forzas. En vez de ser moitos pequeniños intentando pelear cada un polo seu lado, pelear xuntos co mesmo obxectivo. Entón, esa suma de forzas, ao final, a suma de pequeniños, fai que sexamos unha unidade máis grande e que teñamos un pouquiño máis de forza. A hora de negociar con un transportista, pois non é o mesmo decir que son unha persoa onde somos 3 socios que decir que a día de hoxe somos 220 marcas dentro do colectivo. Non sona igual, xa nos escoitan, xa nos fan caso, xa se sentan connosco e, aparte, somos unha demostración que no ámbito cultural as empresas tamén poden ser rentables, as empresas poden ser viables, as empresas poden ser profesionales, e que seamos unha entidade de economía social e sen ánimo de lucro non significa que non seamos viables, que non teñamos os nosos soldos, que non poidamos vivir deso e que non teñamos proxectos reales, asentados e profesionales. A finales do 2019 empezábamos ca idea, a finales do 2020 conformamos a forma xurídica de cooperativa sen ánimo de lucro e o día 5 de decembro de 2020 tuvemos o valor de abrir un espacio físico de venta con Santiago pechado a cal e canto para vender os nosos produtos de artesanía. Era un risco, pero o feito de ser unha forma de economía social fixo que fora un risco controlado. Por que? Porque éramos 30 e algo marcas as que salíamos xuntas para un mismo espacio. Entón, o aluguer, o coste do aluguer,
dividíamolo entre 30 marcas distintas. Non o soportaba unha sola marca, senón que entre 30 e pico. Entón, ti o que arriscabas era ese 30avo da túa parte. É dicir, era un risco moito máis controlado que se eu salgo de xeito individual. Segundo, o feito de que cada un se dedique ao que mellor sabe facer, o sea, que no noso local podes encontrar desde mobles, desde lámparas, xoiería, ilustración, obras orixinais, reproduccións, roupa reciclada ou obxetos exclusivos feitos a partir de plásticos reciclados. O sea, unha variedade, unha heteroxeneidade de espacio que fai que o cliente, cando chega ali, ao ter esa variedade, teña máis motivación para ir. O sea, é un espacio que chama moito máis que si cando chega a unha tenda o único que encontra pois é roupa, o único que encontra é xoiería. Bueno, pois ali, aparte de que sempre estamos sorprendendo con marcas novas, con produtos novos, pois é outra motivación para que veña. Entón, estas fórmulas de economía social, a verdade é que é a forma que nos encontramos para poder sobrevivir, para poder sair adiante e conseguir un modelo de negocio que sea viable, que sea rentable e que funcione. Todo isto no ámbito cultural e artístico. No ámbito cultural. Bueno, e para dar paso xa falando de cultura, ainda que estamos aquí lexos, Pablo e o meu compañeiro aquí na Universidade de Santiago de Compostela, na área de cultura da OSC. De feito, seguro que é o que mellor conoce este Salón Noble de todas as... Bueno, traballo aquí habitualmente. Exactamente. É de que está... A mí non me impresiona, porque estou arriba, abaixo, atrás e polos lados tamén. E que fai a área... Non me gusta nada este salón, teño que dicilo, porque como espectador e as persoas que estades aí ides a acabar con tortícolis seguro. Claro, todo o rato ca cabeza. Sí, calquer acto que supere os 20-25 minutos, claro, porque está pensado para ser como unha especie de parlamento. Pero, bueno, é efectista. Gracias por estar con nós. Contanos que fai a longa trayectoria da área de cultura da OSC, moi vinculada co emprendemento, como decía na presentación. Moi vinculado, sí. Bueno, o primeiro que quero dicir é que estou encantado de estar nesta mesa como único varón, porque, desgraciadamente, o habitual é todo o contrario, non? Entón, síntome moi ben de estar aquí. Bueno, do que vos vou falar, que é unha área... Estamos noutra dimensión, o que acabades de falar vos, porque esta é unha área que está metida dentro dunha institución académica, non? Que é a Universidade de Santiago. E a área de cultura, que se creou hai 31 anos, antes había algo parecido, pero, digamos, con unha estructura e unhas iniciativas, digamos que sí, uns obxectivos concretos, empezou a funcionar desde ese momento. E, aparte de organizar actividades, que tamén, damos concertos, exposicións e tal, temos dúas líneas prioritarias, polo menos nós si lle damos esa prioridade, aínda que son menos visibles, que é a línea formativa e a línea de participar en unidades de produción, que forman, digamos, que unha especie de continuidade e que dá moitas veces un resultado para as persoas emprendedoras, uns spin-offs, que xa voan libres, verdad? Que saliron daqui, que se formaron aquí, tiveron as súas experiencias artísticas aquí e despois crean as súas propias propostas culturais e artísticas fora da universidade, e deso, ao longo dos 30 anos, hai bastantes casos, sobre todo no mundo da aula de teatro, moitos dos actores e das actrices que se ven na televisión de Galicia, que ahora están tendo incluso dimensión estatal e internacional nas series de Netflix, pasaron pola aula de teatro. Porque estudiaron aquí, estudiaron biología, estudiaron medicina, estudiaron económicas, pero estudiaron na aula de teatro e formáronse nese eido aquí. E nas áreas formativas, o que procuramos, a través de distintos módulos, é unha formación normalmente en dúas etapas, unha de iniciación e outra de perfeccionamento, vamos a chamar así. Isto temos líneas en danza contemporánea, temos líneas en arte dramática, temos líneas na música orquestral,
e no eido da fotografía. Formación, é dicir, cursos e módulos formativos. E despois temos unidades de produción onde a xente ou ben pasaron por esas líneas formativas primeiro ou xa viñan formadas de fora, vamos a chamar así, poden participar nas unidades de produción, que son a Compañía Institucional de Teatro, o Coro Universitario, a Orquestra Sinfónica da Universidade, a Compañía de Danza Contemporánea, participan aí e participan durante o tempo que están na universidade. Poden estar solo un curso, poden estar moitos, 4 cursos, ou incluso xente que están máis, que recunca despois de rematar as carreiras, que siguen aí. E destas unidades de produción e das líneas de formación, sobre todo no ámbito, como decía antes, do teatro e da danza contemporánea, salen por iniciativa propia e como actividades verdadeiramente emprendedoras, compañías independentes, que nós lle damos a cubillo a través de determinadas plataformas para os primeiros pasos, un encontro de teatro universitario, un encontro de danza, para que presenten as súas primeiras iniciativas e despois xa, digamos que veñen como compañías invitadas, volven a casa, pero para presentar o que fixeron xa pola súa conta, non? E nós damos moitísima importancia. De feito, nos momentos económicamente críticos en que nos recortaban drásticamente os fondos, sempre tivemos moi claro que era preferible deixar de programar concertos ou de facer ciclos non sei que, pero manter sempre as unidades de produción e as líneas de formación. Para nós estaba eso por encima de todo. E a pesar deses pesares, sempre mantivemos, non houve nunca interrupción. Lógico que esas sean, digamos, que as líneas prioritarias. E o de organizar concertos tamén está bonito, pero antes hai que, digamos, que atender a esta vocación formativa e académica. Logo tamén temos, digamos que complementariamente, vamos a chamar así, participamos como unha unidade onde se fan prácticas externas nos graus de Historia da Arte, do Máster de Arte Contemporánea e de Historia. Entón, estas persoas que están facendo, fan aquí 3 meses de prácticas externas, cando están no grau, no 4º curso de grau, e no Máster de Arte Contemporánea. Entón, veñen a facer prácticas, pero realmente a traballar no práctico. Sobre todo os do Máster de Arte Contemporánea, da Facultade de Xeografía e Historia, participan na montaxe, desmontaxe, na programación e no comisariado das exposicións. Nos temos unha línea de exposicións, aí podedes visitar unha maravillosa exposición sobre a historia desta institución, e participan despois e adquiren, digamos que, unha experiencia que o máster non lle dá. O máster é moi teórico. Pero eses 3 meses que pasan aquí aprenden na práctica moito máis de todo o que aprenderon na parte teórica. E os de Historia de Arte tamén participan, sobre todo, na preparación do museo virtual, que agora está na web da USC, que se pode visitar. Pois moitas das persoas que colaboraron para catalogar algunha das pezas e tal, pois fixeron, eran os traballos de prácticas cando estaban con nós. E iso, todo, forma parte da vocación que ten esta universidade de preparar as persoas de forma integral. Non só preparalos durante 4 anos para sacar un grau, despois facer un máster, senón que tamén adquiren o que se chaman as competencias transversais, que cada vez teñen máis importancia e que cada vez teñen máis valor a hora das multinacionales elixir a personal. Isto non é unha coña, isto é unha verdade que na miña familia teño 2 casos. Persoas que van con a carpeta chea dun currículum de 800.000 másteres, non sei cantos graus, non sei cantas titulacións, e outra persona con menos, pero que escollen a esta, por qué? Porque estuvo no grupo de teatro da universidade, ou porque sabe tocar un instrumento, estuvo nun cuarteto, ou porque estivo nunha asociación cultural. Por qué? Porque son elementos que as multinacionales saben que forman as persoas en traballo en equipo, en representación institucional, en responsabilidade social. Entón, bueno, son, ás veces,
pasan desapercibidas, pero son líneas de traballo moi importantes dentro da propia universidade, como é o deporte, ou, digamos, todos estes servicios que forman parte da nosa vicerreitoría e que forman as persoas dunha maneira integral, a parte de adquirir coñecementos para sacar un grau, ou para despois completar con un máster ou facer un doutoramento, que é moi importante, pero se tes tamén estas habilidades e que ademais ahora tamén se valoran, non? Currículum complementario, que se chama, con créditos, por facer, por participar nesto, xa teñen un recoñecemento académico tamén no expediente das persoas que o fan. Isto un pouco resumen do que... Moitas gracias, Pablo. Pola mañá, na mesa da mañá, creo que se falaban destes temas que moderou Carmen Casado, da empleabilidade e deste currículum tan completo que precisamos as persoas. E, bueno, e estas facetas de emprendemento que tamén son sorprendentes da área de cultura, seguro que descoñecidas, como esas pequenas, ou non tan pequenas xa Sí, spin-offs. por desgracia, é bastante descoñecido. Moitas veces, eu fago, todos os anos, participo do programa de formación de titores, que son persoas que están facendo o cuarto xa de grau, ou de terceiro, e que despois van ser titores dos que chegan en primeiro. Persoas que xa levan aquí 3 ou 4 anos, e na miña intervención, que conto isto un pouco máis ampliado, dice, é a primeira vez que sé que na universidade hai un grupo de teatro, ou que hai unha orquesta. E non será porque non aparece na web todos os días, e nas pantallas das facultades sale a nosa programación, pero eso, a mí cada vez que me din isto, se me cae el alma dos pies, porque facemos un gran esforzo. A ver, por outro lado, todas estas líneas están cheas de xente, que non entran todos os que queren entrar, tamén é verdad, entón tampouco daría para moito máis, pero o descoñecemento moitas veces é por cuestión de, non sei, de falta de comunicación seguramente, algún error. Sí, seguramente. E por falta de molestarte en buscar tamén. Claro, hai as dúas partes, non? Sí, eu penso que é dos partes. E falando de emprendedoras e de mulleres, a cuestión, a parte do ratio global home-muller que anda 60-40, dependendo dos anos e dos cursos, en cultura é moito máis a muller, moitísimo máis. En cultura, da área de cultura, me refiro, moitísimo máis. Na aula de teatro, as últimas producións da aula de teatro son todas mulleres, as actrices. E o pobre de Roberto Salgueiro dice, van a pensar que eu non pago papeles para homes, pero é que claro, o nivel é moito maior o das mulleres. No coro, o director do coro me chamou hai uns días que está desesperado, porque ten sopranos, ten contraltos e ten mezzo sopranos, pero non ten barítonos nin tenores. Claro. E en danza, bueno, danza xa é un eido, por desgracia, non? Así, tradicionalmente, como que está decantado que as mulleres, cousa que non é verdad, porque nós tivemos e temos grandes bailaríns na compañía de danza contemporánea, pero tamén, e sobre todo as spin-offs, as compañías que salen, son chicas. E, bueno, na orquesta non, na orquesta está máis equilibrado. Hai un pouco máis de mulleres, pero está máis equilibrado. Pero a muller está moito máis presente, en xeral, e dunha maneira máis activa, máis participativa. Moi ben, Pablo. Bueno, despois de escoitar estas 4 maravillosas experiencias, tamén outra forma de ver a universidade, como ocurría na mesa anterior, aquelo da biotecnoloxía, da transferencia, eu penso que ahora sí que se abrirá un debate, non? E algunhas preguntas que penso que vi aí caras interesadas nas temáticas. Falouse aquí de investigación histórica baixo demanda. É sorprendente ver unha empresa de base tecnolóxica, unha empresa de base científica consolidada das primeiras da Universidade de Santiago. Ya decíamos hoy por la mañana, yo me considero la abuela de todas estas jornadas. Sí, pues yo creo, es que ya no recuerdo, es que... Fai tempo. Ya llovió mucho desde la primera vez que vinimos a una cosa, y siempre encantadas. Sí, en cuanto Eva nos llama, allá vamos. Pero ainda sigue, como dice Pablo, sorprendendo cando contamos, por exemplo, nas facultades ou na Facultade de Historia, que se pode crear unha empresa de base científica, de base de coñecemento, e que pode pervivir no tempo e xerar un emprego de calidade e incluso un bon lugar de traballo. Como falaba tamén a Beluria, non? De buscar
Cristina, bons lugares de traballo que son rentables económica e financieiramente e que o modelo non só é o de Silicon Valley, como nos decía Isabel, que a min cando me contan a historia de Steve Jobs, pois o mellor tampouco me vexo moi reflexada nela, e digo, pois eso, pois tampouco nos contan os fracasos que ocorren en Silicon Valley, que tamén son moitos. De feito, nos falan de empresas unicornio, que é un animal imaginario que realmente existe, e que se valorizan nun ano nun 1.000 millóns de dólares, e iso ocurre ás veces, pero non é a realidade. E a nosa realidade tamén é outra, e tamén se pode crear emprego. E, bueno, coñecer iniciativas como a área de cultura, que é realmente un departamento, un servicio gratuito da universidade moi forte, con unha longa trayectoria, e que saben moi ben no que están traballando, moi profesionalizada. E, bueno, que temos unha sorte na universidade de ter un servicio, exposicións, aulas de teatro, concertos. A verdade é que é un privilexio poder disfrutar desta calidade e que, bueno, moito do noso alumnado que se forme e despois incluso que profesionalmente, ainda que estudiara bioloxía, pois que se dedique a esta parte máis artística e que poda vivir dela. E penso que a importancia dese currículum complementario, integral, e que temos que, como eu vía xa a cara de Piruxa cando decía que non nos coñece un alumnado, pois ten a obligación o alumnado tamén de coñecer, cando se matricula nunha universidade, todo o que hai, ainda que eu tamén estou nese grupo de formación, e cando lle falamos, bueno, se a área de cultura non coñecen, imaginadevos a área de emprendemento, e xa non digamos a de emprendemento femenino. Pero aquí pasa, es decir, también es el emprendimiento y de la persona cuando llegas a la universidad. Es decir, tú llegas y vas a estudiar lo que sea, y yo lo primero que hice fue a ver qué es esto de la Biblioteca Xeral, a ver qué dan, a ver si daban algo. Ya no me apunté a teatro ni cosas de esto, pero ya me apunté al área de deportes. Yo soy fan del área de deportes, que es la otra pata del área de cultura. Es decir, un poco también el desarrollo integral. Es decir, pues estoy en la universidad, hombre, no me voy a meter en la turna porque no... Porque xa non existe, no procede. Pero sí disfrutar de lo que es la vida universitaria. Eu, neste sentido, quixera, comentar, non é unha anécdota, un dato. Os alumnos e as alumnas de Erasmus saben moito máis do que hai na universidade que a xente de aquí. Os Erasmus aparecen os 2 días, están todas aí presentándose para ser actrices na aula de teatro. Non saben falar galego nin español, pero se presentan. Claro, non poden participar na montaxe, pero sí, despois van aos cursos e tal, e aprenden galego. En 3 meses aprenden galego. Mais ou menos, non como Otero Pedraio. Pero, que tal? E na orquestra tamén veñen a estar 4 meses e dicen, por favor, pode estar na orquestra 4 meses. E tal, e están. E presentaron enseguida. E saben todo o que hai. E veñen por ali, por a nosa oficina, preguntando as chicas, sobre todo, chicas porque son as que hai, chinas, que hai moitas, e que casi non se poden expresar en español, e que este baile contemporáneo é lo mismo que baile latino. Dice, no, porque para eles, a ver, eles son de outra cultura. Latino e contemporáneo para eles sonará que non é ballet, pero non saben diferenciar. Entón, explicas en que ven unha cousa e outra, e un ano pasado apuntouse a baile tradicional. Estaba encantada, había bailando muñeiras. Aprendeu a bailar a muñeira. Unha chica de China, sí, unha chinesa. Pero es que eso te da unos recursos, el saber música, teatro... Claro. Lo que decías antes, te da unos recursos para la vida que... Afrontas os problemas e buscas as solucións de outra maneira. Antes, non sei exactamente quen o comentou, Eva, o tema de que a cultura é un ámbito no que é máis fácil salir das crises. A pesar de que é un dos sectores que generalmente máis sufren as crises. Sí, claro. Porque o primeiro dice, a cultura non é imprescindible. Non é imprescindible. Entón, se prescinde dela. Pero, sin embargo, é un sector resiliente. Está aí, aguanta, busca maneiras, busca salidas, busca recursos, e renuncias a ganar 40.000 euros por unha cousa, ganas
300, pero sigues adiante, sigues mantendo tal. Entón, neste sentido, eu creo que sí, que dá outra maneira de entender a resolución de problemas. Sí. Eu estou totalmente de acordo e, de feito, acabamos de pasar un confinamento e todo o mundo recurriu á cultura para, psicolóxicamente, manterse amueblado as cabezas. Está moi ben as profesións tradicionais de éxito, pero a cultura foi o que nos salvou nestes momentos que estivemos encerrados. Sen embargo, eu non son tan maior e cando na miña casa ou nos meus amigos, persoas de 30 anos que lle decía que emprendían no mundo cultural, que nos dedicábamos ao mundo da ilustración, a artesanía, o primeiro que che din, efectivamente, é por que non estudia, o sea, por que non te buscas un traballo de verdad? E dis, pero isto é un traballo de verdad? Non, búscate un traballo de verdad, tío, que queres de vivir de moca. E cando ti fas unha carreira universitaria, no momento que te planteas unha carreira así máis de filosofía ou algo de creatividade ou algo relacionado coa cultura, o primeiro que che din, pero eso ten salidas? É o primeiro que che planteas, é un abogado, é un médico, é un notario, opositas, saca plaza. Parece que esas son as tres alternativas. Entón, é que a cultura barrenola é o teu hobby para os ratos libres e barrena da túa mente como unha opción laboral rentable e un traballo de verdade. O sea, de feito, nós, por exemplo, a sensación que temos é de que, tendo un proxecto que é viable, parece que en todo momento tens que justificarte oye, que somos un colectivo profesional, temos un proxecto profesional, asentado, viable, rentable, pero telo que justificar. Porque o primeiro que se plantean é, bueno, estos aparecen, echan 2 días e ya se van. Telo que justificar triplemente. Efectivamente, de hecho, te decían, abrimos en diciembre y en enero te decían, pero seguís, no veníais para estar unos días y marcharos. No erais efímeros. De feito, somos profesionales. Quero lanzar unha pregunta e incorporar a Carmen no debate. É o mesmo decir que Santiago ten que convertirse nun polo de biotecnoloxía e crear empresas no eido biotecnolóxico, estas empresas, ou que Santiago tamén pode ser unha cidade de emprendemento social, humanístico, cultural e artístico. Ten a mesma forza no discurso. ¿Puedo dar un dato? Yo quiero dar un dato. Miéntenos. Quiero dar un dato. Yo no sé si Santiago tiene que ser lo que tiene que ser. Me da igual. Lo único que sé es que las empresas culturales en Galicia facturamos más que Citroën. Es un dato de hace 2 años. Lo busqué yo, ¿eh? Como aval científico. Sí, PIB. En el PIB. Las ayudas que recibe Citroën, las ayudas que recibe el sector cultural. Ahí lo dejo. Es decir, que somos un sector muy potente, que damos trabajo a muchísima población. Es decir, que somos un 3% del PIB. Es decir, prácticamente estamos con Citroën, estamos ahí con el sector de la automoción. Y tiene que ser un polo biotecnológico, no sé. Yo solo dejo dato ahí. Para ser un polo biotecnolóxico, pero sí que é verdade que, por exemplo, levamos 2 anos con unha campaña que se chama Compostela Somos Cultura, que un pouco traballa en 2 versións. Unha das reivindicacións que facemos dende esa campaña é que a cultura forma parte da nosa identidade como territorio e que é dende a identidade dende a que se construe todo, incluso a actividade económica. E a outra cuestión que se reivindica nesa campaña é que é unha industria, o concepto da cultura como unha industria, con ese efecto tractor que ten sobre o territorio, que moitas veces, ti ahora estabas dicindo, e poñas o exemplo da Citroën, que é fantástico, porque sempre se invisibiliza esta parte industrial da cultura. Se supón que a cultura é algo que faz cando tes tempo libre ou algo así, non? E iso non é a realidade que nós temos na cidade. Simplemente apuntar iso. Pero os obxectivos poden ser simultáneos, non deixamos de coidar uns por intentar atender outros. Son complementarios incluso, é dicir, non son excluintes, en ningún caso, son complementarios. E o tema da industria, efectivamente, ese é un dato que pouca xente, non é que
coñeza ou descoñeza, non o ten en conta, simplemente. Por qué? Porque Citroën é unha empresa moi grande, ocupa moito sitio alá en Vigo, non sei que, foi berce das loitas políticas sindicais, non sei que, nos anos 60. Bueno, pero a industria cultural, as orquestras das verbenas, Sí, es que es eso. moven millóns de euros. Eso es industria cultural tamén. A industria editorial, menos potente e tal, pero é que xa son coas orquestras das verbenas. E, falando de spin-offs, xente que estivo na orquestra universitaria, pasan a esta, ganan moitísimos cartos durante 4 meses, traballan como negros, non durmen durante 4 meses, pero levantan moito, bueno, ahora non, porque a cousa está na situación como está, non? Pero é un eido curiosamente invisible nese aspecto, sin embargo está visible na cultura popular, porque a ver que a aldea non gasta os cartos todos que teñen para traer a mellor a Orquesta París. A Panorama. Ou a Panorama, claro. E se gastan todo o dinero que tienen, porque queren ter nesa parroquia a mellor festa do... Pero gastan para traer a Panorama ou a París a túa festa. Pero que a miña filla ou o meu fillo non me diga que quere traballar na orquesta. Sí, bueno, despois está eso, sí, claro. Está Eso xa é o tema outro da conto. familia, pero eso son para os maiores. Como convences a uns pais, a ver, en xeral, hai casos, como en todas as excepcións, pero sí, de que me voy a dedicar, sí, a ser cantante, é difícil Vaita fora, convencer. seu, Saca e unha cando oposición e dá volvas... clases nun instituto. Claro, é que ese é a vara de medir é difícil de modificar, o concepto. Quédanos moitos anos aínda de trayectoria para quitar o San Benito. Mercedes, tiña aí a palabra pedida. Bueno, un pouco a fío de todo isto, pero sí que hai unha serie de cousas. A ver, a min este tema do polo biotecnolóxico pareceme estupendo, non? Isto ao lado, tamén me parece que se dá uns cartos a uns e un apoio a uns e non se dá a outros, non? Non porque non o merezan, non? Sino porque a primeira que non visibiliza as industrias culturales é a administración, non? Nunha cidade onde o PIB da cultura é moi superior a de calquera outra cidade de Galicia e supón o 6 e pico % do noso PIB. Que é moitísimo, sobre todo se temos en conta que hai sectores completos da cultura que non entran na estatística cultural, por exemplo, nós. Sí. Nin nós, nin, por exemplo, todo o mundo vinculado á rehabilitación, desde arquitectos hasta empresas que se dedican á rehabilitación, non? Parte do mundo do deseño gráfico non está aí. O sea, hai un montón de campos da cultura que non están na estatística cultural. Entón, igual vai resultar que achegamos moito máis ao PIB que outros sectores que son máis, aos que se lle dá máis importancia. Porque Citroën é moi importante en Vigo, pero entre outras cousas porque é recoñecida, non? Que aquí non é. A cultura foi recoñecida como riqueza nos 80 e nos 90, que era cando non había empresas, pero agora que as hai, ao contrario, está totalmente devaluada, non? Iso para min é como, bueno, unha desas oportunidades que constantemente está sendo desbotada, non? Bueno, tamén habería que ver o concepto co que as administracións, a local e a autonómica, entenden a cultura, non? Que sempre é como algo a subvencionar, non? O sea, igual que se fala de... A ver, ninguén pensa en promocionar o sector da madeira dando subvencións ás empresas da madeira, non? Senón xerar condicións para que haxa máis empresas, para que as empresas sexan máis grandes, para que xente monte negocios, para que tal. En cambio, coa cultura, o que nos dan son subvencións, que non é o que queremos. O que queremos é traballar, porque somos quen de comer o mundo. O sea, só hai que ver, por exemplo, o audiovisual, non? Que é a nosa gran industria cultural.
o sector dos videoxogos. Por exemplo, os videoxogos son, no resto de Europa é unha das industrias culturais que entran nas estatísticas. Que máis move, sí. Pero en España non, que tampouco está nese 6% da cidade de Santiago. Non? O sea, hai moito mundo de emprendemento no sector da cultura e das ciencias sociais que está invisibilizado, simplemente. Que a veces non hai que facer moito máis que facelo agromar e que se vexa, non? E este caso o sector noso é evidentísimo. A artesanía. O sea, que neste estudio que fixemos sobre a economía social e as industrias culturais era evidente, o sea, o concepto en España das industrias culturais é ridículo, non? E nisto hai moito que facer. E aí o Concello ten moito do que se aproveitar e aproveitarnos todos, non? Que sumar. Simplemente facer unha estatística do sector cultural sobre as bases reais do que son, do que é, pois posiblemente iba a ser algo bastante sorprendente. Non? Porque se fai, pero sempre é sobre a estatística dos sectores considerados cultura desde os anos 60. Entón, claro, as imprentas, joder, é que eso está xa casi amortizado. Sí, sí. Sí. Claro. Pero hai campo de sobra. E moita subvención, eso tamén é certo, O que pasa é que o modelo de subvención non todos os modelos de negocio se poden acollerse. Por exemplo, nós, maiormente, non podemos ir a subvencións do sector cultural porque financian o 80% do proxecto. Entón, eso está guai para que cobra unha entrada, pero se non cobras unha entrada, pois non podes acollerte a subvencións, non? E tampouco podemos pedir proxectos de investigación. Porque como es que pedir mínimo 300.000 euros, pero si yo con 10.000 ya me llega. Pues hacemos maravillas con 10.000. Nos comemos el mundo. Pues, claro, pero los proyectos de investigación están pensados para cosas súper enormísimas y entonces, claro, dices, bueno, ¿cómo hago yo? Bueno, ya están pensados para grupos consolidados de universidad. Antes había, sí que se podía colaborar, universidad-empresa, eso se fue perdiendo también mucho. Pues por ahí hay que ir. Y bueno, entonces, pues claro, si piensas en un proyecto de investigación y te dices 350.000 euros, pero ¿a dónde voy yo con esto? No me voy a ir al Caribe. Claro, es decir, entonces, claro, también habría que adecuar esas cosas, es decir, que hay empresas culturales que la investigación en biotecnología, en medicina, sí que requiere grandes inversiones, pero a lo mejor la investigación en cultura y en humanidades, con muchísimo menos puedes llegar a muchísimas empresas. Pasa igual que como naceu a transferencia, que decía José Luis Villaverde. Naceu pensada para unhas áreas do coñecemento, patentes, entonces toda a medición da transferencia é conforme a resultados de investigación de ciencias moi experimentais, moi tecnolóxicas. Entón, aí, claro, quedou abandonado e despois o ano anterior se lanzou o famoso sexenio de transferencia e se sorprenderon dos resultados. Digo, oh, sorpresa, si só se transfiren nas áreas profundamente tecnoloxizadas e masculinizadas, onde queda todo o campo das humanidades, das ciencias sociais e onde están as mulleres tamén, por outro lado. Bueno, para seguir respetando os tempos, a verdade é que a mesa é un luxo, o igual que a anterior, a de biotecnoloxía, as humanidades, as ciencias sociais, o eido cultural. Bueno, pois gracias, Pirusa, por a investigación histórica baixo demanda, Isabel, a unión no ámbito cultural, Cris, por a investigación na economía social, e a Pablo por a formación académica con esas competencias transversais e por convencer a algunha familia de que o seu fillo pois, se meta tamén na área da música, que non vamos entrar en detalles personales, por onde nos vamos levando. Moitas gracias. E, bueno, da biotecnoloxía a estas áreas de humanidades, ciencias sociais, culturales e artísticas, vamos pechar esta tarde co tema moi masculinizado que é a área TIC. Ou non tanto, mellor. Seguro que nos van rachar estes estereotipos as compañeiras que van subir ahora á mesa, que son a profesora Mariluz Castro Pena, e tamén emprendedora de Imagine Software,
e Cristina Gamallo. Pero mentras elas suben, vamos a dar un forte aplauso a este luxo de mesa. Moitas gracias. Non temos nin descanso, vai todo seguido. Todo seguido xa. Benvidas. Decíamos que o Salón Noble impresiona un pouco, non? E ao mellor é un lugar moi pouco tecnolóxico, incluso. Non de que irades? Non temos mesillas de sobra, non hai problema ningún. Bueno, temos espacio. Temos espacio, que vos sintades cómodas para falar. E, bueno, mentras se vai sentando, pois teño aquí ao meu lado a Luz Castro Pena, que lle pasa igual que a Mercedes e Pirusa, son das primeiras, das pioneiras, e que tamén sempre nos dice que sí. E aparte, como no sector TIC hai tan poucas mulleres, pois ainda encima as poucas que son sempre tiramos delas. O mesmo lle pasa a Cristina Gamallo, que tamén da empresa Situm, e vinculado ao CITIUS da Universidade de Santiago de Compostela, que tamén sempre nos dice que sí. Esta mesa que pecha, empezamos hoxe ca biotecnoloxía, fomos a un eido máis feminizado como é a das humanidades, a cultura, a parte artística, cambiamos, ou non tanto, porque a TIC, como todo o anterior que falábamos, é transversal. Ao final, trátase de non facer tanta dicotomía, estamos aquí ou estamos ali, senón todo ten que xuntarse. E as ferramentas tecnolóxicas para todas nós e para todos nós, inda que estemos no Salón Noble de Fonseca, son fundamentais. E basta vernos como estamos comunicando e, bueno, é todo o debate que estamos tendo. Doulle, en primer lugar, a palabra a Mariluz Castro Pena, que ten unha longuísima experiencia e trayectoria como empresaria, como emprendedora, como docente. E, bueno, lanzábamos unhas preguntas sobre esas frases que escoitades as mulleres e as TIC, si realmente estamos, non estamos, si temos problemas, si porque desde pequenas xa nos vamos alonxando da tecnoloxía, temas como a necesidade tamén de formarnos no tema da programación en todas as carreiras, en todas as áreas do coñecemento. Luz, síntete libre nesta última hora que temos aquí de feira para comentarnos e contarnos a túa trayectoria e compartir con nós as túas aprendizaxes. Vale, pois, antes de nada, graciñas, Eva. Ainda que dis que pode ser certo que o salón impón, eu síntome moi cómoda e como na casa, como en familia con todas vos. Así que, bueno, a pregunta do millón é por que somos poucas nas TIC, non? E é certo que somos poucas. Despois, se queres, vos dou así algún dato, pero, vamos, non chegamos ao 25%. Entón, somos moi poucas. E iso a min o que me fixo reflexionar cando Eva plantexou estas preguntas foi como empecei eu, non? O sea, por que eu estou e outras non están? Pois, bueno, eu empecei coas maquinitas, o sea, cos videoxogos, coas Game & Watch, que non sabredes nin o que son, o mellor, pero, bueno, eran unhas máquinas que só tiñan un videoxogo. E de aí pasei a un Spectrum e a empezar a programar, porque todo iso chegou a min a través dos meus pais e dos regalos de Reis. E me gustaba, e se me daba, aprendín eu a programar con libros e indo a clases particulares. E todo iso me parecía chulísimo. Entón, cando pensei en que estudar, unha das opcións foi estudar informática. Eu sempre digo que me metín en enxeñería informática porque a mí ninguén me avisou de que era unha cousa de homes. Entón, dinme conta de que éramos poucas mulleres, cando cheguei á facultade. Aínda así, dentro do que foron os estudos, eu non notei diferenzas de trato, nin cos compañeiros, nin co profesorado, o mellor outras compañeras sí, eu polo menos non notei diferenzas. Cando si as notei foi despois ao sair ao mundo do traballo. Aínda que as miñas circunstancias foron especiais, porque eu non ia dicir nunca traballei para ninguén, agora sí, pero non empecé traballando para outros,
senón que montei unha empresa con 3 socios ao rematar a carreira, que Imagine Software, pois aí sí que empecé a ver cousas. Por exemplo, cando fomos a comprar un computador para montar a oficina, e o vendedor comentou, tenéis unha chica, así como, que mona. E, bueno, aí o bon é que os meus socios, que son maravillosos, pois xa saltaron eles antes de que saltase eu e dixen, é unha socia, non é simple de... Pero xa ias vendo, non, detalles, con outras empresas, tamén con clientes. Lembro que, bueno, claro, cando nos empezamos, bueno, vou vos contar que facemos, porque non coñeceredes Imagine Software. Imagine unha empresa de tecnoloxía que ten 2 áreas, unha é a parte de multimedia, que era a que levaba eu, onde facíamos, bueno, se siguen facendo, aplicacións multimedia para ámbitos como a formación, a educación, a comunicación, e aí empezamos a facer tamén videoxogos con un carácter educativo e formativo. Entón, entre outras cousas, tamén facíamos páxinas web e aplicacións moi relacionadas coa cultura, porque queríamos levar a informática aos ámbitos que nos gustaban a nós. E outra das áreas é de enxeñería lingüística, que é a aplicación da informática á lingua, porque é outra das áreas que lle gusta a un dos meus socios. E creo que xa me perdín un pouco. Que facíamos? Bueno, pois facíamos este tipo de cousas e lembro que un cliente, era por contarvos así algunha anécdota de abuelita, era moi borde, pero moi borde. Entón, se as cousas non estaban como el quería, montaba uns pollos tremendos. Pero resulta que a min non. Porque, claro, como te vas a cabrear así, como lle vas a berrar a unha muller, non? O sea, tiña así un concepto machista extraño. Un paternalismo, mellor. Claro, exacto, un paternalismo. Entón, como comigo non se ponía a borde, pois mo pasaron a min, en plan de, bueno, pois este xa falaste con el, non? Non tiña esa sorte. E tamén lembro, outra das cousas que máis me impactou, e creo que aí foi onde empecé a tomar conciencia de todo isto e a intentar facer cousas e ser activa na visibilización das mulleres nas TIC, foi que nos montamos unha asociación con outras empresas e cando eu empecé a ir ás reunións desa asociación, eu notei que eu me tiña que gañar o meu posto, non? O sea, que me tiven que gañar ser escoitada e que as miñas propostas se tivesen en conta. Pero eu pensei que era que como acababa de chegar, bueno, pois tes que demostrar que o que ti dis ten sentido. Bueno, non o tomei a mal. Entón, a medida que pasaba o tempo, pois sí, as miñas contribucións se tiñan en conta. De feito, despois cheguei a ser vicepresidenta da asociación, o sea, todo ben. Pero uns anos despois, entraron 2 rapaces maravillosos, pero entraron na asociación e tal como entraron, as súas propostas xa se tiñan en conta. E aí a miña cabeza fixo clic. E dixe, ostra, é que o meu non era porque eu acabara de chegar e non me coñecían. Porque era unha muller. Porque, ao final, eu tamén tiña boas ideas, non era cuestión das ideas. E entón aí, falando con outras compañeiras, decidimos, en principio, facer un estudo de cantas mulleres había no sector TIC en Galicia, que isto foi no ano 2009, e aí éramos un 25%, pero en ámbitos de dirección son un 16%. E as cousas non cambiaron moito, desde 2009. No sector dos videoxogos, onde estou agora moito máis centrada, traballando nos videoxogos non chegamos a un 20%. Pero xogando, estamos case ao 50%. Somos un, 45, depende do ano da estadística. Pero somos case a metade as xogadoras, pero na industria non chegamos a 20%. E iso, como supoño que xa vos daredes conta, ten moitas repercusións
porque se os equipos que fan videoxogos son todo homes brancos occidentais heterosexuais, porque son así, pois claro, os videoxogos que saen de aí son para homes brancos heterosexuais occidentais. Non todos, evidentemente, non? Pero sí a grande maioría. Entón, necesitamos equipos diversos para que haxa diversidade de xogos. E, bueno, creo que para empezar, xa. Está moi ben. Me Bueno, enrollo. antes de pasar a Cristina, a literatura feminista fala dun efecto que é o síndrome da pitufina. Coñecedes os pitufos, que son esas series imaginarias, porque encima son azules, que non sei quen pode ser tan azul. Pero ainda por riba son moitos e só hai unha muller. E eu penso como se reproducen, digo desde a miña ignorancia. E penso cando vexo no sector tecnolóxico, no sector TIC, se non sentides ese síndrome da pitufina de ser a única, que tamén no cine pasa moito nas series tecnológicas. Ahora se incorpora unha muller porque xa queda feo, non? Facer determinado cine, televisión, e que non naxa ninguna muller se é do ámbito, se non sentiche ese síndrome da pitufina. A ver, sí que é certo que durante algúns anos, pois, sobre todo nas directivas das asociacións, pois a veces estaba eu soa, sí, e te tiñan un pouco como, bueno, tal. De feito, lembro que bueno, se contaban chistes machistas e entón se decía, perdó a luz. Como que perdó a luz? Non o contes, non? O sea, entón, sí, pero eu creo que agora menos, bueno, non sei que opinas ti, que o mellor xa pode haber 2, 3, que xa podemos facer un pouco de piña, non? Porque tamén é certo que cando eu empecé tamén nos custaba moito, eu quero pensar que agora custa menos, non? Pero nos custaba moito dar o paso de, bueno, pois, nunha asociación representar as empresas, non? Poñerte diante dun micrófono. E eu creo que fomos e seguimos sendo conscientes de que iso hai que facelo e que, aínda que é máis cómodo estar do outro lado, alguén ten que dar a cara e temos que sair aí, e entón, bueno, pois que xa vamos facendo un pouco de grupiño. E vades creando referentes tamén para as máis pequenas, que realmente é importante o sector, xenera empregos, xenera diñeiro. Sí, claro. E aparte tamén, pois, o tema de que somos usuarias. Teñen que diseñarse produtos tamén para a metade da población e non tan sesgada. Exacto. Damos a palabra a Cristina Gamallo, que é outra compañeira que tamén sempre que dice que sí, e, bueno, eu tiñe ben a sorte de coñecela no edificio Emprendia, porque foi dunha das empresas que estuvo incubada ali, unha empresa de base tecnolóxica, un spin-off da Universidade de Santiago, Situm, xeolocalización dentro de edificios, e dentro do equipo promotor, pois, 2 compañeiros, e Cristina tamén aí ao frente. E a que vos dedicades, Cristina? E, bueno, contanos un pouco a túa experiencia tamén como promotora de Situm. A ver, voy a empezar un poco también por el origen, ¿no? De dónde viene, ¿no? Mi afición por la tecnología. Yo desde pequeña siempre fui una persona bastante inquieta de coger los aparatos, abrirlos y ver cómo funcionaban, ¿no? Era un poco curiosidad. Pero bueno, dentro de lo normal, pues los hobbies que tiene cualquier niña de su edad. O sea, en la calle, jugar a la cuerda, ¿vale? No dirías, o sea, si tú coges este prototipo que tenemos todos, ¿no? De persona TIC, ¿no? Que mucha gente tiene y que es lo que hace que yo creo que muchas mujeres echen para atrás, no podías ver, o sea, decir, bueno, es que es un bicho raro, ¿no? Es una persona normal, muy sociable, bailo en un grupo tradicional desde hace muchos años, ¿vale? Y a pesar de eso, bueno, yo fui una persona que siempre me gustaron mucho las matemáticas, ¿vale? Porque quizás es lo primero que conocemos más relacionado con la informática. Al final, la base de la informática está en las matemáticas. Y bueno, cuando empecé en el colegio, es bien cierto que ayuda mucho, ¿no? Como dice Luz, que en mi casa hubo un ordenador, pues bastante, yo debía tener 9 años, ¿no? Entonces, claro, de repente ves que puedes hacer cosas con esa máquina, ¿no? Y te emociona, ¿no? Yo recuerdo el primer código que hice, ¿no? Nos empezaron a dar clases de informática en el cole, ¿no? Que también, pues aquella era algo muy novedoso,
y realmente lo agradeceré toda mi vida. El primer año que di informática en el colegio fue como abrir un mundo nuevo de, vale, yo si le pongo aquí estos 4 comandos puedo pintar una pelotita en la pantalla, ¿no? ¡Buah! ¿Que me intentaron echar para atrás muchas veces? Pues sí. Vale, pues esta carrera ¿dónde vas a esta carrera? Es muy dura. Nunca me llegaron a decir es para hombres, porque si no ya sabían que de ahí no me salía. Vale, soy bastante... Pero bueno, siempre se vio con naturalidad, mis padres lo asumieron perfectamente y luego lo que dice Luz, ¿no? Una vez llegas a la carrera, sí que ves que hay un número inferior de chicas, ¿vale? Yo nunca lo comprendí, ¿no? Ni lo compartí, pero luego realmente allí te sientes como en cualquier otro ambiente, ¿vale? Nosotros, pues yo creo que justo empecé por la técnica de sistemas, que era donde más deficiencia había de número de chicas, igual éramos 10, 15, pero realmente todo el mundo nos trataba igual, ¿no? En general, raro caso había, ¿no? Y luego una cosa, ¿no? Que sí, tú llegas allí y parece que hay mucha gente que ya dices, estos ya han hecho la carrera, ¿o qué? Yo estoy aquí en primero y no tengo ni idea. No, vale, han friqueado mucho, pero de ahí a hacer la carrera no parten con una ventaja grande, ¿vale? Por ser la persona que se ha pasado 10 horas al día delante de un ordenador. No quiere decir nada, ¿vale? Y eso, allí siempre te sientes pues un ambiente de igualdad. Yo cuando acabé la carrera, bueno, ya empecé a hacer proyectos en la carrera de visión artificial y enfoqué un poco mi carrera a la robótica, ¿vale? Si en las TIC general no había chicas, en robótica, ¿vale? Había muy poquitas. Sí que es verdad que yo me sentí un poco pitufina, porque cuando iba a los congresos a nivel nacional, ¿no? Y a nivel internacional, pues era la chica, ¿vale? O las chicas, ¿vale? En España, en mi época, en el congreso que generalmente hacíamos una vez al año, era la chica gallega y una profesora que había en Extremadura y una chica que había en Valencia, ¿vale? Pero realmente, claro, pero es lo que dice Luz, ¿no? Pues los chistes sí que es algo recurrente, que un ambiente tan masculino, pero bueno, al final convives y sabes que en ningún momento lo hacen para tratarte, o sea, por decir, mi valor de mi investigación nunca lo valoraban inferior, ¿no? Y tampoco en la facultad. De hecho, yo creo que en todos los cursos con los que coincidí, muchas de las personas que destacaban eran mujeres y éramos pocas, ¿vale? Pero sí que destacábamos bastante, es decir, esa capacidad la tenemos. Nacemos con ella igual que nacen los chicos, ¿vale? Simplemente que no es, pues por educación, por ambiente social o por ese estigma que tiene la informática, pues creemos que es como algo para alguien que está todo el rato friqueando. No, esto se aprende como todo, con voluntad, con ganas, es bonito, es divertido, es duro como cualquier ingeniería. Arquitectura es dura, sí. O cualquier otra carrera, todo tiene su esfuerzo. A mí no me pongas a estudiar Derecho, ¿vale? Igual te digo que es infinitamente más dura que informática. Entonces, eso, creo que hay muchas mujeres que además hoy en día no pasa como en mi época, que no tenías acceso a un ordenador. Por favor, desde los 2 años, mucha gente, niños se crecen con una pantalla, desde los 3, los 10, hoy en día las adolescentes todas llevan el móvil. No sé, creo que es importante, por lo que dice ella, a nivel de usuarios, a nivel de capacidad para adaptarnos a los clientes, a la hora de expresarnos. Esa variabilidad también va a hacer que el sector se enriquezca, ¿no? Al final siempre somos un poco diferentes, hombres y mujeres, por naturaleza. Entonces, esos diferentes enfoques se notan. En el caso de mi empresa, yo soy la tercera socia personal con más capital, pero en su momento yo fui la CEO de la empresa al principio. Fui yo la que renuncié a hacer la CEO de la empresa por otros motivos, ¿vale? Pero no en ningún momento que yo fuera la chica y ellos los 2 chicos, la decisión vino por ahí. No, inicialmente yo fui la persona que inicialmente iba a coger el cargo de la empresa. Luego me salió otra oportunidad y, bueno, pues la compaginé y decidí yo misma cederles
ese puesto a ellos, ¿vale? Entonces, eso, con eso quiero decir que bueno, que estar cerca de la tecnología, pues antes era comprensible, ¿no? Que no todos estábamos tan cerca de la tecnología para decir quiero hacer STEAM. Ahora todos tenemos la tecnología. Vale, esa excusa ya no vale. Entonces, creo que es eso, que es quitarnos esa atadura, esa mente de ver a alguien que se dedica a la informática encerrado, ¿no? En una caja todo el rato delante de la pantalla. No somos personas normales, ¿vale? Nos gustan los bares, nos gustan los conciertos, nos gusta el cine, nos gusta la música, ¿vale? Yo me considero, vamos, 100% una persona extrovertida y muy sociable, y eso no es estigma de STEAM, ¿no? Por así decirlo. Entonces, no penséis eso, ¿vale? Pensar un poco más. Las mujeres, no sé si lo sabéis, llevamos en la informática desde el principio, ¿vale? Siempre ha habido mujeres en la informática, desde las primeras programadoras, desde los inventores de la Wi-Fi, desde el principio. Cuando se programó la primera máquina, en la máquina que fue a la Luna, ¿vale? Había una mujer en el equipo en la programación de esa máquina, ¿vale? Imaginaros, ¿vale? Yo creo que por eso, o sea, yo ahora he tenido jefas que ya están jubiladas y que empezaron en el primer departamento de informática que había en el ministerio. Siempre ha habido mujeres, ¿vale? No es como otros campos donde no las había, ¿no? ¿Vale? Entonces, bueno, me parece que creo que todos deberíamos plantearnos hoy en día, porque nos perdemos un gran campo de oportunidades, ¿vale? Es uno de los mercados laborales, yo creo que mejores o con más capacidad de crecimiento, ¿vale? Están hablando de que se necesitan de aquí a unos 20 años, unos 20 millones de puestos de trabajo en las TICs. Entonces, cerrándonos en banda a las tecnologías, nos estamos perdiendo una parte del pastel, por así decirlo, muy grande, ¿vale? Y es fundamental hoy en día trabajar en las TIC. No hace falta que hagas la carrera, ¿no? Pero puedes estar transversalmente. En la informática no todo es teclear, ¿vale? Yo me paso el 85% de mi día hablando, ¿vale? Y ordenando cosas, que es lo mismo que puede hacer una abogada en una empresa. No todo el mundo se va a dedicar todo el rato a picar código, ¿vale? Hay muchos puestos transversales, hay muchas áreas. Puedes desde la informática trabajar en medicina, desde la informática trabajar en derecho, desde la informática trabajar en ciencias laborales, desde la informática trabajar en medicina. Es muy transversal. Vale, entonces, bueno, aquí quiero hacer un alegato grande y fuerte por cambiar esta situación, ¿vale? Es fundamental en lo que viene. No sé si habéis visto la presentación del cambio de Facebook ayer, ¿vale? Prepararos, porque el mundo cambia rápidamente. Y por ahí, bueno, para empezar el debate creo que está bien. Está bastante bien, Cristina, Luz. Digo, para abrir debate. Non sei se hai alguna pregunta do público, pero, bueno, se non vos lanzo, que opinades da necesidade de que unha asignatura como programación sexa casi obligatoria desde ben pequenas e pequenos? Que é de romper eses estereotipos que comentaba Cristina, rachar con todo ese estereotipo tan friki que está perpetuado. De feito, o sector está como está. Pero a importancia de estudiar programación, ainda que non seas enxeñeira informática. Sí. A min pareceme moi interesante. Non sei porque, está aí unha... É que eu sei que cando era Perdona, Luz. Cando era eu pequena había moito interese en que fóramos a mecanografía. Eu tiña que dar 400 pulsaciones por minuto, unha cousa que despois vin que me era útil cando me collen un ordenador, pero eu creo que desde que despois sí que os meus pais tuveron moito interese en que fora a aprender Word, Excel, Microsoft Office, non? Pero parece que quedamos aí. Que aquelo da mecanografía ou do aprender Excel, Word, que agora teríamos que ter estas outras habilidades, non digo que sexamos enxeñeiras informáticas, pero sí que esa outra forma de mecanografía. A ver, eu non me vou meter se isto ten que ser obrigatorio ou non ten que ser obrigatorio, ou así. Agora, que se aprenda programación e robótica, pareceme moi interesante porque que temos que saber como funcionan as máquinas. Porque agora
o que dicía Cris, todo o mundo vai traballar con computadores, non? E todos temos un teléfono na man que o que menos é teléfono, non? É un montón de cousas, é un computador que levamos no peto sempre. Entón, temos que dominar as máquinas e entendelas para que elas non nos dominen a nós. Entón, fai falta que saibamos, bueno, pois como está creado iso, non? E é moi bon, ademais, aprender programación porque aprendes a resolver os problemas dunha forma, bueno, hai que dividilos en trociños e vamos separando paso por paso. Eu creo que a min esa estructura mental que nos dá a enxeñería, non é só a informática, pero a enxeñería é moi útil. Entón, a mí me parece moi ben que os nenos e as nenas aprendan programación e robótica, e despois tamén está o tema de romper estereotipos con iso, non? Porque o que dicía Cris, o sea, nas mulleres estivemos na informática desde o inicio, pero eu, por exemplo, na carreira a min me falaron de Ada Byron, pero nada máis. O sea, nos contaban o mito da polilla, que non sei se coñecedes de por que os erros en informática se chaman bug, non? Que bichito, polilla. E, bueno, había unha historia de que era porque dunha vez abriron o computador estropeouse cando eran armarios, non? E ocupaban salas, e cando abriron para ver que pasaba, pois que había un bicho ali morto que fora o que causara o erro, non? Entón, eu lembro que me contaron eso na facultade, pero non me contaron que dentro do equipo desa anécdota, que tamén é un pouco mito, pero bueno, que estaba Grace Hooper, que foi a desenvolvedora do primeiro compilador da historia, que é o que traduce o que nos escribimos en código a linguaxe de máquina. Entón, eu todos esos referentes funos encontrando despois. Polo tanto, está ben que tamén se coñezan porque o que necesitamos é que as nenas vexan que poden ser informáticas ou o que elas queiran. De todas formas, referentes femininos tampouco hai noutros campos. A mellor están aquí historiadoras e dirían, pois, nós tamén na facultade nunca nos contaron ningunha historiadora o que fixo. Tiña Piruxa unha palabra, creo, que ten o micrófono aí. Con el asunto de hai que estudiar de todo. Es decir, yo ahora lo digo como madre afectada del asunto. Claro, es decir, te pones y les metemos ahora robótica. Es decir, todos los TICs y las TICs deberían de ser un conocimiento transversal. Es decir, estar en todas las asignaturas, porque son necesarias en todos los campos. Es decir, hasta poner una lavadora requiere de conocimientos tecnológicos. Sí, bueno, no voy a decir, pero yo conozco a algún informático que lo de poner frío o caliente lo lleva mal. Lo lleva mal. Es decir, no concibe aún que ese aparato se programe. Ahí lo dejo. Entonces, que tiene que ser un conocimiento transversal. Y también erradicar esta idea de que nuestros niños son nativos digitales. Uy, no. No, no. Es decir, saben encender el teléfono, bailar delante de TikTok y hacer 3 tonterías, vamos, en teoría tonterías, porque yo algunas no las sé hacer, con 3 emojis, y sí que entienden algún proceso básico, pero no son nativos digitales. Es decir, se necesita desde pequeños que aprendan efectivamente robótica, pero siempre de una manera transversal. Es decir, que hace falta cambiar el sistema educativo. Pero bueno, pero sí que las TICs deberían de verse con otra visión y siempre de forma transversal. Y también yo creo que están muy masculinizadas porque vienen de carreras, es decir, los informáticos, por lo menos en España, vienen de carreras que estaban muy masculinizadas. Es decir, la física, las matemáticas, todo el ámbito de las ciencias estaba muy masculinizado. Es decir, ahora yo supongo que esto irá cambiando porque efectivamente, es decir, las mujeres son prácticamente 40-45% de las que saben manejar ordenadores, videojuegos. Lo que pasa que también, ahí volvemos al estereotipo del hombre blanco, tal,
Los videojuegos están pensados por y para ellos. Mata, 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 corre, corre, corre. Porque yo lo veo los videojuegos que juega mi sobrina y allí está matando gente todo el día. Pero no hay otra cosa. Pero en eso, el Minecraft ese tamén se mata, ¿no? Hai moita máis diversidade, seguro que sí. Aquí ahora esto se lo voy a dejar a Luz, que es su campo. Pero antes, si quieres, de entrar en los videojuegos, estoy de acuerdo en que debería ser una ciencia, o sea, algo transversal, pero sí que es verdad que en algún momento, pues, ese saber un poco de dónde viene, ¿no? Que aquí hay algo que hace que la información se almacene, algo que hace que nuestros datos puedan ir a sitios donde no deben, pues eso al final yo creo que es como la lengua o como el inglés o lo que sea, ¿no? Es una herramienta para que luego podamos trabajar en diferentes campos. Pero hoy en día, vamos, un químico, un físico, no sé, no se me ocurre un área en el que puedas trabajar sin la informática, sinceramente, muy pocos. Sí, concordo totalmente. O sea, por eso dicía, non sei se ten que ser unha asignatura obrigatoria, non? Unha materia obrigatoria, pero sí debe estar aí. Pero que, ademais, non só a programación, senón o mundo digital, non? Porque os nativos digitais non existen, e hai un libro con ese título maravilloso que sempre recomendo, porque eso, que saiban encender o teléfono ou facer un TikTok non quere dicir que saiban usar ben a tecnoloxía. Entón, como pais e nais, o sea, arriscarnos a que como xa saben, parece que saben, deixarlo así sen control, a mí me parece unha locura, non? Eso. Entón, tamén se necesita educación en identidade digital, non? Que pode ser a materia que hai agora nos centros de ensino ou calquera outra, pero necesitamos saber movernos no mundo digital, pois para non perder os nosos dereitos, para que non nos roben as passwords, para un montón de cousas e todo o que vai vir, non? Saber o que son as fake news, todo eso está moi relacionado. En o que comentabas dos videoxogos, sí que é certo que os que teñen máis orzamento e os que máis se coñecen pois son esos de disparar e tal, pero igual que as películas de Hollywood que máis se coñecen, pois o mellor son as de superheróis, non? Eso non quere dicir que non haxa outro tipo de cinema, e que no cinema independente europeo, por exemplo, que se fagan cousas estupendas. Entón, nos videoxogos pasa unha cousa moi parecida ao audiovisual. Hai grandes superproduccións con moito orzamento, con moita capacidade de marketing, e iso é o que vai chegar máis rápido, pero un pouco máis rascando, non demasiado, hai moito máis mundo e moita diversidade e moitos xogos maravillosos, pois igual que hai películas maravillosas, non? E tamén está ben ver unha de superheróis que a min tamén me gustan, pero en xeral prefiro as películas que me contan algo, non? E que cando saes de ver esa película saes diferente. Pois eso tamén o podemos ter cos videoxogos, incluso máis, porque somos parte activa da historia. Entón, bueno, pois tamén hai que saber ter o tempo e a capacidade de ir a buscar un pouco máis. Non sei se tedes algunha pregunta máis, se non fago eu algunha... Sí, Isa. A mí gustaría facer así un pouco unha reflexión en alto en canto que estabas dicindo agora, que sí que todos temos un pouco a responsabilidade. A día de hoxe vivimos dun xeito tan rápido, tan fugaz, e quizáis temos esa filosofía de ter un mar de conocementos, pero de 1 centímetro de profundidade nesos conocementos en concreto. Entón, o mellor o que decías antes, parece que todos os videoxogos son de matar, pero é que son 4 videoxogos os que se coñecen. Hai moitísimo máis. O que pasa é que trascenden 4.
e son precisamente os de matar. E Trascenden 4 en todo o abanico de opcións que temos. Porque parece que solo se publicitan 4 películas, 4 videoxogos, da igual, a temática, o campo, temos un centímetro de profundidade, estamos tan saturados de estímulos que ao final non temos esa inquietude por profundizar nas distintas temáticas. Eu creo que eso tamén é un pouquiño unha labor de todos e na sociedade que vivimos non é fácil. Simplemente era facer unha reflexión así guai. Bueno, un tema tamén de poder económico, de orzamento, non? Sí, e despois, e a nivel de receptores, non, de todo iso, tamén hai un nivel de tempo, non, de ter tempo para ir a buscar outras cousas, bueno, é un problema complexo. De feito, series, películas que están triunfando en base a moita violencia, pois, porque están aí, Juego de Calamar, están aí encima da mesa, entonces, claro, é un consumo moi rápido, é moi fácil, como diceis. É que, aparte, o sea, existe a fórmula do faster, de ver algo a 2 porque o importante é decir que o vin. Da igual se me enterei de algo ou non. Si non, vin 7 series en unha semana. Non me enterei de nada de ningunha, si profundizo. Pero a conversación entre os meus amigos e eu vin tantas. Unha máis que a ti. Non, eu vin isto, reflexionei isto. De feito, está nos medios, en todas as redes sociais, esa noticia da Galicia profunda. Eu quería que vos, como tecnólogas, é dicir, unha xuíza con máis ou menos gusto ou acerto, dice, le quito porque la Galicia profunda. Se moven nas redes sociais, eu pensei, quen está defendendo a nivel xudicial e saca a luz eso, non hai un interés en que se abra este debate porque calquera lle quita ahora a custodia, por exemplo, a esa nai da Galicia profunda, si todas as redes sociais e todas as mulleres e homes empiezan, yo vivo, que maravilla que vivo en Belesar, que maravilla que vivo... E digo, realmente a mellor non é tan maravilloso vivir en algúns destes sitios onde non hai comunicacións, onde non hai emprego, pero detrás dese eslogan que dice eu tamén son da Galicia profunda, está todo ese movimento das redes sociais. Cal é a vosa reflexión sobre este tema? Que é moi fácil dicir eu son de Escairón e son da Galicia profunda, que é a realidade, non? Pero detrás non hai toda unha intención de quen saca esa sentencia e a pon encima da mesa da imaxe social das redes. A ver, a intención de quen saca esa sentencia xa non sei. Non, pero a intención está conseguida, non? Agora, pero o medio... A lista que publicou a Nova. Claro. Ou quen defende, quen fai a defensa. Quero pensar que unha suiza, non? Non debe decir eso, sí, eso está claro, non? No sacó esa sentencia pensando en lo que se iba a liar, non? Por así decirlo, a la que se iba a liar, non? Pero quen fai a defensa desa... Claro. Pero sí que es probablemente que a la hora de publicarla en la prensa, ¿no? Al final, como todo, no te ponen la sentencia completa, ni los argumentos completos, ¿no? Entonces, lo que destacan exageradamente es eso, ¿no? Y realmente, si tú quieres apoyar en este caso, que yo no me he leído la sentencia y no puedo opinar, ¿no? Ese Omar de que fala Isabel. Es lo que hablábamos, al final todos estamos opinando sobre algo sesgado que salió en la prensa, que no sabemos cómo es el caso general. Que la expresión es muy desafortunada, sí, totalmente de acuerdo, pero claro, al final ha conseguido, o sea, si realmente querías que esa mujer tuviera apoyo, sí que luego está realmente muy bien vendido. Yo no me refiero a eso, sino que nadie se plantea incluso que vivir na Galicia profunda pode ser incluso difícil. Claro. É dicir, de repente sacamos como unha estupidez, unha sociedade tan infantil a forza de clic, que dices, bueno, eu vivo de maravilla, digo, de maravilla seguro que nin tes acceso tecnolóxico, nin tes medios... Sí, que si queres
coberturas. Que se queres ir ao médico tes que desplazarte ata non sei onde. Claro, digo, alguén se plantea que o mellor esa reflexión de que estamos poñendo todos, eu vivo aquí... Pero son as redes sociais. Son as redes sociais. Claro, é o medio no que nos movemos. Claro, as redes sociais teñen cousas boas, porque teñen cousas boas. Pero a reflexión e ir ao fondo das cuestións eso non é o clickbait e este activismo de click, de, vale, sí, eu tamén me sumo e xa parece que fixen un montón, non? Es verdad que sí que a mí me parece muy bien sacar orgullo de la Galicia profunda y yo soy fan y me encantaría vivir en la Galicia profunda, pero me encantaría que hubiera medios en la Galicia profunda, ¿vale?, que pudieran, pues, una buena conexión a Internet. Nosotros cuando llegó la pandemia teníamos un empleado que vivía en la Galicia profunda y como teletrabajaba porque la conexión que tenía no le daba para trabajar, ¿vale? Pues, a ver, nosotros cogimos y dijimos, pues nada, un móvil y se lo proporcionamos. Pero en el caso de un niño que iba a la escuela y que tenía que seguir unos profesores en esa Galicia profunda, pues muchos no podían seguir sus clases online. Entonces sí que está muy bien sacar ese orgullo de la Galicia profunda, pero también está muy bien pensar si realmente en la Galicia profunda hay todos los medios y comodidades que decía Eva, o trabajar para que nos haya. Unha anécdota para abrir debate, simplemente. Sí. Temos aí unha pregunta. Bueno, falando, non sei se me escoitades. Para arriba. Está para arriba. Vale. Co tema que falades de Galicia... Non se escoita, verdad? Non se escoita. Hola. No, que... Ahora sí, ¿no? Ahora sí. Bueno, que falabades de Galicia profunda, co tema que poñedes en riba da mesa, non, da esa necesidade de dispoñer de medios de internet e demais no rural, recentemente, polo Día da Muller Rural, desde a Federación de Asociacións de Mulleres Rurais de Galicia, facían fincapé xustamente neso, que moitas mulleres do rural que queren emprender e non poden levar a cabo o seu emprendemento porque carecen de algo tan básico como a conexión a internet ou unha cobertura móvil. Entón, bueno, o tema das redes sociais, penso que é esa instantaneidade de sumarse rápido a un movimento e falta o que comentaba Isabel, desa reflexión. Creo que neste caso tamén o de Galicia profunda era por ser muros, que muros, home, se dicimos a Fonsagrada ao millor, está máis na Galicia profunda, tamén creo que tiraba por ese... Bueno, por esa un pouco burla, de decir, home, muros, non... E era un concello... Sí. É unha parroquia. Que non hai. Bueno, a min chamaba... Bueno, pero a Galicia profunda é un estado. O sea, non é... Pero non ten por que ser un sitio concreto, porque... canto tempo, bueno, non sei se xa tedes, pero ainda non tedes, non? Boa conexión aquí. E é aquí, Claro, entón, o centro de Santiago de Compostela, pois tamén é Galicia profunda, porque non hai boa conexión a internet. Entón, por iso digo que é un estado así... Sí, de feito, ano pasado a feira na Plaza de Abastos tuvo certos problemas, pero bueno, non vamos a sacar as cores a Carmen. Volvendo ao tema das mulleres... Quería engadir solamente unha cousiña que me estaba dando voltas na cabeza, compartindo a anterior mesa, a de biotecnoloxía e esta, e era esa necesidade, que ao final... falando no mundo do emprendemento, vamos levar un pouco cara a ese lado, da necesidade de romper estereotipos en todo, sexa na formación, no eido da cultura, sexa no eido da biotecnoloxía, nas TIC, pero tamén do perfil que temos de emprendedora, porque, bueno, eu, así, a modo persoal, eu chego ao mundo do emprendemento un pouco por casualidade, nunca pensara, pois, podo montar a miña propia empresa, non pensara niso, non? Eu estudiei xornalismo, pois,
traballar nun medio ou nun gabinete dunha empresa, pero non ter a miña propia empresa. E creo que é moi necesario romper ese perfil que temos de emprendedora, de empresaria, que non ten que cumplir unhas características A, B, C, D, que hai cabida para todas e que todos os perfis son necesarios. A veces, pois, a timidez tamén é válida, quero dicir, a empatía, o liderado de outro xeito tamén é válido. Eu quero tamén pois, animar as compañeras que están hoxe aquí que hai outras formas. Eu, sobre todo, veño dun sector como é a comunicación, que é un sector moi precarizado e que continuamente, incluso desde a economía social, temos que poñer en valor o que sabemos, porque hoxe estábamos falando fai un cacho das redes sociais, non? Parece que todo o mundo pode comunicar e estamos vendo que non. Entón, barro así un pouco tamén para o sector da comunicación, que é moi necesario poñer en marcha emprendementos propios que nos garanticen un mínimo de cobertura, de poder vivir do que facemos. Entón, iso deixo aí dito de que non hai emprendedora, podemos ser calquera. Que non hai un modelo único. Exacto, non hai un modelo único, sí. O que pasa é que o sector TIC sí que parece que se construí o modelo en masculino. Imaginadevos, claro, como un vaso de tubo. Está construído en masculino por un modelo de Silicon Valley, non sei de onde ven ese modelo tan friki que non ven das referentes que están falando as compañeiras de mesa. Entonces, nese vaso de tubo non encaixan as mulleres e moitos homes tampouco. Entón, se trata, como dice Cristina, de romper e rachar un pouco ese vaso de tubo porque hai outros modelos que son posibles. De feito, ese modelo é que non é nada bo, nin interesante, non? O modelo Silicon Valley. Claro, ese. Que parece que, bueno, pues montas unha empresa e aparte de que, bueno, en xeral o estereotipo un home branco, non? Exitoso e con unhas determinadas características, non? De valentía e de... E un tipo de liderado que non é bo, o sea, que ademais é... Non me sei a palabra, pero... De feito, falábamos antes das empresas unicornio. Esa palabra unicornio, claro, e todo eso, e ter que... Bueno, e vamos a ter unha inversión de non sei cuánto, porque temos que crecer un 20% para o próximo ano, porque despois... Sí, sí. Entón, hai outra forma de facer as cousas. E non hai por que montar unha empresa que en 3 anos teña un beneficio de non sei cuánto e teña non sei cantos empregados. Non, a mellor ti queres montar un proxecto de vida soa ou con unha serie de persoas e poder vivir do que faz e do que che gusta facer. E se podes darte traballo a 5 ou a 10 persoas, pois fantástico, non? Pero non teñen por que ser 20 o ano seguinte e despois sair a bolsa e despois non sei. Nos están vendendo unha película que non ten moito sentido, non? Entón, pois sí, eu aí estou totalmente de acordo contigo. Hai que romper estereotipos. Igual que non hai que ser unha crack absoluta para poder emprender, nin tes que ser a que tengas mellores notas, nin... Eu non sei ti, pero eu era moi normalita. Sí, normalita, e cando me pegaba un año vago, pues me la pegaba, como todos, vamos. Claro. Yo no acabé, o sea, no acabé la carrera curso por año, ni mucho menos. En primera me llevé el batacazo como todo el mundo. Vamos, o sea, era normalita media, según el punto, ¿no? Porque también me gustaba, o sea, me gustaba hacer otras cosas, ¿no? Y no para nada fui una persona que destacara, ¿no? Pues a lo mejor en lo que me gustaba más o en lo que me gustaba menos, pues menos, ¿no? Pero era un perfil normal, tanto ahí como haciendo la tesis. Vamos, en la tesis pues yo tuve la suerte de coincidir con mucha gente que eran números 1 de su carrera, o números 2, o números 3. Hay una generación allí que el que, como decíamos, aquí de esta generación el más tonto tiene un 8 y pico de nota de media. O sea, estamos hablando en informática, ¿eh? O sea, imaginaros. Y para nada quiere decir que a ellos les vayan a tener más probabilidades de emprender que yo, porque yo a lo mejor tengo otras actitudes o otras capacidades. Ninguno de los tres
socios éramos el top de, ¿no? Por así decirlo, porque, a ver, o sea, ahora parece que teníamos un ranking, ¿no? Pero como la ciencia es muy puñetera, al final a nosotros nos juzgaban por nuestro expediente puro y duro, ¿vale? Entonces, cuando acabas una carrera siendo normalita y llegas a la ciencia, ¿no? Claro, dices, ¿por qué no habré estudiado yo más? ¿O por qué habré ido a tantas convocatorias? Porque ahora no consigo una ayuda para poder seguir haciendo mi tesis. Entonces, al final, por eso sabemos, pues, o sea, hasta ese ranking, ¿no? Así tal. Pero al final, ni los que fueron sus números unos, o sea, tenemos otros compañeros que emprendieron y ya cerraron. Y si tú miras expediente a expediente de los que emprendieron en esa empresa o de los que emprendimos en la nuestra, dirás, estos son los cracks. Y no, y nosotros salimos pues porque tenemos otras actitudes, otras formas de ver la empresa, ¿no? Y también pues un poco lugar, circunstancia, tecnología, bueno, es todo, o sea, al final es todo, emprender es eso, no es el conocimiento, es cómo tú desarrolles tu empresa en función de lo que a ti te gusta y en función de cómo tú eres. Al final, como digo yo, Situn tiene ADN de todos nosotros, ¿vale? Es decir, tú al final comparas un poco el equipo y entonces muchas veces nos dividimos en grupos y dices, hay una parte que es como muy afín a mí, otra parte con él y otra parte con el otro y otra parte con el otro. Cristina, ¿cuántas personas sodes en Situn? Ahora mismo 35, 36. No te lo puedo contar ya. Ya he dejado de contar día a día, ¿no? Pero eso, nosotros, por ejemplo, nos gusta pues que sea la gente que trabaje con nosotros, ¿no? Que sea gente que se integre muy bien en el equipo, que sienta a Situn como suya, ¿vale? O sea, que sientan el proyecto como suyo, que se les reconozca lo que hagan bien, que aprendan, que sean un poco dinámicos, que tengan iniciativa, ¿no? Y eso es un poco porque nosotros somos así, ¿no? Entonces, bueno, pues es eso, ¿no? Cada uno genera su empresa. Es lo que decía Luz. Nosotros somos una empresa invertida, pero no fue el objetivo de montar la empresa, ¿no? Nosotros no fuimos un americano que dijo, buah, tengo esto, me voy a forrar. No, fuimos dando pasos y al final, pues las circunstancias por donde te mueves o por donde te manejas te llevan a tomar decisiones, ¿no? Que dices, bueno, pues si realmente quiero competir en este sector, pues necesito esta inversión, porque si no, es un sector pues que realmente en Galicia tenemos dos centros, creo 3, ¿vale? Entonces, claro, no compites a nivel, no es una tecnología que pongamos, o sea, que se pueda poner en cualquier sitio, tienes que expandirte a nivel internacional. Y nosotros siempre nos lo hemos tomado con mucha calma, las rondas y todo, ¿no? También hemos compartido acciones con algunos de nuestros empleados, ¿vale? No somos el emprendedor que quiere todo para él y hace este proyecto porque lo va a vender y se va a forrar. No, disfrutamos con lo que hacemos, tenemos la suerte de trabajar en cosas que empezamos en nuestras tesis. Por eso empezamos el proyecto, porque nos gusta y nos sigue gustando y nos sigue apasionando. En el momento que eso no nos haga ese sentimiento, se acabará. Porque trabajaremos sin gusto y no llegaremos a nada. Son bonitas reflexións para rematar esta tarde, de traballar tamén no que te formache. Pero vamos deixar a Mercedes que fale, sí. Sí, Mercedes. Algo parecido a isto. A ver, a mí me parece que xusto as industrias da tecnoloxía son as que sacaron o mundo empresarial dese esquema de señoros con traxe e gravata. Son as, o sea, vale, está masculinizado, non? Pero os primeiros señores así que mandan e tal, que non responden a ese esquema clásico de Florentino Pérez, non? E a xente do mundo das tecnoloxías, non? Foron os primeiros realmente, os que poden servirnos máis de exemplo a todo o resto, non? E tamén son os que máis visibilizan algo que para min é moi importante, que é que todas as persoas deberían ser emprendedoras,
pero só algunhas son as que son empresarias, non? Que iso é algo que se confunde constantemente, non? E por algún motivo se confunde constantemente e non é bo para as mulleres, que acabamos interiorizando máis que se ti non tes un negocio non eres emprendedora, cando é evidente que cando nace unha nena é unha emprendedora nata, non? No que sexa, non? Entón, aí, bueno, eu nisto, entendo que o vocabulario que usades e tal, pero sempre penso que non é apropiado neste sentido, non? Pero, que queres que vos diga? É que nese sentido o mundo das tecnoloxías, nesta parte de mulleres emprendedoras, que tamén está, sodes poucas, non? Pero estades nun contexto, isto non é bronca, é unha reflexión, estades nun contexto no que, como diría eu, os liderados alternativos son aceptados. Por exemplo, no mundo dos bufetes de abogados, a mí pareceme que aí é todo así como moi clásico. Ou son hippies da economía social ou son todos sota, caballo e rei, non? Hai moito que facer, non? Pero despois vas vendo que hai sectores completos como ese, por suposto, o mundo da cultura en certa medida, non todo, pero en certa medida, non? Que hai liderados de outros xeitos, non? Que son diferentes e que son exemplo para o resto da sociedade. Que hai 30 anos, vamos pensar, nun xefe dunha corporación que saír aí en camiseta, non? Bueno, que non falo do tipo de Facebook, non? Pero sí o de Microsoft ou os de Apple, non? Bueno, pois iso é un referente para todo o resto da sociedade, non? Iso non quita que, efectivamente, é un mundo de heterobásicos, non? Iso, por suposto, non? Pero, bueno, hai esperanza. Sí que es verdad, ¿no? Y Luz estará de acuerdo, que realmente sí que es un mundo pues con falta de carácter, o sea, de personal femenino, ¿no? Pero sí que es un mundo que al final, bueno, parte de Silicon Valley surge, no sé si de un movimiento hippie, ¿no? Entonces, al final, dentro de ese mundo, ¿no? La informalidad era parte, ¿no? De ese movimiento, ¿no? Que venía pues de una base científica y todo esto. Y yo creo que eso sí que lo hemos desformalizado. Yo lo comparo, o sea, es decir, yo es verdad que no, en nuestro sector no hay muchas chicas, pero sí que hay un respeto, no hay un machismo entre compañeros, ¿no? Esos gestos que puedes ver, pues yo, bueno, eso, o sea, tengo muchas amigas que trabajan en el mundo de la construcción, ¿vale? El mundo de la ingeniería civil, ¿vale? Y lo que he escuchado, digo, muy bien, yo tengo 2 compañeros, o sea, soy la única chica y trabajando con, ¿sabes? Siendo menos, tenemos un estigma o un trato que en otras carreras, ¿no? La construcción, abogacía, etcétera, ¿no? El efecto mira de niña. Sí. Tú eres el triple de lista y sabes más que él, pero él viene y te dice, mira de niña. Te voy a enseñar. Cosa que en vuestro campo... No lo hay, no lo hay. En eso es bueno. Sí que lo hay como en todos los casos, pero no es algo, o sea, no es un sector machista, ¿no? O sea, es... Masculinizado. Sí, es más claro. A ver, non sei como... A ver, eu creo que o sector TIC é igual de machista que o resto da sociedade. Sí, no... Claro, non é especialmente. Encontrar... Si dentro das TIC nos vamos aos videoxogos, aí xa hai máis machismo. Nos videoxogos que no TIC xenérico, non? Pero, bueno, eu, en relación ao que comentades deste estereotipo informal, non? Das empresas de Silicon Valley, eu creo que é un pouco máis de cosmético máis que de fondo. Que está ben, que non tes por que ir con traxe e corbata e todo eso, fantástico. Pero despois, por detrás, son
empresarios chungos de toda la vida. Sí, sí, son tiburones, ¿no? Porque te poñen un futbolín no traballo para que pases máis horas ali. O sea, eso non hai dúbida ninguna, non? Entón, todo é para que estés máis tempo ali. E tes comedor ali? Pois, para que non saias e todo ese tipo de cousas que se nos venden como mira que chulo e que guai, non? E como se preocupan polos traballadores, bueno, moitas veces non é así, é unha estrategia empresarial para que a xente bote máis horas. Sí que é certo que despois hai quen eso aplica ben, para ben, que tamén, e aquí en Galicia temos moitos casos de empresas que o están facendo estupendamente. Pero, bueno, que tampouco nos podemos deixar cegar por ese aspecto cosmético de informalidade e... Sí, iso é certo, sí. Pero, bueno, hoxe en día as grandes consultoras TIC seguen indo de traxe corbata, eh? Hai que poñer micro, senón... No. Esa xente tamén, desde a crise do 2008, están mal vistos, non? O sea, van a isto de os venres informais e tal, o sea, tamén son conscientes de que hai cambios por aí, non? Sobre todo que o resto non necesariamente ten ese modelo únicamente para mirarse, non? E iso é importante, penso, para esta xente que ten 40 anos de recorrido profesional. Claro, a min tanto me ten, non? Pero é posible construir outros modelos, non? Non sei se hai alguna pregunta máis. Decía Pablo, San Pedro, o de Cultura, que se pasábamos máis de 15 minutos nesta sala, acabábamos con tortícolis, que era moi incómoda para o público, e levan aquí desde as 4 da tarde. Xa non sei como estarán eses corpos, porque ademais hai que volver mañá, que mañá vai ser tan interesante como as compañeiras que tivemos hoxe aquí. Moitas gracias, Cristina, moitas gracias, Luz. Nesto do sector TIC, como os outros, queda moito traballo, quedarían moitos temas por tocar en máis profundidade do que fixemos, pero, bueno, penso que son boas reflexións e eu agradezco moitísimo que nos acompañades hoxe aquí na terceira feira das emprendedoras dedicada ás universitarias e tamén amosar as persoas que están seguíndonos online, porque as mulleres poden estar en todos os sectores dos que estamos falando e que todos os sectores poden estar incluso interrelacionados entre eles e que o eido cultural, o eido biotecnolóxico e o eido TIC pois poden estar perfectamente correlacionados e así teñen que estar. Mañá vémonos de novo aquí na feira e tamén no Salón Noble de Fonseca ás 12:30, que estarán tamén empresas emblemáticas, como decía Pirusa, pois as pioneiras e algunhas outras novas que están empezando en distintos campos, traballando en base ao que se formaron no seu momento nas súas facultades, creando emprego de calidade e transformando o tecido social e empresarial da contorna de Compostela. Moitas gracias, un aplauso ben merecido para Luz e para Cristina. Con nós. Gracias a ti. Bueno, Carmen Casado, se che parece ben, rematamos o día de hoxe. Telas son...